Sí, Facemos as luces sí. que Pois moi bo día a todos e a todas. Vamos a celebrar o pleno ordinario correspondente ao mes de xullo e vamos a iniciar o desenvolvemento do mesmo conforme a orden do día previsto e xa tratado en xunta de portavoces. Comenzamos, como sempre, neste caso, por a aprobación da acta da sesión anterior, a correspondente ao pleno do 27 de xuño do 25, que lle foi remitida a todos os diputados. Entendo que se non hai ningunha alegación a damos por aprobada por unanimidade. E logo vamos a pasar a un turno, darlle a palabra a dous compañeiros, unha compañeira e un compañeiro que nos deixan, que renuncian e que, lóxicamente, pois, antes de lóxicamente ter as nosas palabras, debemoslle deixar esa palabra a iles. Por orden que está aquí, sin que signifique ninguna outra cuestión, temos no punto 2 a renuncia de don Orentino Alonso Araújo, o cargo de diputado provincial. Lóxicamente ten a palabra, se se quere dirixir ao pleno, o afectado. Moitas gracias, presidente. Bo día a todas e a todos e a quen nos este seguindo polas redes. Hoxe despídome como deputado provincial por Valdeorras, un cargo que tiven o privilexio de exercer durante os últimos 6 anos. Fago con emoción, con gratitude e tamén coa esperanza de haber estado á altura da responsabilidade que se me encomendou. Durante este tempo tiven a oportunidade de coñecer a provincia de Ourense desde unha perspectiva profunda e comprometida, a dos seus problemas, a das súas carencias, pero tamén a do seu enorme potencial. Tentei poñer a miña voz, o meu traballo e o meu empeño ao servicio dunha terra que, a pesar de estar a miúdo nos últimos lugares dos rankings nacionais, merece estar nos primeiros postos de atención, recursos e respecto por parte de todas as administracións.
Nos 2 últimos anos avanzouse no apoio desta institución aos concellos máis que en 3 décadas anteriores. Síntome afortunado de formar parte dese cambio e, sobre todo, de contribuir a que a Deputación mire máis preto e con máis sensibilidade aos nosos concellos que tanto o necesitan. Quérolle agradecer ás miñas compañeiras e compañeiros de Valdeorras a confianza que depositaron en min. Tentei facer o meu traballo con honestidade e dedicación. Espero non habelos desfargudado. E, por suposto, tamén lles quero agradecer a todos vostedes, compañeiras e compañeiros, deputadas e deputados e traballadores do Grupo Provincial Socialista, tanto deste mandato como do anterior, a súa profesionalidade, o seu apoio e, sobre todo, a súa paciencia. Sen vós, o meu traballo non sería posible. A miña gratitude tamén para todas as deputadas e deputados que formaron ou formades parte deste plenario, así como para todo o personal da Deputación, sempre colaborador e respetuoso. E un agradecemento especial ao presidente pola súa receptividade e atención. Antes de rematar, quérolle desexar moita sorte como deputada a compañeira que me vai a sustituir, a teniente de alcalde do Concello de Vilamartín, Xerezade Núñez. Foi unha honra formar parte desta institución. Moitas grazas de todo o corazón. Pois moitas gracias. Non, espera que diga marchade xunto, non creo. Bueno, non vamos a facer aquí un paseillo. Bueno, pois ten no seguinte punto, ten a palabra no punto 3, perdón, doña Elvira Lama Fernández. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas, señores diputados, e a todos os que nos ven por os canales de streaming. Quero utilizar estes últimos minutos da miña intervención nesta institución para agradecer e reflexionar, ou viceversa, xa que este é o último pleno deste mandato 2023-2027. En primeiro lugar, a dirección do meu partido, o PSDG-PSOE de Ourense, que me propuxeron dende o ano 2011 para ser deputada provincial. Aos compañeiros e compañeiras que me votaron, aos distintos voceiros que me asignaron a viceportavocía do grupo, a todos os traballadores do Grupo Provincial Socialista durante estes anos polo apoio, traballo e aprendizaxe. Ninguén chega aos postos de responsabilidade aprendido. Agradecer a todos os traballadores e traballadores desta casa o trato recibido en todos os departamentos cos que en algún momento tuve ocasión de traballar, fiscalizando expedientes na labor de oposición ou solicitando asesoramento e consello na etapa de rexedora, especialmente aos departamentos de Secretaría e Intervención, que me brindaron apoio e colaboración nos anos ao fronte da Alcaldía de Xinzo de Limia. Síntome especialmente honrada dos compañeros e compañeras socialistas que me acompañaron nestes anos á hora de presentar iniciativas, tanto as que se aprobaron como aquelas que defendín con vehemencia e co ímpetu que me caracteriza. Quero agradecer tamén a todos os deputados e deputadas dos distintos grupos cos que tiven ocasión de traballar e debater e chegar a acordos polos resultados das iniciativas presentadas polo noso grupo, porque a política de altura é precisamente acordar para beneficiar a cidadanía, deixando de lado moitas veces os intereses partidistas. E sei ben do que falo porque gobernei nun cuatripartito na peor época da democracia, cunha pandemia mundial que nos asomou ao abismo, pero que nos enseñou que todo pasa e que, entre outras cousas, tamén nos enseñou a teletraballar. Quedan nas actas desta institución as miñas verbas na defensa dos servicios públicos para a veciñanza de Ourense, especialmente a da miña comarca da Limia. A defensa dos servicios públicos que nos igualan como sociedade, da sanidade digna e de calidade, dos servicios sociais, da educación, dos sectores productivos, do medio ambiente, da cultura, da transparencia e do reparto equitativo dos recursos desta institución na procura dun progreso nunha provincia que encabeza moitas veces pola cola os peores indicadores do país. Gracias tamén aos medios de comunicación que asisten e recollen as nosas intervencións e acordos plenarios, a veces demasiado longos. Dúas reflexións. Preocúpame fondamente a corrupción que mancha o traballo dos servidores públicos que chegamos ás institucións para mudar o mundo e facelo un pouco mellor, porque está a crear moita desafección na cidadanía, danando gravemente a democracia como o mellor sistema político. Preocúpame o avance dos extremismos de dereitas que nos retrotraen ao pasado máis negro da nosa historia, esa contra que loitaron os nosos devanceiros
fai non tantos anos e que debemos ter sempre presente para non repetir os erros do pasado. Creo que a política ten que ser útil para os retos da época que nos toca vivir, aínda que ás veces a política é moito máis lenta que os acontecementos nos retos e conflitos aos que nos enfrentamos. O exterminio do pobo palestino ante a pasividade da Unión Europea, as guerras en Ucraína e no resto do mundo que nos aterrorizan cada mañá nos xornais, pero tamén a lacra das violencias machistas que non deixan de sumar víctimas mulleres e as súas crianzas no noso país e no mundo. Un grave problema que non remata con minutos de silencio, senón con políticas activas, sistemas de protección e, sobre todo, moita educación para a igualdade real e efectiva dende o berce, para que a metade da poboación que somos as mulleres, esas que soportamos o mundo cando veñen mal dadas, ocupemos os lugares que por dereito nos corresponden. Como dicía Simone de Beauvoir, non olvidéis jamás que bastará unha crisis política, económica ou religiosa para que los derechos de las mujeres vuelvan a ser cuestionados. Esos derechos nunca se dan por adquiridos. Por último, quero pedir humildemente disculpas si, nalgún momento ofendín ou me equivoquei nas miñas intervencións. Créanme que non era a miña intención, sino a miña forma de expresar as miñas conviccións. Deséxolles a todos e a todas o mellor no persoal. E na política, moitos acertos, porque serán os acertos da cidadanía de Ourense a que representan. Daremos a benvida aos compañeiros que nos sitúan neste plenario e moitas gracias polo que teño aprendido nesta etapa da miña vida política. Foi todo un honor e unha gran responsabilidade representar como deputada socialista a esta provincia durante estes anos. Moitas gracias. Moitas gracias. Supoño que os grupos políticos querrán lóxicamente decir algo. Así que empezamos por orden habitual. Democracia Ourensana. No venía preparado, pero me ha emocionado realmente vuestras palabras, a mí y a mi grupo. Os deseamos lo mejor a nivel personal. En la política no tanto, pero a nivel personal sí. Y sobre todo, nunca olvidemos que en esta vida lo más importante es la salud. Y eso va por encima de todas las cosas. Y solamente os echaré de menos porque ya me había acostumbrado a vosotros. Gracias. Gracias. Bueno, moi brevemente, Aurentino, Elvira, ten sido un placer compartir con vos estes anos. Creo que moitas veces esa discrepancia, pero moitas veces, como decía ben Elvira, desde o acordo e desde o traballar polo ben común, pois temos feito cousas que creo que quedarán aí na historia desta institución. E, dende logo, isto non é unha despedida, é simplemente un ata pronto e seguiremos en contacto. Por suposto, creo que, ademais, seguiredes traballando polo ben común, porque cando se empeza esa carreira é difícil deixala e, dende logo, creo que vos estades aí para eso, para seguir traballando polo ben desta provincia. E xa digo, pouco máis, agradecervos en nome dos cidadáns desta provincia o traballo que tedes realizado e animarvos a que sigades nesa carreira. Moitísimas grazas. Moitísimas gracias, Bernardo. Partido Popular, Patricia. Gracias, presidente. Bo días a todos e a todas. Pois, nos neste punto, en nome do Grupo do Partido Popular, queremos deixar constancia do noso respeto institucional pola vosa renuncia, Aurentino e Elvira, que deixades hoxe o voso cargo de deputados nesta corporación. Facedelo segundo non se nos traslada, cumprindo un pacto interno do voso propio grupo de inicio de mandato. Iso tamén fala da coherencia e do compromiso da palabra dada. Polo ademais, queremos agradecer o ton político que mantivestes durante todo este tempo, dende a discrepancia lóxica, pero tamén dende o respeto e a educación e a responsabilidade institucional. Desexámosvos moita sorte e acertos no camiño que comecedes e continuedes e que se nos volvemos a coincidir tanto na vida persoal, pública e política sempre sexa dende o espírito constructivo que mostrastes aquí. Nada máis, moitas gracias por todo e moita sorte.
Pois moitas gracias a todos e, bueno, como na parte que me corresponde, lóxicamente, Ai, perdón. Sí, eu farei no posteriormente, máis en privado, digamos, a despedida, pero si é verdad que para un voceiro do Partido Socialista non é fácil este paso, que se nos vayan dos compañeiros moi entrañables co tempo que levan traballando connosco, donde todo momento, de forma rigorosa e coa súa honestidade, ya vou facer tanto no Grupo Provincial Socialista como no plenario, creo que deixaron constancia do seu traballo. Non é fácil substituílos, pero estou seguro que os compañeros que entrarán o farán coa mellor voluntade posible, e simplemente, Elvira, Tino, un hasta logo, e bueno, seguiremos loitando nesta vida a favor de toda a provincia. Pois moitísimas gracias e disculpe ao voceiro do Partido Socialista por precisamente haberme olvidado de darlle a palabra. Bueno, eu teño que falar en nome, porque por grupo político ao que perteñezo xa falou a voceira, suscribindo lóxicamente todas as palabras, pero desde a posición da presidencia eu teño que darlles as gracias sinceramente e de corazón, non? Porque cando eu cheguei, era a primeira vez que entraba nesta sala, entrei por todo o alto. E, lóxicamente, cando entra un desa maneira, sin pasar precisamente por outros lugares, pois un entra con inseguridades, que as sigue tendo, e entra, evidentemente, con moitísimo respeto, encontrase con persoas que levan moitísimo tempo aquí, ou que teñen moita responsabilidade, e que, pois, sobre todo nos primeiros momentos, teñen moita máis experiencia que un. E eu teño que decir que afrontamos, eu sempre digo o mismo, é realmente a primeira vez que hai un goberno en minoría, totalmente, realmente, sin pactos, e, por lo tanto, eso fai que o diálogo e o consenso sexa unha necesidade, se se quere progresar políticamente, como creo que estamos facendo. E creo que, efectivamente, ese diálogo e o consenso se fai sobre ideas, sobre discrepancias, pero tamén ca vontade de unir e ca personalidade de unir, sabendo que a veces chegar a acordos supón renuncias individuais e colectivas, incluso dentro do propio grupo, como mellor estás ou non estás de acordo, pero por encima de todo, creo que contribuímos entre todo, señaladamente os dous compañeiros que hoxe nos deixan, contribuíron a que creo que nesta casa discrepamos, pero consensuamos, e se non consensuamos non pasa nada, respetámonos. Iso é o importante. E como nos respetamos e o debate non vai nunca máis alá da discrepancia política, pois creo que é un lugar onde, debido a ese ambiente que conformamos todos, chegamos a acordos importantes que vamos sacando, creo que pouco a pouco, e que benefician a provincia, e neses acordos que todos temos que ver, vostedes tuveron moito que ver. Desde perfiles distintos, efectivamente, con ideas, incluso con matices evidentemente distintos, pero en todo caso, en algúns casos permítame que diferencie, en algúns casos, como o caso de Orentino, de Tino, non? Pois cun perfil máis de buscar máis un tono, por decirlo de alguma maneira, máis conciliador, pero ao mesmo tempo igual de firme e riguroso. E a perspectiva de Elvira, pois cun tono probablemente máis firme, pero ao final ca mesma idea de chegar ao consenso e a veces ceder, sendo claramente, buscando claramente ou logrando claramente ese consenso, ainda que podía supoñer, evidentemente, algunha cesión. Eu creo que, ademais, esa discrepancia que se produce sempre en términos políticos, pero en términos rigurosos, é boa para enriquecer os acordos. E así creo que o fixemos entre todos. E, por lo tanto, eu teño que dicir que este presidente que entrou detrás de ustedes sentiuse apoiado, sentiuse escoitado, e podemos chegar a moitísimos acordos con diputados e diputadas moitísimo máis veteranos, evidentemente, e que que contribuíron a eses acordos. Así que, desde o grupo xa falou, creo que estamos todos de acordo, pero desde a miña perspectiva como presidenta, sobre todo como persoa, doulles moi sinceramente as gracias polo traballo feito, desexollos o mellor e, por suposto, nos encontraremos no personal e tamén no político, porque ao final todos buscamos o mellor para a provincia. Moitísimas gracias a todos.
Bueno, joder. Bueno, a ver, votamos a toma de conocimiento, que a favor de que nos damos por conocidos que se van a marchar, todo o mundo, e agora poder despedirnos. Veña, gracias. Pois reanudamos o desenvolvemento do orden do día. Pasamos xa ao punto 4, que é a aprobación do expediente número 7/2025 de modificación do anexo 4 das bases de execución do orzamento vixente da Deputación Provincial. Ten a palabra para a exposición a vicepresidenta Marta Novoa. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias, presidente. Pois neste punto traemos a modificación das bases de execución do orzamento para, basicamente, cambiar os distintos pois conceptos das peticións, das inversións ou gastos pedidos polos concellos para as obras ou o gasto corrente do Plan Cooperou, non? Entón, o que habíamos quedado na comisión é que íbamos a traer aquí a este pleno todos os cambios que se producirían ata o momento, as peticións de cambio, tanto de concellos como de outras entidades, para que non queden aí no caixón ata o mes de setembro e lles quede menos tempo, non, para despois poder facer pois as obras ou os proxectos que consideren. Entón, ata o día de onte, que creo que se meteu unha emenda onte pola tarde, pois se meteron novos conceptos, creo que os tendes todos os novos concellos que pediron os cambios, e basicamente non son cambios cuantitativos, son, como decimos, cambios de concepto, e para non estenderme, pois non nos vou a nomear. Se tedes algunha dúbida sobre algunha das cuestións, intentamos resolvela, e nada máis. Moi ben, turno de intervencións dos grupos. Democracia Ourensana. Nada, moi brevemente. Entendemos perfectamente que haya que realizar cambios en muchas de estas gestiones. Solo por curiosidad, que soy muy curioso, a mí me llamó mucho la atención una que es la ampliación de las residencias de mayores y que se cambia, además es de un importe bastante mayor, grande, es de 100.000 euros, y se cambia por el proyecto de Beira Rúas y el soterratamiento. Me imagino, las dos son importantes, pero me imagino cuál es la excusa porque a lo mejor ya no hay tantos mayores o algo así, no, es por saber, es una pregunta de curiosidad, no pasa nada más. Gracias. Muy bien. Venega. Nada, pola nosa parte vamos a apoiar, lóxicamente, esta modificación, xa que, son os concellos os que teñen a responsabilidade de xestionar eses fondos, e se polo camiño interpretaron que era este un mellor fin, pois non hai dúbida de que así o respaldaremos. Moitas gracias. PSOE.
Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Os concellos son os que mellor saben as súas necesidades, teñen a súa capacidade para decidir e a veces para cambiar de opinións. E ainda que a veces nos parezca unha falta de planificación estes cambios a veces tan distintos de unha cousa para outra. Pero, bueno, o noso grupo respeta, como non podía ser de outra forma, a autonomía municipal e non se vai meter nos cambios de decisións dos concellos. E, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias. Pepe. Ai, tú, perdón. Sí. Bueno, a ver, Rafa, normalmente cando os concellos piden o cambio de un proxecto por outro, pois pode ocurrir, porque a todos nos ocurriu, a min mesma como alcaldesa, pois que non teñas todo o necesario para facer ese proxecto, vexas que vas a perder a subvención, tes outro proxecto máis avanzado e no tempo que podes facelo, decides cambialo. Supoño que a decisión de Nogueira de Ramuín seguirá adiante co tema da residencia noutro momento, porque é posible que neste momento non teña todo o necesario para poder executar esa obra e o que non vas a facer é perder o financiamento, non? Os cartos. Entonces, por eso supoño, é o máis probable que se pospón. Non é que non se vai a facer, posiblemente que neste momento non este maduro o proxecto e non poida ser susceptible de que se execute no tempo e forma. Eso é o que ocurre normalmente, por eso o cambian, porque se non das chegado, pois perder o financiamento pois non é o adecuado, claro. Moi ben, moitas gracias. Algún segundo turno? Non? Bueno, pois entonces votamos este punto. A favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 5, a aprobación da conta xeral da Deputación Provincial de Ourense, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico e do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Auga de Valdeorras do exercicio 2024. Ten a palabra novamente Marta Novoa. Bueno, pois este é un documento técnico, a aprobación da conta xeral que xa se tratou na comisión correspondente de fai 2 meses, estivo exposto ao público, non houve ningún tipo de alegación e por eso se trae a aprobación definitiva. Reflexa as contas desta Deputación, unha administración, a Deputación de Ourense totalmente saneada, sin débeda, que cumple a estabilidade, as reglas fiscais no caso da estabilidade, no caso da regla de gasto non. Entón este é o primeiro dos puntos, logo ven outro que é o Plan Económico Financiero, o primeiro dos puntos económicos que trataremos na xornada de hoxe e aproveito xa para dar conta do problema que temos. Isto, ao final, vai ligado co seguinte punto, que é a aprobación do Plan Económico Financiero, que, como ben sabedes, e temos falado aquí, xa o debatimos aquí noutro pleno, pois as reglas fiscais que se activaron no 2024, pois se activaron sin unha das condicións que viña posta dende fai moitos anos, que era o tema das inversións sostibles e que non contan, o ser inversións financieramente sostibles non contan para o cómputo da regla de gasto, polo tanto, benefician. Neste caso, pois, no 2024 se activaron as reglas fiscais sin ningún tipo de salvagarda en cuanto ás inversións financieramente sostibles, por tanto, temos un problema que incumplimos esa regla de gasto, pois ese 2,5 creo que era que había que ter no ano 2024 por enriba, con relación ao teito de gasto do ano 2023, que foi, relativamente baixo, co cual o ano 2024 executamos por arriba e pasámonos e incumplimos a regla de gasto. Entón, aproveito este altavoz para reivindicar o Partido Socialista e o que poda facer en Madrid, que dunha vez por todas o levamos pedido nesta deputación a instancia do Grupo Popular, da nosa portavoz, cunha moción que trouxemos a este pleno e intentando que dunha vez se poña esa salvagarda de que se activen as reglas fiscais, que por outra banda nos parecen bastante inxustas, porque porque unha regla fiscal a regla de gasto ten que ser para este ano 2025 un 3,5 e porque para as administracións locais ou para a Deputación e para o Estado non, por exemplo. Entón, aproveitamos este altavoz para que, se é posible, fagan toda a forza posible. Nos facémola, nos fixemos unha manifestación dende a FEM, convocada pola FEM, e nos fomos a esa manifestación
para reivindicar esa reactivación das reglas fiscais, pero ca salvagarda das inversións financieramente sostibles, porque é algo que viña estando en vigor dende o ano, creo que 2013, non ten ningún sentido que neste momento, nesta situación económica que estamos a atravesar, pois o que ten recursos non nos poida dedicar o que necesita, porque se dá a paradoxa, e xa aproveito para dicilo aquí, o podería dicir no seguinte punto, pero todos sabedes que nos comunicaron as entregas a conta, actualización das entregas a conta con relación ao ano anterior a esta deputación salella maiores 16,3 millóns de euros que van a quedar aí no remanente, máis a liquidación do ano 2023, outros 7,4 millóns de euros, en total casi 24 millóns de euros que vamos a ter que deixar nun caixón por culpa dunha injusta regla que impón o Estado, as administracións locais e as deputacións de non poder gastar o que tes de remanente, por lo menos, de forma sostible, non? Porque nadie está dicindo de derrochar os cartos, senón para dedicalo ás inversións que necesitan. Que ben nos vería os concellos, que ben lle viría a esta casa para distintos ámbitos poder utilizar ese remanente que supón casi 24 millóns de euros que non vamos a poder utilizar por esta regla totalmente injusta. Entón, aproveito para reivindicar os que poden facer algo en Madrid, o Partido Socialista está gobernando en Madrid e debería dunha vez que se comprometeu, porque eu escoitei nunha conferencia que deu o director de presupostos do Ministerio de Facenda e comprometíase que no primeiro semestre do ano iba a activar as inversións financieramente sostibles. O primeiro semestre do ano rematou e estamos, sin orzamentos, como xa era previsible, non? Que tamén eso é outra. Se o van a ligar a aprobación dos orzamentos, está claro que non vamos a ter inversións financieramente sostibles, porque orzamentos do Estado está claro que non vamos a ter, non? Pero as inversións financieramente sostibles non teñen por que ligalas. Igual que reactivaron as reglas fiscais, poden facer isto. Así que o máis importante que creo que debería sair de aquí hoxe é que todos nos posicionamos a favor de que de unha vez pois deixen a quen pode gastar, a quen é unha administración totalmente saneada, pois poida invertir os seus recursos en axudar os concellos ou en mellorar os seus propios servizos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Primeiro turno de Democracia Sana. Totalmente de acuerdo, señora Marta. Creo que todos estamos de acuerdo en que es una ley muy injusta, una ley que diseñó el encantador Cristóbal Montoro en el año 2011, creo, que luego mantuvo el PSOE, sí, es cierto, pero Cristóbal Montoro era del PP. Esas cosas también hay que decirlas. ¿Que estamos totalmente de acuerdo en que es una ley injusta? Sí, siempre fue injusta, pero no sé por qué últimamente parece muchísimo más injusta. Cuando de repente parece que supuestamente hay ministros que hacen las leyes a favor de ellos. En fin. Esperemos que las cosas mejoren. Gracias. Muchas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Sí, respecto do que é a aprobación da conta xeral, nos vamos a absternos. Entendemos que é un documento técnico que reflexa fielmente o que efectivamente a situación económica desta administración non sería a nosa conta xeral, por eso non votamos a favor dos orzamentos e por eso nos vamos a abster. No resto, do debate que abriu a señora vicepresidenta, dende logo, xa saben que nós estamos totalmente de acordo que a injustiza que supón os criterios que se están a usar para impedir que as administracións locais únicamente, porque tanto as comunidades autónomas como o Estado sei que así que poden gastar por encima de sus posibilidades, que era unha frase do señor Montoro tamén, non? Pois, evidentemente, non há lugar a que eso sexa así. Eu, miren, non son moi religioso, pero neste caso teño fe en que efectivamente en algún momento en ese lugar tan lonxano ás veces que en Madrid tomen a decisión de recuar e deixar que efectivamente as administracións locais podamos botar mans deses remanentes de tesorería que non ten ningún sentido que queden aí apalancados porque ademais o problema é que se eso solucionara a débeda do Estado español, oiga, pois mire, pero é que nin siquiera sirve absolutamente para nada, non? Somos o dedo meñique dun corpo humano en canto ao nivel de débeda existente. Entón,
Eu entendo que sí que se vai a facer así, porque ademais os concellos, as deputacións, os cabildos, bueno, todos dependen en boa medida desa posibilidade para poder facer maior inversión, creo que así sucederá. E polo demais, nada máis neste punto, simplemente eso que faremos a abstención. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. PSOE? Sí. O punto dice aprobación da conta xeral da Diputación Provincial de Ourense, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras. Ahora. Nos, da mesma forma que fixemos na aprobación inicial, non vamos a abster. E penso que todo o que se comentou alrededor, digamos, é un debate que, bueno, que non ven a conta ahora deste punto, e a nosa posición é clara, e, bueno, vamos a seguir manteñendo o noso punto de vista da abstención. Algún segundo turno de palabra? Non? Bueno, pois eu sí. Nada, simplemente, pero non nese caso, porque eu estou de acordo co planteamento que ten vostede, que estamos falando da conta xeral, pero tamén creo que se din algunhas cousas tamén as temos que contestar. Efectivamente, a lei foi do señor Montoro, pero foi nunhas circunstancias moi diferentes ás que estamos actualmente. Fixéronse nun momento no que estábamos a punto de ser intervenidos e había que tomar medidas drásticas, que creo que non é o caso actualmente. Por lo tanto, cando se adopta unha lei nunhas circunstancias e se reaviva esa lei ahora mismo noutras circunstancias, eu creo que simplemente hai que dicilo que non están nesa mesma situación de gravedad. E por outro lado, simplemente, sin polémicas, pero simplemente por poñer as cousas no seu sitio desde o 2018 hasta o 2025, houve tempo suficiente de cambiar esa lei, igual que se fixeron cousas inéditas en política, que se cambiaron rapidamente. E, sobre todo, eu creo que neste momento o tema é un tema puramente, eu creo que de administración. Aquí non hai debate, porque que teñas a maioría dos concellos agora ou das diputacións un determinado partido, non creo que sea iso o obstáculo. Evidentemente que somos un partido que estamos na oposición en Madrid, non creo que sea o obstáculo, isto afectanos a todos, é un sinsentido, non son as mesmas circunstancias, e ademais eso, estamos falando de que se reactiven, pois totalmente, que se dá e que se reactivan nas peores condicións, porque se reactivan a parte de control, a parte mala, e non se reactivan as medidas de alivio a ese control. É o único que queremos decir. Non queremos decir que probablemente pediríamos que non se reactivaran, pero se reactivan, o único que pedimos é que se reactiven totalmente, e totalmente incorporando as inversións financieramente sostibles. O que lle afecta a esta casa, igual que o que lle afecta a cada un dos concellos xa sabemos. O que lle afecta a esta casa son, ahora mismo, prácticamente 26 millóns na caixa e sin poderlos utilizar. Eso é o que é importante. Creo que debemos, entre todos, salvaguardar esta situación, vale? Ben, vamos a votar logo sobre a aprobación da conta xeral, que é o que nos trae neste punto. Primeiro, a favor? Os demais, entendo que se absteñen, todos. Sí? Moitas gracias. Queda aprobada. Punto 6. Aprobación da modificación do plan económico. Como? Vale, sí, bueno. Vamos a ratificar a inclusión, pero anuncio primeiro o tema. Aprobación da modificación do plan económico financiero da Diputación Provincial de Ourense para o cumprimento da regla de gasto con motivo da liquidación do orzamento consolidado 2024. Bueno, como se incluiu, non foi objeto de debate nas comisións, ainda que xa falamos, creo que na Xunta de Portavoces, temos que votar primeiro a inclusión deste punto no orden do día, a inclusión. Entonces, votamos a favor da inclusión. Gracias, todo o mundo. Bueno, entonces agora vamos ao debate. Ten a palabra novamente a vicepresidenta Marta Novo. Bueno, pois agora vamos a falar do plan económico financiero, vamos a ver entón se neste punto é axeitado ou non falar da reactivación das reglas fiscais, porque no anterior era totalmente oportuno. Non sei moi ben por que se dice que non é oportuno falar da activación das reglas fiscais cando a conta xeral indica que hai un descuadre na regla de gasto e que na conta xeral se aproba a liquidación do orzamento tamén e se ve que hai un descuadre na regla de gasto. Como non vai a ser axeitado
falar na conta xeral de por que hai un descuadre e cual é a causa dese descuadre. A mí me parece, vamos, e volvo, que é reiterativo, porque ahora volvemos a falar dun plan económico financiero que hai que volvelo a traer este pleno, porque o organismo de tutela, que é a Xunta de Galicia, pediu que se desglosase un pouco máis os cuadros e se incluísen tamén a información dos distintos organismos como é o CIS, o Consorcio de Aguas de Valdeorras ou o INORDE, e volve a falar, é reiterativo. Ahora podería volver a falar do mismo. Pois este plan económico financiero é un incumplimento causado por un incumplimento da regla de gasto, 16 millóns de euros. Por qué? Porque se reactivaron as reglas fiscais e non se activaron as inversións financieramente sostibles. É o mismo. Tampouco é aceitado falar aquí, entón, desto. Eu creo que é aceitado. Os dous puntos están totalmente relacionados. A conta xeral ben separada, porque ten que estar exposta ao público. O plan económico financiero sabeu, porque había que aprobalo nun tempo, ora tuvemos que volvelo a aprobar por o tema que vos comentaba, que simplemente é o mismo documento, 16 millóns de euros de incumplimento e co desglose dos distintos cuadros e dos distintos organismos, dos incumplimentos dos distintos organismos. En cuanto á legislación, a legislación se aprobou no 2011 nunha situación económica que, como ben acaba de decir o presidente, era moi diferente a que hai hoxe en día. No 2012 xa se aprobaron esta salvagarda das inversións financieramente sostibles, o sea, había reglas fiscais, pero con esta salvagarda. Despois, no COVID, se suspenderon totalmente as reglas fiscais e cando se volveron a activar, en vez de activarse, igual que se fixo no 2012, coa salvagarda das inversións financieramente sostibles, non se fixo. Entón, consecuencia, que no 2024 moitísimas administracións locais e deputacións incumplen a regla de gasto. Moitas. E neste ano 2025, se non se volven a aprobar, volverá a pasar. Volverá a pasar. E é un problema ter un plan económico financiero do ano 2024 e volver a incumplir, porque o plan económico financiero che di que en 2 anos, nos 2 anos seguintes, non podes incumplir as reglas fiscais. E con este problema que temos, de que as siguen sin activar. Por qué? Porque non hai ningún motivo para non activalas, é simplemente non querer facelo. Porque iso é tan fácil como activar as reglas fiscais coas inversións financieramente sostibles. Se nos enche a boca a todos falar de sostenibilidade, de obras sostibles, de mellora da eficiencia enerxética, veñas subvencións de eficiencia enerxética que hai que cofinanciar, e resulta que esas cofinanciacións e a paradoxa que tú fas como administración local ou como deputación non che contan como inversión financieramente sostible, e ao mellor tú vas a incorporar un suplemento de crédito do teu remanente e resulta que o Estado que che está dando unhas subvencións para sostenibilidade, para melloras de eficiencia enerxética, etcétera, etcétera, tú non podes justificar como sostible e che están contando para a regla de gasto e vas a incumplir pois unha regla de gasto que é totalmente injusta. Por tanto, eu creo que é acaído, tanto no punto anterior como neste, falar deste tema. Eu planteei no primeiro punto, porque, bueno, é algo moi similar, e para non estenderme, e xa remato, e creo que é algo que nos afecta a todos, que non era un momento económico totalmente diferente o que estamos a vivir hoxe, e creo que isto é algo que non se entende. Insisto, non é de recibo, como acaba de dicir o presidente, ter casi 24 millóns de euros nun caixón sin poder utilizalos e quedar por facer moitas inversións que serían pois moi aceitadas para os concellos ou para a propia deputación. Así que o tema do plan económico financiero agardo que cumplamos este ano as reglas fiscais cando cerremos o ano 2025, pero bueno, que vamos a andar moi asustados, porque fixemos unhas incorporacións dunhas modificacións de crédito para axudar a todos, eso está claro aquí, para axudar a todos os concellos, entidades e demais, e todos as aprobamos ou como un voto directo ou con abstención. Entón, eu creo que é de recibo que todos pidamos dende aquí, neste punto, pois que se reactive as inversións financieramente sostibles. Así que nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, volvemos. Diego. Otra vez totalmente de acuerdo con usted, señora Marta. Recuerdo que fue una modificación de crédito que usted ponía, tenemos fe en que se cambie la regla de gasto, la ley Montoro, y yo dije, plan B, ponedle velas a San Antonio. No lo habéis hecho.
todos estamos de acuerdo con todo lo que está usted diciendo y con los problemas que genera la ley Montoro. Todos estamos de acuerdo. Pero también dije que hay 60.000 concejales, diputados en España, 60.000, y 300 personas en el Congreso. Digo Congreso, ¿no? Ya no puedo decir Congreso de los Diputados, porque hasta ahí coartan mi libertad. Con lo que me gusta decir Congreso de los Diputados, ahora tengo que decir solo Congreso. Vale, hay 300 personas. Esta democracia hay que mejorarla. Entonces, claro que tenemos problemas. ¿Por qué? Porque los que mandan en España me da la sensación que no son los políticos que hacen política todos los días. Aquí hay empresas muy poderosas que marcan las directrices de este país. Gracias. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, respecto ao que dixo ao final de que algunhas empresas marcan o futuro deste país, eso está claro, non? Pero leva sendo así, nin se sabe. Despois un dato, son 350 diputados, porque dixo usted 300, quitou 50 así de un plumazo, eso precisa unha modificación constitucional, vamos deixalo para máis adiante. Que a Constitución xa sabemos que non se toca ademais, sino é precisamente para pagar a débeda, fíxese. Aí puxeronse de acordo os dous partidos máis importantes deste país en unha noite, sei que foi así unha chamada de Merkel e xa o solucionamos pero rapidiño. Pode máis, eso non se dá solucionado, e mire que hai cousas que eran ben importantes. Bueno, máis alá deso, nos vamos a, por suposto, respaldar, igual que se respaldou a primeira vez que se trouxo aquí a aprobación deste plan económico financiero. Entendemos que o que nos trasladou a Xunta é un tema de criterio técnico de introducir aqueles outros organismos que dependen da Diputación no propio plan económico, polo tanto, nos vamos a estar de acordo. E co que decía a señora vicepresidenta, que coste que eu estou de acordo con unha cousa que dixo antes o voceiro de Democracia Orensana, porque efectivamente isto xa era injusto de partida. Era injusto cando fixo Montoro. E xa non polo que fixera Montoro con outras cosas, sino polo propio mecanismo en sí. Porque, evidentemente, non a min, desde logo, e eu creo que a todos os que podemos estar aquí, nos parece injusto que aqueles que non tiñan ningún problema económico xa no seu momento, cando se fixo esta lei, porque non lles deixaba gastar. O que habería que acotar aqueles que gastaban demais. Pero os que cumplían as reglas no seu momento, por que lles dices que non o gasten? Non, mire, nos estamos facendo ben, deixenos seguir con nosos procedementos. Dígalle vostede aos que o están facendo mal que non gasten demais, pero eu non entendo xa de partida cal é o sentido desta normativa. Igual que, evidentemente, tampouco entendo por que sigue hoxe en vigor e, polo tanto, está claro que debería de derogarse e permitir, efectivamente, que os concellos, as administracións locais, puderan facer uso deses fondos. Por certo, hoxe, non sei hasta que punto os datos son entendo que serán realistas, porque son os mesmos que se facían antes, non? Pero, hoxe tuvemos unha boa nova porque a verdade é que o crecemento do emprego foi moi significativo e estamos en máximos históricos, non? Entón, eso tamén debería un pouco de animar a sociedade no sentido de que sí que podemos facer uso deses fondos, porque, ademais, a cousa, con todas as súas eivas, vai progresando nun sentido positivo e, polo tanto, deberíamos de poder contribuir tamén desde as administracións locais a seguir generando estado de benestar cara aos nosos veciños e veciñas e facer esas contribucións a través das inversións financieramente sostibles, por suposto. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí. Eu, vamos a ver, se dicía que non me parecía procedente nese aspecto meter o tema da regla de gasto, por certo, que lle agradezco esa labor pedagógica de explicarnos o que é a regla de gasto e as inversións financieramente sostibles, pero creo que aquí todos somos, parte dos concellos e creo que vimos co deber feito nese sentido e temos conhecimento suficiente para saber o que é unha regla de gasto e financieramente sostible. Eu dicía yo, porque claro, no punto anterior, o que aprobábamos era a conta xeral do ano 2024. No ano 2024 había unhas reglas fiscales e todas as administracións temos uns presupuestos e unhas reglas que sabíamos que tíamos que cumplir. Entón, estábamos aprobando o ano 2024. Estando totalmente de acordo, eu dixen
repetidas veces aquí de que as reglas fiscales se hai que modificar e permitirnos aos concellos gastar o que temos e incorporar o remanente, pero estábamos falando da conta do ano 2024, cando había unha regla naquele momento do ano 2024. Agora estamos falando do plan económico financiero do ano 2025 e seguimos co mesmo. Perfecto. Nos vamos a votar a favor e nos vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor. E tamén non hai problema ningún. O noso grupo, eu creo que podemos facer unha labor tamén pedagógica no sentido de que se temos que exonerar o señor Montoro, o exoneramos. Non hai problema ningún. O libramos de culpa toda. O que lle tendrán que dicir é se está de acordo o juez de Tarragona en exonerarlo igual que a nós. Nos exoneramos sin problema ningún. O libramos de culpa de toda a regla fiscal que fixo. Por certo, por que o Partido Popular non leva unha iniciativa ao Congreso sin diputados, ao Congreso, para modificar a regla de gasto? No. Usted me garantiza que se o Partido Socialista neste momento regla que o vai facer, modificar a regla de gasto, o Partido Popular vai votar a favor? Porque, eu quedo, digamos, máis tranquilo nese sentido, se hai esas garantías. Ahora, repito, estábamos falando antes da conta xeral do ano 24, por iso non parecía procedente, e agora, con respecto á modificación técnica do plan económico e financiero, nós vamos a votar a favor, en consecuencia, co mesmo que fixemos cando foi o plan económico e financiero inicialmente. Segundo turno, sí. A ver, sin ánimo de dar leccións a nadie, por favor, non se me entenda mal, eu expliquei o tema, creo que non expliquei que era a regla de gasto, que eu non sei se alguén entendeu aquí que eu non expliquei o que era a regla de gasto. Dixen que se incumplía. E a regla de gasto incúmplese coa liquidación do orzamento do ano 2024. Álvaro, no 2025 ainda non sabemos se vamos a incumplir. Verdad? Claro, pero co plan económico financiero hai que facelo porque incumplimos en 2024. Entendes eso, Álvaro? É que, eu, sin a que tú, jolín, pero que hai que ter un pouco de rigor, no, é que totalmente ha caído. Falar do incumplimento da regla de gasto, que a regla de gasto incúmplese no ano 2024. No ano 2024 actívanse as reglas fiscais sin a salvagarda das inversións financieramente sostibles. Tamén se di que o remanente se pode utilizar en calquera cousa. Se aproba así. E entón, nadie impide, non impiden que se incorpore o remanente. De feito, se activaron as reglas fiscais e aquí seguramente a maioría de todos os alcaldes o saben, o sea, o sabemos. Se activaron as reglas fiscais e che deixaron utilizar o remanente. Cal era o problema? Que despois, cando se fixeran as contas da liquidación do orzamento, ibas a ver que incumplías, porque non tiñas activadas as inversións financieramente sostibles. Para este ano 2025, que siguen activadas as reglas fiscais, o que estamos pedindo é porque o ano 2024 xa non o podemos facer porque xa pasou, e se dixo tamén que iba a haber ese problema, pero o goberno saliu dicindo a súa ministra, que Montero, a súa ministra, saliu dicindo que non hai problema, se poden utilizar los remanentes para cualquier cosa. Ah, claro, pero despois íbamos a incumplir a regla de gasto. E entón, plan económico financiero do ano 2024, Álvaro. Para o ano, o que pasa é que o plan económico financiero se aproba para 2 anos. É así. Sabe, a teoría do plan económico financiero é aprobalo para 25 e 26, pero ven a raíz dun incumplimento que se fixo no ano 2024. Entón, o que estamos pedindo é que para este ano 2025, por favor, se activen, porque senón vamos a volver a incumplir, e entón estamos incumplindo ese plan económico financiero que acabamos de aprobar 25 e 26, que ten consecuencias. Se incumplimos o plan económico financiero que vamos a aprobar hoxe, ten consecuencias. Eso é o que eu trataba de explicar. Entón, non volvamos a chegar tarde, xa chegamos tarde unha vez, ano 24. Non volvamos a chegar tarde outra vez, ano 25, porque entón é un problema máis grave, Álvaro. É un problema máis grave porque estamos incumplindo xa o plan económico financiero, porque este ano ainda non o tiñamos, pero que ahora xa o temos, entón xa é un problema. Cando cerremos este ano, se incumplimos outra vez a regla de gasto, é un problema peor, máis grave. É o que trataba de explicar. Entón, bueno, e despois, en cuanto a aprobación, non fai falta pasar polo Congreso. O PP xo pediu, o Partido Popular xo pediu, pero que vostedes lexislan vía decreto. E isto é simplemente cambiar, aprobar un decreto lei que diga que se cambia
ese punto, igual que aprobaron o decreto de activar as reglas fiscais, igual que aprobaron todos porque que vostedes legislan vía decreto, non me digan porque a maior no Congreso non teñen maioría e a vista está estes días o que está pasando que se tuveron que sacar iniciativas porque non saían adiante onte mismo cuantas perderon e que entón non fai falta leválo ao Congreso. Non fai falta leválo ao Congreso para que isto se poña en marcha. Non veña vostede dicindo eso que hai que leválo ao Congreso para que isto se poña en marcha. Non é verdade. Así que eu agardo, bueno, que agradezo, por suposto, o voto favorable ao plan económico financiero que tivemos que facer porque non tivemos outro remedio, non porque quixéramos. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Seguimos no turno. Sí. Señora Marta, non le riña a Álvaro, al señor Álvaro, porque estoy convencido de que él sería el primero en derogar la ley de Montoro. Lo que estábamos aquí diciendo, al menos lo que yo intentaba decir, es que en esta democracia no mandamos nosotros, somos unos pringaos. ¿Y qué pasa? Que nosotros, cuando digo nosotros me refiero a todos los concejales, a todos los alcaldes, a todos los diputados de las diputaciones que tienen que hacer la política día a día y que por culpa de unos cuantos que están mandando, gobernando y teniendo el poder de la nación, pues no solamente no cumplen bien su trabajo, sino que aún encima nos dan muy mala fama. Así que yo ahí, señor Álvaro, yo estoy convencido de que usted es de los nuestros. Muchas gracias. Muy bien. Venega. Sí, non pensei que este punto fora dar para tanto, pero unha vez empezamos así xa co debate político está ben. Por certo, non foi a peor xornada de anteonte para o Partido Socialista no Estado, que sacou 6 de 7, nin tan mal, solamente lle fallou unha. E eu entendo que o que decía Álvaro, xa que estamos así en plan didáctico, era eso, precisamente, que se sacaban un decreto, non lle fora a tumbar o PP, como pasou co tema enerxético, onde estou absolutamente convencido que o Partido Popular estaba moi preto dese decreto enerxético e o tumbou por outros criterios, evidentemente non por criterios de plasticidade. Nós votamos en contra, pero efectivamente porque creíamos que non estaba ben. Que algúns puntos sí, pero había cousas como liberar máis o campo para que se poda facer o que queira as grandes empresas enerxéticas ou que nese decreto non se aproveitara nada para poder de algún xeito regular o beneficio para as comunidades cando hai unha explotación eléctrica no seu territorio, pois a verdade é que non nos parecía caído, porque entendemos que era o momento de introducir esa serie de salvedades, sobre todo cando despois se poñen a falar de que aí se van perder 20.000 millóns de euros de inversión. Oiga, pois mire, algo nos tocará aos veciños, como vostede ben decía tamén, non? Se vai haber 20.000 millóns, estou seguro que as grandes empresas enerxéticas non o van facer de partida para beneficiarnos a todos, van os facer porque ten os intereses, hoxe lía datos, Iberdrola bate outra vez récord de beneficios, Fenosa tamén bate récord de beneficios, e ademais nós vamos a darlle máis posibilidades para que está ben que as empresas ganen diñeiro, entendémolo todos porque para iso están. Ahora, tamén ten que haber un retorno de cara á sociedade, e neste caso hasta me alegrei estes días que vin que moitos concellos do Partido Popular na provincia se poñían en fronte dunhos macroeólicos que nos queren montar, que en realidade non teñen ese retorno tampouco para a cidadanía, non? E sí que hai unhas afeccións evidentes. Entón, o que parece lóxico é que nós, como estamos ou deberíamos de estar, despois sabemos que pasan cousiñas, non? Pero deberíamos de estar para defender os cidadáns do noso territorio, pois deberíamos de poñer a salvagarda deses intereses por riba dos intereses das industrias, que xa se defenden solas, non fai falta que nos vayamos a defendelas, non? Eu creo que, evidentemente, se aquí facemos a votación, sale por unanimidade a delegación de regras fiscais, da igual que sean de Montoro ou de Montero. Danos exactamente igual neste caso. E, polo tanto, pois, así, na medida en que poidamos, creo que todos o faremos chegar aos nosos representantes no Congreso dos deputados, deputadas, ou Congreso exactamente igual. O importante é que ali sí que se deberían de decidir cousas bastante importantes para a cidadanía, ás veces non estar como están, botándose pestes uns aos outros, que en boa medida iso é o que deteriora a imaxe da actividade política, que é fundamental, por certo, para a boa convivencia e o desenvolvemento do Estado. E, polo tanto, creo que todos, na nosa medida, insisto, faremos chegar isto para que se faga ese
famoso decreto e cando vaya ás Cortes non haxa ningún problema para convalidado e efectivamente podamos botar mao dese diñeiro que boa falta fai para axudar aos nosos veciños e veciñas. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. PSOE. Sí, moi brevemente. Decretos, sí, realmente nos gobernamos básicamente por decretos, pero decretos hai que convalidalos. Hai que convalidalos, indudablemente. Non vou añadir nada máis o que acaba de dicir Bernardo de Menegá, hai que convalidalos. E hai que estar á altura do país. E non se está á altura do país moitas veces. Entón hai que estar á altura do país. Con respecto ao 24-25, é que estamos falando do mismo, pasa que usted lle quere dar unha reviravolta ou unha versión distinta. Vamos a ver. Se no ano 94 había unhas reglas fiscales que tiñamos todos, non? De execución do presupuesto que tiñamos todos. Supoño que de intervención e de execución de presupuestos tiñamos unhas reglas fiscales, indudablemente, que eu tamén as incumplín, Tabodela, cuidado, eu tamén as incumplín. Pero era consciente que se incumplía. Eu era consciente que se incumplía, Era consciente que se incumplía. Pero non me veña dicir que ustedes non eran conscientes que se incumplían tamén. En o sentido, perdón, é que non fai falta que se estou explicando a miña versión. Entonces, cando falamos da regla de gasto do ano pasado, indudablemente sabía, ustedes tiñan que saber que incumplían. E que non, máis alá do que pudera dicir nunha manifestación aministra, se non hai un papel por escrito ou un decreto do Ministerio ou do Goberno onde dice que se suspenden as reglas fiscales ou se consideran as inversións financieramente sostibles, sabían que iban a cumplir a regla de gasto. E non pasa nada, que non pasa nada que cumplen a regla de gasto, que a min non lle vou a fear en absoluto, porque eu tamén se incumplín, xa lle digo. E con respecto ao plan económico financiero, non me pode dicir agora de que, probablemente, se isto non cambia, que vamos a incumplirlo tamén. Porque o plan económico financiero non podemos incumplir. Temos que basar nunhas reglas fiscales que temos. Que todos abogamos por cambiarlas, indudablemente, eu primeiro, ojalá cambien. Pero, se non, o plan económico financiero hai que cumplilo. E supoño que os secretarios interventores estarán dicindo, pero claro que temos que cumplir, indudablemente. E nada máis, e aboguemos onde hai que firmar para que se cambien as reglas fiscales, claro que sí. Pero nada máis, o sea, non lle veñamos dar máis voltas ao tema. Repito, non vamos a votar a favor, e todo o demais, pois, oye, podemos mascarar como queramos. Os decretos hai que convalidalos. Sí. Non queres hacerlo. Bueno, pues entonces cerro, pecho eu. Bueno, despois deste punto que iba a ser unha cousa técnica, pero terminou unha cousa política, evidentemente eu tamén teño que decir algo. Primeiro, señora Democracia Orensana, efectivamente é moi fácil o discurso de nos gobernan as empresas, nos gobernan os outros e os gobernan partidos que non fagamos nada, que somos xente que estamos aquí postos por os partidos. Mira, eu creo que hai que ser rigurosos, e creo que ustedes non son un caso precisamente de rigor nas contas para dar leccións a nadie. E entonces, bueno, creo que hai que ser un poquinho máis realistas e aquí estamos facendo un planteamento serio e riguroso. Aprobanse os orzamentos en tempo, fanse as modificacións por consenso e temos unhas reglas fiscales que nos impoñen efectivamente e que temos que salir. Pero eso de botar a culpa ahora ás empresas e tal, aquí estamos falando de administracións e a mí non me goberna ninguna empresa. A mí non me goberna ninguna empresa. E, por lo tanto, podo falar con total franqueza das contas desta institución, que é o que nos estamos ahora debatindo. De decir que me gobernan e que me deixen de gobernar, pois efectivamente é outra historia. En canto ao Bloque Nacionalista Galego, eu espero que efectivamente a forza que vostedes teñen o utilicen con... Seguramente intentaremos que con máis éxito que noutras reivindicacións que tamén fixeron por Galicia. Espero que sí, que utilicen nese sentido. E despois do PSOE, eu fago un reto moi claro. Presenten un decreto non adornado con 40.000 cousas que non se pode tal, ustedes presenten un decreto solamente para incorporar, xa non digo eliminar as reglas fiscales, presenten un decreto para incorporar as inversións financieramente sostibles e garantízolle que se ese decreto vai, o Partido Popular o aproba. Por qué? Home, porque somos os que máis temos que ganar. Gobernamos entre 1.300 e pico concellos e en 28 diputacións e en 12 autonomías. Por tanto, lógicamente, somos os que máis nos afecta numéricamente, con moitísima diferencia, estas reglas. Así que, por propio interés, evidentemente, agora, se usted me presenta un decreto ligado a non sei cantas cousas,
e me mete por aí, teño que votar o couso, teño que votar esa trampa ao mellor non, pero presento o decreto que non hai ningún problema. Xa yo digo, porque nós fomos reivindicar precisamente a eliminación. Insisto, non a eliminación das reglas fiscales. Estamos noutro tema que non quero traer aquí a debate para que non haxa mezclas, como noutros temas que todos sabemos que pedimos que se manteña o que hai. E aquí pedimos que se reactivan as reglas fiscales, que se reactivan na súa totalidade. Nada máis. Que non as debía haber para as administracións que cumplimos. Non. Pero nos só pedimos o máis sencillo. Reactívenas totalmente. Reactívenas incorporando as inversións financieramente sostibles. Incumplimos as reglas, incumplimos o gasto. Todos fomos conscientes. Eu falei cando fomos a facer a modificación a todos os grupos e dixen, vamos incumplir. E vámoslo facer conscientemente. E fixemos unha modificación de crédito, xa en outubro, fixemos outra modificación de crédito agora, co acordo de todos, pero todos éramos conscientes. Eu os avisei a todos que íbamos a incumplir. E eu o que realmente remato e finalizo é para que a ciudadanía sepa exactamente cal é o como lle afecta, como nos afecta a todos a situación destas reglas, nesta institución. Institución que no 23 liquidou a súa deuda bancaria, que eran 3 millóns de euros, e que, por tanto, é deuda cero. Deuda cero nesta institución. Institución que nestes momentos ten 26 millóns de euros, ou vai a ter, nas súas contas, con todo o resto, por suposto, ao día, 26 millóns cos que podemos xugar para axudarnos a todos os concellos, a todas as institucións e as necesidades da propia casa, é que con estas reglas non poderemos utilizar. A segunda parte do ano, na que sempre facemos a modificación de outubro, é que nos ven moi ben a todos os concellos, e lle ven moi ben a todas as institucións, e lle ven moi ben a todos os programas para pechar o ano, aquelas cousiñas que quedaron, que todos temos nas administracións que gobernamos, temos eses problemas, nos ven genial para todo o mundo, e a nós non pintamos nada con 26 millóns de euros na caixa, non as podemos utilizar. É algo tan sencillo como eso. E eso faise, xa digo, non desactivando as reglas fiscales, senón incorporando as inversións financieramente sostibles, porque entón xa cumplimos. Creo que é algo tan sencillo como eso. E podemos dar as voltas do Montoro, da Montero e do Montoto. Me dá igual. Aquí só pedimos que se faga algo que é moi sencillo e que, desde logo, xa se está tardando en facer, nos está dificultando a todo o mundo. Bueno, pois, dito isto, vamos a votar. A favor? Gracias. Calquero diría que hai unanimidade. Abstención? Abstención. Sí, por as empresas, non? Vale. Vale, muy bien, muchas gracias. Perdón a broma. Vale. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a aprobación, o punto 7, a aprobación do Reglamento Regulador do Sistema de Carreira Administrativa Horizontal para os empregados públicos provinciais da Diputación Provincial de Ourense. Novamente a palabra Marta Novoa. Bueno, pois agardo que neste tema teñamos máis, ou menos debate, digo. Bueno, pois unha vez posto en marcha o goberno desta deputación, o goberno mandato 23-27, pois un obxectivo fundamental, e así o manifestou o presidente na primeira reunión da Mesa Xeral de Negociación con todos os sindicatos a que asistiu el como máximo representante da Administración Provincial, pois unha das liñas que manifestamos ali, aparte de pois era mellorar a planificación, non? A mellora dos recursos humanos da nosa casa, non? Mellorar a planificación estratégica, pois a través desa modificación da relación de postos de traballo na que estamos inmersos, a modificación do plan de ordenación na que estamos inmersos, pois mellorar a negociación colectiva de forma xeral, os controles de presenza e de conciliación laboral e teletraballo que se reformularon un pouco todas as instruccións que había aquí aprobadas. E outro dos aspectos que saiu pois foi a implantación do sistema de carreira profesional. Entón, pois comezamos a traballar ao longo deste tempo e logramos chegar a un acordo despois das distintas mesas de negociación, que é o que traemos hoxe aquí.
Como digo, este sistema este reglamento de carreira profesional foi tratado na Mesa Xeral de Negociación, se abriu un período de suxestións a todos os sindicatos que fixeron as súas alegacións, por certo, teño que decir moitas delas moi boas, de todos os sindicatos en xeral, e que foron aproveitadas e incluídas no que é o reglamento que vamos a aprobar hoxe e que, polo tanto, o que se traduciu pois con eso no voto favorable da mesa de negociación a este sistema de carreira profesional, que pasa por aceptar o ámbito para todo o persoal funcionario laboral desta Deputación, tanto fixo como temporal e interino, e que se basa fundamentalmente en mellorar esa situación dos traballadores desta casa, que sin dúbida vai a redundar na mellora dos servizos que damos dende aquí a todos os concellos ou a todas as persoas da provincia de Ourense nos distintos ámbitos nos que dá servizo esta Deputación. A carreira profesional comenzará despois da aprobación deste reglamento. Estamos xa na primeira fase, na aceptación do grado 1. Establecese en 4 grados. O grado 0, que é o recoñecemento simplemente de todo o persoal que pode ter acceso á carreira profesional. O grado 1 xa establece o primeiro digamos, cadro de persoal do que pode acceder, que tes que ter 5 anos de servizo continuado nesta casa. O grado 1 vai xa coa formación. Isto vai ligado á formación, obviamente, porque o que pretendemos conseguir é unha mellora dos coñecementos dos traballadores desta casa para ser capaces de poder dar mellores servizos á cidadanía e a todo o que representa en sí esta institución. Ese grado 1 son os 5 anos, o grado 2 serían 10 anos e as 100 horas de formación, o grado 3 serían a partir de 15 anos de servizo e 150 horas de formación, e o grado 4, 20 anos de servizo e unha formación total acumulada de 200 horas. A idea é, despois, os distintos grados van a ir recoñecidos, obviamente, cunha cuantía económica, e o que se fixo foi agrupar por distintos grados, pois o A1 e o A2 serían 1.080 euros, o grupo B e o C1 serían 840 euros e o C2 e o AP serían 720 euros o ano e por grado. A idea é, neste última parte do ano, abrir xa o proceso para que todos os traballadores, digamos, manifesten a súa condición de poder ser aceptados no sistema de carreira profesional e poder pagar a mitade do grau 1 este ano. Este ano quedaría a metade do grado 1, o ano que ven o grado 1 completo, e xa empezaríamos co grado 2 no ano 27 para telo pagado completamente no ano 28. Ese é o calendario así máis próximo, e hai que abrir constituir un comité de valoración que será integrado por persoal da casa, dos recursos humanos de distintas áreas, que poida valorar, obviamente, máis fácil os anos de servizo é facilmente valorable, pero a formación hai que ter xente especializada e, polo tanto, que poida valorar esas horas de formación, e por eso se constituirá ese comité de valoración. A idea é facelo nesta última parte do ano e abrirse a convocatoria dese primeiro ano, para telo rematado, como decía, no ano 2028. A idea desto é mellorar a situación dos traballadores da casa para que, como decía, poidan dar, dende o punto de vista da formación, da satisfacción personal. Decir tamén que somos unha das primeiras administracións en ter un sistema de carreira profesional. A Xunta de Galicia ten o completo nos Sergas e en distintos servizos en algún deles vai no grado 2, é progresivo, entón van implantando pouco a pouco, pero decir que somos unha administración pioneira en establecer este sistema de recoñecemento profesional e de avaliación profesional para que redunde na mellora dos servizos que prestan os nosos traballadores, os cidadáns da provincia de Ourense. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Empezamos con turnos. Deu gracia. Muchas gracias, señor presidente. Tal vez yo me expreso mal, eso es probable, pero también, señor presidente, es probable que usted me comprenda mal. Las dos cosas tampoco son incompatibles y puede que sucedan las dos. Vamos a ver,
Yo lo que he estado aquí comentando, diciendo, más que nada para hablar un poco, es que la democracia que tenemos es una democracia insuficiente y que los que realmente hacen política todos los días en los pueblos, en las pequeñas ciudades, en las ciudades, no pintan nada y son unos pringaos. Y los que realmente mandan, que probablemente estén en el Congreso de los Diputados, son los que están gobernando y dando y legislando y haciendo las leyes. Y usted viene y dice, no, yo es que aquí a mí nadie me impone nada. ¿Cómo que no le imponen nada? Si la señora Marta está ahí, iba a decir toda acojonada, por si no cumplimos con el techo de gasto y luego a lo mejor nos interviene en la Diputación. Entonces, no diga, es verdad, somos unos pringados. La verdadera democracia tiene que cambiar y los que realmente hacen política todos los días deberían de tener más poder. ¿Quién tiene hoy el día el poder? ¿Las empresas? No, no solo las empresas. Las empresas sí, porque para mí los grandes partidos políticos como el PP, como el PSOE, son empresas y hay políticos que ya se meten en la política para vivir de la política el resto de su vida. Entonces, a mí no me importa que usted me eche en cara lo que yo digo aquí o tal. Lo sabe todo el mundo, porque eso es el pan de cada día. Si usted quiere cambiar la mentalidad de la gente, pues me parece muy bien. Pero la gente tiene sus ideas y hoy en día la política está denostada, mal vista y piensan que todos somos unos corruptos por culpa de unos pocos. Entonces, por favor, intente entender lo que yo quiero decir, que no es para nada lo que usted entiende. Gracias. Moitas gracias. Lóxicamente, antes de continuar, por alusións. Eu creo que o que non podo admitir é que o sistema político, como está dicindo usted, porque todo o resto dos partidos, salvo o seu, seríamos seríamos peós, efectivamente non pintamos nada, mandan nada e tal, pero entonces que é o que facemos? Que é o que facemos? Eu négome a que este sistema coas eivas que ten, que as ten, efectivamente, sexa un sistema que tiña prexudicado o avance deste país. E négome a pensar que sistemas populistas, pois, como que usted defende, populismo, como que usted defende, porque eu non conozco o seu diario político, máis que 4 eslogans, négome a pensar, efectivamente, que son a solución para o país. Porque aquí tenemos moitos problemas e tenemos xente dos nosos partidos, de todos os partidos, efectivamente, que incumplen, pero négome a pensar que a alternativa sexa o populismo. Vale, entonces, fora deso, eu digolle que os que están, eu creo que os compañeros que están de todos os grupos ali son xente que conoce a política e que fai esa política. Eu, por exemplo, aunque brevemente fui un senador 15 días, un alcalde tan ben como vostede, como é usted un concejal, coñece a política tamén como vostede e estaría nun posto de decisión como outros compañeros defendendo esas ideas. Négome a que me diga que os que están ali están a defender as empresas e que ustedes son os salvadores da patria. Non, bueno, máis ou menos, di que todos os demais estamos a sueldo e logo usted a que está. Bueno, que é dicir, nós estamos, todos os demais estamos a sueldo. Sí, pode contestar. Isto é importante. Pode contestar. Pero espera un momentinho, déxeme que termine. Todos os demais estamos a sueldo. Todos os demais vimos a vivir da política. Mais ou menos, te di que todos os partidos vimos a vivir da política e son o que están. Bueno, eu non vexo que ustedes renunciaran ao seu sueldo. E aquí temos xente con carreira profesional que podemos vivimos sempre fora da política e podemos seguir vivindo fora da política. Así que cada un que se faga mirar o seu. Pero non me diga que aquí os que estamos aquí somos xente que estamos en partidos que defendemos privilegios e que vivimos da política e que ustedes son os novos salvadores. Porque non mo creo, a verdad. Pode contestar. En primer lugar, yo no hablé nada de mí ni de mi partido. Estaba diciendo cómo yo veo España y la democracia en España. Y luego, es que se está demostrando aquí. 60.000 concejales con sus respectivos alcaldes, con sus respectivos diputados, quieren desde hace 11 años o más que se cambie una ley. Y la ley no se cambia. Entonces, ¿quién carajo manda aquí? Hombre, por favor. Eu creo que, como eu que teño claro, é que a solución ten que ver dunha cuestión máis técnica, que é que os partidos que están gobernando corrijan ese EIVA. Non hai ningún problema. Pero eu creo que aí non manda nadie máis de fora. Pode haber algunha disfunción que estou seguro que se vai a corrixir. De acordo? E se vai a corrixir por os partidos tradicionais. Vale.
se vai a corrixir por partido tradicional, non por o clamor. Eu non nos vexo que haxa un clamor popular agora mesmo por este tema. O que somos nós os que estamos planteando, que estamos aquí con matices, estamos planteando o cambio. Non vexo que haxa un clamor popular. A xente, a la fen, pero escoite, nós fomos a reclamar, e este presidente foi a reclamar o cambio de reglas das reglas fiscais a Madrid, que é onde se fai o cambio. E usted mandou, o seu partido mandou un representante. Pois entón que estamos dicindo. O seu partido, a representación do seu partido ten máis que a nós. Bueno, pois xa está. Deixémonos estamos todos queremos o mismo. Bueno, paremos o debate este que é importante tamén confrontar dos modelos de organización política. Eu prefiero, serei que son moi básico, eu prefiero o modelo tradicional ao modelo desconocido. Bueno, señor, con todo cariño, quere falar algo da carreira profesional? No, vale, gracias. Bloque Nacionalista Galego. Bo día, volvamos á realidade. Aínda que eu creo na clase política, aínda que o poder económico existe, a clase política tamén existe e eu sigo creendo nela, xa o dixen aquí algunha vez. Con respecto á carreira profesional, o BNG está de acordo en que os traballadores e traballadoras desta Diputación teñan unha carreira profesional adecuada, que se traduce, como ben dixo Marta, nunha aportación económica a cada un deles según a súa carreira profesional. É certo que se inicia ahora o dos 5 anos, o grado 1, e esperamos que isto sea desenvolto con boa valoración por parte dese comité de valoración ao que alude Marta. E o único que teño que decir é que eu leo os textos, dice recoñecer o valor e a experiencia, competencias e compromiso dos e das empregadas públicas da Diputación Provincial de Ourense. Vale, a carreira profesional ten que estar medida en conceptos obxectivos. O compromiso é difícil de medir. Vale, o compromiso dun empregado público unha dase por feito e despois é difícil de medir. Entón, o único que lle podo decir dende o Bloque Nacionalista Galego, aparte de que estamos de acordo con a carreira profesional, que, por outro lado, é certo que eu estuve revisando datos de outras diputacións e existen moi poucos dados aínda, valoramos positivamente este compromiso que acepta a Diputación Provincial de Ourense e o único que lle podo decir é que estaremos atentos a ese comité de valoración para que a carreira profesional de funcionarios e funcionarias sea xusta e obxectiva. Estaremos vixiantes a que o proceso sexa adecuado e o noso compromiso seguirá con esa cadencia. Moitas grazas, nada máis. Moitas grazas, María. PSOE. Bueno, bo día a todos e a todas. Bueno, primeiro falando sobre o regulamento que ven hoxe aquí a pleno, dicir que, dende logo, como nós sempre respetamos tamén a autonomía municipal, tamén neste caso tamén mantemos a liña de respetar, dende logo, os acordos cos traballadores, como é o caso deste texto no que tuveron unha aportación importante. Nuns tempos no que, por exemplo, os sindicatos están a sufrir, dende logo, un ataque do populismo porque parece doado. Hai que dicir que os grandes avances deste país para os traballadores, non só no eido económico como pode ser isto, como tamén pode ser no ámbito da saúde ou mesmo da seguridade, non? Eu penso que a labor dos sindicatos é importantísima e tamén está a sufrir un ataque á figura da política. Vivimos nun país onde, sobre todo as redes sociais, permitiron a moita xente facer dano a imaxe das institucións e tamén a nós, que nós, ao fin e ao cabo, somos políticos, estamos aquí porque creemos que podemos cambiar as cousas, dedicámoslle seguramente, eu falo por min, pero tamén seguramente por todos vostedes, dedicámonos moitísimas horas e moitísima responsabilidade, moitísima dedicación a traballar polos nosos concellos e aquí tamén pola nosa provincia. Eu quero solidarizarme co compañero Rafa porque tamén antes el dicía que
había un congreso sin diputados, eu creo que os seus compañeiros de DO non o pillaron, porque non están, e hoxe é un plenario sin diputados, pero de DO. Entón, espero que para a próxima pois, pillaran a súa, que vostedes sei que fai ben con segundas, e que DO, dende logo, pois, exerza a responsabilidade que lle corresponde na representación que ten aquí no pleno e que asistan e respeten tamén e tamén podan debatir as mocións, non o deixen solo na adversidade, non? Parece que o soltaron en Vietnam. Pero, dende logo, hai unha cousa que está clara, vostedes son políticos. Poden pregoar antipolítica, pero son políticos. Por lo tanto, penso que facemos mal favor ou nos facemos mal favor a todos falando de que este país o dirixen empresas. Hai que recordar unha cousa. Non dá a mesma resposta á crisis. Vostedes defenderán a que podería dar o Partido Popular, pero, por exemplo, nós defendemos ao Partido Socialista. Por lo tanto, non todos somos iguales. Por lo tanto, non estamos ao servicio dunha empresa que marque ou de empresas que marquen o que hai que facer. Non, eu penso que todos podemos ter diferencias, que existe un debate, moitas veces pues, se pode caer na demagogia, pero é construtivo e, en todo caso, son os que definen pues, o futuro en parte dun país, sobre todo das políticas públicas, e, dende logo, pois, da protección, como neste caso podemos falar dos traballadores, que tamén os políticos temos vontade de decisión. Nada máis, dicir que nós vamos votar a favor e nos alegramos de que se cheguen a acordos. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Segundo. Bueno, nada máis, moi brevemente, agradecer o voto favorable de quen vai apoiar esta sistema de carreira profesional que non se fai de con outro objetivo que o que decía ao principio, mellorar a atención e a calidade da atención que se dá á cidadanía da provincia de Ourense a través dos empregados públicos que, como ben decía Diego, neste momento, que o mellor non tanto o tema sindicalista, que creo que non hai pouco conflicto sindical, non hai agora mismo, pero sí que é verdade que hai unha animadversión hacia os políticos e tamén hacia, en algún momento, os traballadores públicos. Entón, nada máis lesos da realidade, todos temos claro aquí que nós, dende a Deputación, podemos prestar un bo servizo se os nosos traballadores públicos o fan ben. E é así, é clave, cualquera o sabe, que nunha administración, tanto local como neste caso a Deputación, pois para prestar unha boa calidade de servizos, pois tes que ter uns bons traballadores públicos e para moitas veces os traballadores públicos pois sufren para sacar unha posición, teñen que dalo todo, pasar moitos anos incluso sin sair da casa para poder sacala e despois pois entran como son funcionarios, pois se estancan e non teñen unha posibilidade de progresión e para isto é a carreira profesional, o mellor na empresa privada pois tes outra progresión, non? Ti te formas e ti vas pois incrementando pois a túa responsabilidade e tamén as túas retribucións e tamén a túa satisfacción, non? E a veces a carreira pública, eu non teño a honra de ser empregada pública, pero si da empresa privada, e na empresa privada pois sí que pode recoñecer ou che poden recoñecer máis ese traballo e a veces na administración pois non ocorre así. Entón este sistema de carreira profesional é un pouco o que ven a facer, a recoñecer esa mellora dos traballadores de formación e da súa propia, do seu propio traballo que quere mellorar e dar unha maior atención e poder valoralo. Entón, ese era o ánimo desta carreira profesional que, como ben dixen, pois é para nós un orgullo poder implantala e, sobre todo, no seo da Mesa Xeral de Negociación, que temos moito debate e, ao final, eu creo que se chegan a moitos acordos e é importante pois para que poidamos acadar dende logo os mellores resultados. Así que agradecer o voso voto e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, Democracia Non, BNG. Nada, a ver, únicamente e facer público o noso agradecemento aos empregados públicos e empregadas públicas. Moitas das administracións, tanto locais como provinciais ou Xunta e Estado, non funcionarían sin o traballo das persoas que temos dentro das oficinas de cada un dos departamentos. Entonces, é certo que dice Marta que en algún momento se denosta aos traballadores públicos e desde aquí
simplemente agradecerlles o traballo que fan e pedirlle ao público en xeral que valore tamén os traballos que fan os traballadores que moitas veces non son gratos e se atopan ou nos atopamos cando estamos diante dunha ventanilla con moitos conflitos e a veces difíciles de resolver. Por eso vai por diante ese agradecemento e o gallá esa carreira pública, ainda que horizontal, lle sirva para mellorar nos seus postos de traballo e nas súas retribucións. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Non. Bueno, pois eu tamén solamente dúas reflexións. Efectivamente, primeiro, que a carreira profesional, o que buscamos, eu creo que por encima de todo, hai dúas cuestións objetivas, que buscamos por encima de todo, que unha das cousas que decía María, efectivamente, que decía Marta na súa exposición, a vicepresidenta, que, bueno, pues, cumplir casi cunha, bueno, nun case, cunha obligación legal, que é unha carreira profesional, un método de crecemento profesional que a veces, pues, nunha empresa, na administración é máis difícil que na empresa privada en algunhas cousas, noutras ten moitas ventaxas. Eu son empregado público e, por lo tanto, pues, evidentemente, desde moitos anos sei do que falo, non? Pero tamén eu creo que é fundamental buscar que eso, e iso creo que é o máis difícil, buscar que isto contribuya a mellora do servicio. Se hai un funcionario formado, porque se exixe para a carreira profesional, mellor formado, simplemente por o feito de que se ten que formar para crecer profesionalmente e acadar este recoñecemento, evidentemente debería ser unha das consecuencias prestar un mellor servicio. E iso é o que buscamos tamén dunha maneira importante, é dicir, que o servicio se melloren as condicións, se mellore a formación dos traballadores, pero se mellore o servicio. E se o facemos, encima, no marco dunha mesa de negociación onde están representado todo o mundo, fundamentalmente as forzas sindicales, se o facemos con consenso, repito, creo que eso é a mellor ferramenta, participando todo o mundo, aportando todo o mundo. Eu sei que eu participei en poucas, pero se participei en algunhas, estamos na mitad da legislatura, empezamos ao principio e empezamos a sacalo. Eso reflexa que non é un proceso doado, que é un proceso con moitas aportacións, con moitos intereses e con moito que coser para poder chegar a un consenso como se chegou aquí. Por tanto, eu felicito as forzas sindicales, non o equipo de goberno, as forzas sindicales que efectivamente foron quen de aportar, de ceder, de consensuar, en definitiva, para lograr eso, e, por suposto, os que foron quen de liderar ese proceso e traernos aquí unha medida que vai a beneficiar, insisto, esperemos que beneficie, ou vai beneficiar, sin dúbida, por esa maior capacitación, esas mellores armas de traballo ao servicio público, e vai tamén a ser un incentivo na carreira profesional dos funcionarios e traballadores, en definitiva. Bueno, pois creo que é unha boa medida, e ademais é unha boa medida, e tamén é bo que tamén nos sexamos, bueno, pois a veces non sempre os últimos, neste caso non somos os últimos, e non digamos que somos os primeiros, pero somos dos primeiros, eso tamén ven en algunha cousa que nos beneficia a todos. Bueno, pois dito isto, vamos a votar. A favor? Bueno, pois por unanimidade queda aprobada este reglamento. Moitas gracias a todos. Pasamos co seguinte punto do orden do día, que é o punto 8, que sería a aprobación do cambio de titularidade a prol do Concello de Manzaneda da Estrada Provincial OU 0701 nos puntos que aí se denomina. Ten a palabra para a súa exposición a portavoz Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste punto o que traemos, bueno, é unha solicitude por parte do Concello de Manzaneda para a cesión dun treito da estrada OU 0701. Trátase dun tramo que discorre por solo urbano e cuxa xestión directa por parte do Concello permitirá reorganizar a circulación e habilitar novas zonas de aparcamento, mellorando así a mobilidade e o servizo da veciñanza. Este cambio é unha expresión clara da autonomía municipal e do principio de subsidiariedade e quen mellor coñeza as necesidades dun territorio que quen xestiona a pé da rúa. Por tanto, votamos a favor e entendemos que o resto dos grupos tamén. Nada máis e gracias. Perfecto, moitas gracias. Democracia? Non, neste punto non. BNG? Tampouco neste punto non. E PSOE? Tampouco. Creo que tampouco nada máis, vale. Ou alguén máis? Sí. Ai, non, perdón, estaba mirando, dígame que non. Non, diga.
Diga. Bos días a todos e a todas. Vamos a ver, realmente nosotros estamos perfectamente de acordo en que o municipio de Manzaneda que realmente está en condiciones esta situación. Se ha habido, polo que nos dice o alcalde, un pouco forzado a situación porque tenían problemas de aparcamento e problemas de que os multaban. Polo tanto, é unha necesidade un pouco bense obligados, polo que de alguna maneira nosotros o que pediríamos é que a Diputación nas súas posibilidades fixera unha reparación adecuada da zona. Moitas gracias. Moitas gracias. Non, nada. Evidentemente, cando pediron, falouse co alcalde, estamos en condición de axudar para que le asuma ese treito e resolvamos o problema. Moi ben. Bueno, pois votamos logo. A favor da cesión? Todo o mundo? Vale. Aprobado. Vamos co punto 9 do orden do día. A corrección do erro no convenio entre a Diputación Provincial de Ourense e a Comunidade de Regantes Nova Limia para subvencionar a viabilidade financiera das actuacións inherentes ao proxecto de mellora para o aproveitamento en regadío das 42 captacións de auga de Nova Limia. Ten a palabra Rosendo Fernández. Graciñas, presidente. Saludable día, distinguidas señoras e señores deputadas e deputados e cuanto nos contemplan telemáticamente. Como xa quedou acreditado en comisión, trátase de correxir un erro na distribución da achega do convenio cos Regantes da Limia. Non cambia en nada a aportación, única e exclusivamente que da primeira anualidade de 2024, en vez de ser 500.000, como se dixo do seu momento, son 600.000, que, por certo, xa están pagadas, e, polo tanto, a última aportación do 2031, en vez de ser 500.000, pois son 400.000. Foi o que se di popularmente un baile de cifras. Moi ben, moitas gracias. Democracia, non? BNG, señor Puga. Como xa o último pleno así antes do verán será froito dos calores, dos rigores do temperatura de Ourense, eu tamén acabo de sufrilos, entón vou facer unha pequena intervención que non ten nada que ver con isto, igual que pasou en anteriores puntos da orde do día. E ven a ser porque eu teño así como sospeito que debo ter así un problema de doble personalidade momentáneo. E explico, entón. Resulta que acabamos de vivir, hai un anaco, unha secuencia na que se reprochaban entre o portavoz de Democracia Ourensana e a presidencia, bueno, si os valores da política como debían ser, de si eu entendo que efectivamente coincido co presidente en que as organizacións políticas somos esenciais na democracia e que efectivamente eses partidos populistas, a mí non me gusta o término populista, pero bueno, como se denominan así, que non aportan valores nin aportan nada positivo, e digo que debo sufrir algo de doble personalidade porque son concelleiro tamén en Ourense, no Concello de Ourense. O compañeiro Jorge Pumar, que tamén é concelleiro, recordará unha secuencia hai uns meses nas que se dixo por parte do alcalde de Ourense que había que relaxar e baixar o pistón entre Partido Popular e Democracia Ourensana porque se estaban intentando arreglar os orzamentos, non? E hoxe volvemos vivir así un pequeno momento de certa tensión e subida de pistón. Eu a reflexión que quero facer despois de todas estas voltas é a seguinte. Señor presidente, eu estou de acordo con todo eso, como acabo de decir, da necesidade dos partidos políticos, pero digo que esa doble personalidade que sufrín momentánea no Concello de Ourense non é así, porque o Partido Popular acaballe de aprobar os orzamentos a Democracia Ourensana no Concello de Ourense, que de algún xeito ven a consolidar unha forma de facer goberno, o que acaban de manifestar que están totalmente en contra, o que fixeron no pleno do pasado día, non sei exactamente xa nin que día, debeu ser o martes ou luns, pois é consolidar ese xeito de gobernar. Así é un pouco rechamante, por iso non entendín eu moi ben ese pistón subido de novo, non? Con respecto ao que nos trae aquí o tema da Limia, evidentemente votaremos a favor. Quere contestar por alusións e despois contesto eu. Muchas gracias, señor presidente. Pero si somos, a ver, yo no creo que hayamos ni subido ni bajado el pistón. Hablamos aquí, cada uno en su estilo y hasta creo que nos llevamos bien. Yo personalmente no tengo nada malo contra él. Muchas gracias.
Moitas gracias. Bueno, a min xa sei que se pretende traer moitísimas veces o... No, pero, perdón, se me permite, porque era unha cousa fora do tema, seguimos co tema ahora mismo, non? Pero quería contestar isto porque foi un tema que non ten nada que ver co punto de orden do día. Van agora ustedes, permítemo, non? Vale. No, para que non se mezclen os debates, pois falemos o que teñamos que facer. Vamos a ver, primeiro, efectivamente, mire, non intentemos usted forma parte de dúas institucións, ali teñen uns actores e uns intereses, e aquí temos outra e eu non nos mezclo, como pretenden moitas veces intentar mezclalos. Os valores da política que defende o Partido Popular, neste caso eu son o presidente do Partido Popular, ademais, do presidente da Diputación, e creo que están claros e nítidos. Eu distingo, efectivamente, nas intervencións diferentes cuestións. Aquí, o outro día, nos falamos con Democracia Sana como falamos con vostedes. E como falamos co Partido Socialista, falamos con todo o mundo. No caso de Ourense hai que falar máis con Democracia Sana porque foi o partido que ostenta o goberno e o partido máis votado por os ciudadanos. E nós temos un profundo respeto á vontade dos ciudadanos. A nos importanos bastante o que votan os ciudadanos. Parece que a vostedes en algún outro punto non lle importa. Por exemplo, ustedes cando din que nós non podemos formar parte dun goberno nunca con vostedes, porque somos prácticamente uns apestados democráticos, é dicir, ustedes só non queren os nosos votos, se fai falta para o Concello de Ourense, pero desde logo para nada querían a nosa colaboración nun goberno. Entonces, a opción que se planteou outro día era con luz e taquígrafo. Nun outro día, hai meses, levábamos explicando, levábamos repetindo ao Partido, a Democracia Orensana, o Partido do Goberno, que trouxeran os orzamentos. E por fin trouxen os orzamentos, hai meses. E durante eses meses nos fixemos as alegacións. Fixeron, por certo, alegacións en clave de ciudad, exclusivamente en clave de ciudad. Se fixeron alegacións a servicios sociales, a perímetro rural, a medio ambiente, un montón de alegacións, como fixo, por certo, o Partido Socialista, que tamén fixo outras alegacións, incluso de menor cuantía, as que finalmente foron aprobadas. Fixemos unhas alegacións, negociáronse, e con luz e taquígrafo antes do pleno, para que non houbera ninguna cuestión, nos dixemos a nós, se nos aceptaron as alegacións, son uns orzamentos, bueno, xa explicamos, uns un pouco atípicos, no sentido de que 116 millóns non poden levar, non parece normal que leven únicamente un anexo de inversións de menos de 900.000 euros, pero son uns orzamentos que poñen un pouco de orden nas contas de Ourense. Se poñemos orden nas contas de Ourense, que creo que é necesario despois de 5 anos, e contribuímos a poñer orden nas contas. E, por outro lado, somos quen de que se nos acepten, coa negociación que fixemos, as alegacións en beneficio da cidade de Ourense, estamos falando de obras, de servicios sociales, etc., con luz e taquígrafos. Estamos falando, bueno, hai dúas opcións. Unha, fazer o que fan ustedes, fazer unha emenda a totalidade ou un brindis ao sol, é dicir, non propoñer un modelo alternativo para nada, e outra, tratar de correxir o que se fixo ali. Nós creo que tratamos e que fomos útiles para a cidade. Creo que fomos útiles para a cidade. As institucións, os clubs deportivos, as entidades sociales, as obras que se vayan a facer e que se conseguiron nesa negociación, creo que son boas. Creo que non perxudican a nadie, todo ao contrario, benefician. Nós recollemos efectivamente esa petición e benefician a cidade. Por tanto, é compatible perfectamente a chegar a acordos concretos, en materias concretas. Por certo, cando ustedes din moitas veces que nós somos os que lle aprobamos as modificacións, outro día ustedes permitiron a aprobación das modificacións que iban ali. Pero como eso, casi o 70% das modificacións que se levan feito ao longo do mandato. Por lo tanto, creo que ustedes tamén, logo, tamén están de acordo con eles, porque casi o 70% das modificacións contaron co súa abstención ou co voto a favor. Entón, creo que temos que facer todos un pouco de reflexión. Eu podo discrepar, evidentemente discrepo profundamente, nos principios políticos que ten. Por eso, Democracia Sana é unha forza e o Partido Popular é outra. E o Bloque Nacionalista Galego é outra, e o PSOE é outra. E discrepamos. Iso non quere dicir que podíamos chegar a acordos con Democracia Sana, chegamos a acordos con vostedes aquí nesta casa, e temos chegado a acordos aquí e fora de aquí co Partido Socialista. E iso non significa que fagamos ningunha cuestión. E non se preocupe.
non se preocupe, que non este preocupado, que nós sabemos modular e sabemos controlarnos, efectivamente, nas nosas afirmacións e sabemos os límites que ten cada un. Efectivamente, os límites que ten cada un. Cando sea algo bo, eu non dude ninguna que lle parezca ben ou non lle parezca ben ao Bloque Nacionalista Galego, eu vou a chegar a acordos con quen faga falta. Cando sea algo bo, porque nós pensamos que é bo, neste caso para a cidade de Ourense. E cando sea algo malo, pois discreparei con eles e non lle votarei, como fan eles comigo. Nada máis. Entón, agora xa non interveño despois, porque o tema que No, nos no, trae... isto hai que un pleno pero que moi brevemente. non hai tampouco unhas, en fin, estamos nun momento que podemos darnos algunhas Sí. é mellor, é Sí, un sí, bo sí. sano debate que nos Sano. escoiten cada un a xente o que temos. Aquí non hai limitacións. Coincido plenamente. A ver, non pretendo con isto reabrir ningún debate sobre os orzamentos do Concello de Ourense, pero un par de puntualizacións. Primeiro, nós non estamos de acordo co Partido Popular, pero por cuestións ideolóxicas e de principios do que é mellor para a cidadanía, non por ser apestados, nós nunca chamamos ao Partido Popular apestados, simplemente que non coincidimos. Xa, bueno, pero quero dicir, non é esa a cuestión, é porque non coincidimos, estamos nas antípodas políticamente, non. Segundo, o de hoxe serviu para unha cuestión importante. Caeuse por terra eso de que somos os do non. Porque vostede mesmo acaba de decir que tanto aquí como no Concello de Ourense, efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego, por responsabilidade tamén con esa cidadanía, pois aprobamos modificacións de crédito, como aconteceu neste último pleno, para que esas cousas de interese saian. Por tanto, non somos os do non, nos tamén traballamos en positivo. E terceiro, para rematar, efectivamente, pero dos orzamentos, igual que dixemos aquí, o Bloque Nacionalista Galego nos orzamentos da Diputación e nos orzamentos do Concello votamos en contra porque temos un modelo totalmente distinto. E teño que discrepar unha cousa. Vostedes dirán que as aportacións que fixo o Partido Popular a eses orzamentos do Concello de Ourense son moi importantes e eu o que lles digo é que eso non valeu absolutamente para nada. O único que valeu é para consolidar unha forma de xestión nefasta no Concello de Ourense. Eso sí que, para eso sí que serviu, ou polo menos eso é a consideración nosa. Pero como estamos na Deputación Provincial de Ourense, xa digo, con respecto ao punto que nos leva, votaremos a favor e nada máis. Moi ben. Rafael Martínez, quere contestar por alusións? Con isto terminamos, este inciso. Como? No, que digo que terminamos este paréntesis que fixemos. Depois sigo o debate normal. No, perdón, nada, non, que falta o expresor, falta todo o mundo, non. Pero vamos a terminar esta regueifa que temos aquí. Lo explicó muy bien el señor presidente. Señor Puga, usted tiene sus ideas, usted tiene su forma de entender la política, cada partido tiene la suya, y al contrario que mucha gente, yo siempre he pensado que nosotros, gracias a Dios, estamos gobernando en Ourense primero porque somos la fuerza más votada, y también gracias a vosotros, los del bloque, no a los del PP. Así que cada uno tiene sus ideas y ya ves, cada uno está en las antípodas. Muchas gracias, bloqueiros. Bueno, eu simplemente, cando falo de apestados democráticos, evidentemente, falo de que dese declaración de principios que o Partido Popular nunca fai respecto de vostedes, que vostedes fan respecto de nós. Que é que con nós a ningún sitio. Eso é o que digo. Eu non teño ningún... Vostedes din que con nós a ningún sitio. É dicir, que, por exemplo, a súa religión implídelle aprobar os presupuestos da Diputación. A súa religión democrática. Buscar alternativa. No, de cabeza é imposible que nos aproben tal. A min non me impide en determinados lugares negociar e poder chegar a acordos. Eu nunca diría, eu co bloque non chego a ningún tipo de acordo. Esa é a diferencia entre ustedes e nós. Esa é a diferencia entre ustedes e nós. Que ustedes din co PP en Ourense que nos dio os 7 votos e logo que nos siga apoiando e se acabou. E eu negome a eso. Eu negome a eso. Eu negome a que teñan ustedes unha superioridade moral. Estou falando desde que, apartando, por suposto, a relación personal que temos aquí e a relación que teño con moitísimas xente do bloque. Estamos falando en términos ideolóxicos. Eu negome a eso. Eu negome a decir que o bloque a ningún sitio. E ustedes din que o Partido Popular a ningún sitio. E é unha liña vermella. Eu, por iso falo de apestados democráticos, non? Que nos consideramos apestados porque non queren nada saber con nós en términos de democracia. Cando din ustedes que non son os do non, bueno, nas grandes cuestións son os do non, presupuestos. Son os do non. Determinadas políticas enerxéticas, determinadas cuestións son os do non. Pero, bueno, é igual. Eu
aquí, eu aquí chego a moitos acordos con vostedes e vostedes con nós, e eu estou encantado de que isto siga así, e espero que siga así despois desta regueifa. E despois que os orzamentos non valen para nada, o que aprobamos nós non valen para nada, bueno, veremos se valen ou non valen. Veremos se non valen. O que non vale, o que valería menos sería non ter orzamentos, e sobre todo non ter orzamentos, ou outra situación que plantexaron desde o equipo de goberno e que usted sabe que iba a producirse, que viñeran uns orzamentos ligados a unha cuestión de confianza, se perdera a cuestión de confianza, non íbamos a moción de censura, e entonces nese aspecto, efectivamente, o que salían serían uns orzamentos exclusivamente de DO, sen ninguna aportación. Eu creo que os orzamentos que presentou DO carnosas modificacións son mellores. Creo como creo, por eso permitimos a súa aprobación. Bueno, redondamos o punto normal do debate, xa non sei onde íbamos. Íbamos en... Sí. Veña, pois vai ao Partido Socialista. Vamos alá. No, o que non me pode permitir é o lujo de cargar na conciencia de que o señor Rosendo se nos enfade, entonces vou ir ao punto 9. Corrección de erro no convenio entre a Deputación de Ourense e a Comunidade de Regantes de Nova Limia para subvencionar a viabilidade financiera das actuacións integrantes do proxecto de mellora para o aproveitamento e regadío das 42 captacións de auga subterránea na Limia. A favor. Que eu creo que estamos aprobando todo por unanimidade, estamos discutindo máis que nunca. Por tanto, creo que temos un problema, non sei se de diglosia ou de algún tipo de cosa. Bueno, vamos a retomar creo que agora toca o señor Rosendo, non? O señor Rosendo, por favor, que a mesura que lle dá a experiencia, por favor, volvamos a centrar o tema. Presidente, pero sin insidia, como diría un amigo meu. Eu sinto, de verdad, que se abra un debate alternativo dun punto que corresponde á orde do día. A verdad que o sinto. Que haxe un debate alternativa. Xa non vou dicir se é falta de respeto ou non é falta de respeto, pero sinto. Aberto ese debate alternativo, eu non vou colaborar, aunque tería moito que dicir, e sei que teño moito que dicir. Pero quedo un pouco preocupado, eso sí, quedo un pouco preocupado, señor Puga, porque fala usted de dobre personalidade momentánea. Claro, eso chamase unha personalidade bipolar en saúde mental, e iso me preocupa. É un diagnóstico. Pero cando me fala que unha doble personalidade momentánea, que a veces é que temos que ter cuidado co que decimos, aunque sea en plan metafórico. Nada máis e moitas gracias. E gracias por aceptar esa corrección de erros. Ben, perfecto. Algúnha intervención sobre este punto xa, agora propiamente dito? Non. Vale, perfecto. Pois entonces vamos a votar o mesmo. A corrección está de erros. Bueno, a favor da corrección? Vale, queda aprobada por unanimidade. Bueno, vamos xa a parte de mocións e empezamos por a primeira das mocións, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego, no punto 10, para a posta en marcha dun convenio de colaboración entre a Deputación de Ourense e os concellos co obxectivo de mellorar a execución das obrigas sobre as redes secundarias e faixas de xestión de biomasa. Ten a palabra, neste caso, o portavoz, Bernardo. Moi ben, pois, a ver, eu creo que a verdade é que é un tema moi acaído para a época que estamos. Desgraciadamente, onte, incluso aquí, ao lado da capitalidade, houve un lume forestal, houve máis lumes ao longo da provincia. Cando chega esta época do ano sempre nos botamos un pouco as mãos á cabeza porque está aí ás portas, non? E sempre estamos a ver se vamos librando. O certo é que, no seu momento, a Lei 3/2007 lle supuso aos concellos asumir un reto moi importante que como é a xestión da biomasa tanto nas zonas urbanas como nas faixas secundarias. E, desgraciadamente, é algo que nos sobrepasa, que está claro que os concellos, especialmente os pequenos concellos, como podemos considerar os 91 concellos da provincia de Ourense de menos de 100.000 habitantes, vemos que non temos esa capacidade para dar feito algo que a legislación
é verdade que pon na nosa responsabilidade, é dicir, que nós podemos decir que non o damos feito, e é o que decimos, eu polo menos como concelleiro digo moitas veces, pero o problema é que a lei se dice que tens que facelo, non? E iso é algo que é complicado explicarlle aos veciños, pero eu moitas veces digo, pero se non dou feito as zonas públicas, porque a verdade é que o mellor xa levo demasiado tempo como representante público, pero despois de 22 anos acórdome que cando empecé dos 92 núcleos que tiñamos, prácticamente 80 non había que ir a facer limpeza dentro do núcleo, no sentido de que os propios veciños se encargaban de limpar as eiras, os camiños, etc. E hoxe, 22 anos despois, podo asegurarlles que a maior parte deses espazos temos que ir a facer limpeza porque xa non hai. Por un lado, en moitos sitios a poboación está moi avellentada e non pode facelo, pero incluso houve un cambio de paradigma nas persoas que habitan eses núcleos e en moitos casos veu xente nova a vivir para eles, pero que non tiñan esa costume rural e, por tanto, que che din é que eu isto como en Madrid, vamos poñelo por exemplo, límpamo ti que para iso é público e é do Concello. E simplemente con facer ese traballo de limpeza deses espazos públicos xa os concellos en moitos casos nos costa sinceramente chegar. Eu creo que isto é común e por eso tamén quero agradecerlle aos grupos, neste caso, o Grupo Socialista dixo que estaba de acordo, o propio Partido Popular nos trasladou unha emenda que falamos e que nos pareceu a caída, porque é verdade que ao final os concellos temos esa carga en todos, independentemente da cor política, que é o que estamos de acordo, en que non somos quen de afrontala. Aí hai varios factores no que é o conxunto desta problemática. Temos un factor fundamental que sería o cerne do asunto, pero sabemos que eso vai a ir a un curto prazo e eu creo sinceramente que habería que cambiar en boa medida as políticas que se teñen levado adiante a ese respecto, que é o tema do abandono. Se os territorios estuvera traballado, estuvera limpo, estuvera con gandeiría, estuvera con viñedo, etc., pois seguro que este problema non estaría en riba da mesa porque per se estaría xa a biomasa controlada e, polo tanto, non teríamos o problema de lumes. Iso é algo que, ademais, se acrecenta cada ano, non? O que vemos é que cada ano vai quedando esa horta ou o carón do pobo sin traballar. Vale, eso por un lado. E por outro lado temos outro problema que dende logo, dende a miña óptica persoal e compartida cos compañeros do bloque, tamén é moi importante e é o problema da propiedade que temos neste país. É dicir, por iso un dos puntos é que Catastro sexa xestionado pola Xunta de Galiza, ben mediante cesión de competencias ou ben directamente mediante un convenio. Aí entendemos que pode ser a través dun convenio polo menos durante un tempo. Por qué? Porque o sistema de propiedade que temos no noso país é totalmente distinto do que ten no resto do Estado. Aquí todos sabemos que temos o minifundio como factor fundamental. Claro, en Castela-A Mancha a xente ten 3 fincas e en 3 fincas ten toda a súa propiedade xunta e perfectamente delimitada. E esas fincas, ademais, en xeral están traballadas porque son fincas grandes. Aquí temos outro tipo de sistema de inserción no territorio por parte a nosa tradición e as fincas son moi pequenas, moi difíciles de xestionar, en xeral teñen sido abandonando ao longo dos anos e a verdade é que desde a Administración non temos posto as medidas acaídas para que esas parcelas pudieran ser xestionadas por un terceiro. Algún modelo máis alá das concentracións parcelarias que en moitos casos o problema é que teñen chegado tarde, porque cando se fai a concentración parcelaria xa non hai quen a traballe. Entón o que conseguimos é ter toseiras ou xesteiras moi grandes, pero siguen estando en situación de abandono. E iso, ademais, ten conlevado tamén este sistema que temos aquí de forma tradicional, que moitas das parcelas estén sin identificar o propietario. É dicir, non sabemos quen é o propietario, ou ao mellor é de 40 ou de 50, porque foi herdándose sin que se fixera realmente un reparto desa herdanza. E iso, os concellos, neste caso, complícanos dunha forma infinita a xestión. Por qué? Porque non tes a quen requerir para que execute o mantemento desa parcela que é propiedade privada, ou se o tes,
Claro, que mandas 40 requerimentos, que sale máis caro o requerimento que o valor da propia parcela. E ainda por riba isto elevado a que todos os anos o tes que facer. E moitas veces incluso ca paradoxa de que sabes que eses veciños marcharon fai 30 anos a Cuba e tío que fase unha notificación que xa sabes que non vai ir a ningún lado. Co cual, ao final, isto é a pescadilla que se morde a cola e acabamos outra vez no principio. Unha xestión da biomasa que non existe e que acaba levándonos a unha problemática de ameaza de lumes, onde, xa digo, se puido vir incluso aquí na propia capitalidade, non? Que o lume ameazaba as casas porque o territorio non estaba xestionado. Entón, a nosa proposta era abrir un debate, insisto, a proposta era millorable e eu creo que así se fixo por parte do Partido Popular. Hai cousas que, bueno, que podemos estar máis ou menos de acordo, como pode ser en cales serían os criterios para priorizar o tema das zonas de actuación, pero, bueno, eu creo que se chegou a un acordo, se abriu unha porta para iniciar un proceso, non? E tamén é certo que se abriu a porta, a través da emenda do Partido Popular, para que a Xunta de Galiza, que ao final é quen debería, por a capacidade que ten, sobre todo económica e técnica, colaborar nesta función. Nós facíamos un chamamento á Deputación Provincial porque entendemos que a Administración que está para axudar os concellos de menos de 20.000 habitantes, pero é certo que, bueno, que eu, despois de contrastar cos compañeiros do Partido Popular, neste caso, a nosa proposta, pois entendo que efectivamente a Xunta ten que ter un papel fundamental en esta posta en marcha desta nova práctica. E despois tamén, sinaladamente, seguimos apostando porque a Deputación Provincial exerza labores a través de esa nova área que ten, non, de colaboración cos concellos para a xestión, liquidación e cobro dos traballos, e incluso dar ese paso de que sexa a través, neste caso, dese convenio marco que se firmaría, nos propoñíamos entre Concello e Deputación, agora tamén estaría a Xunta, se así fora, para facer esa limpeza subsidiaria e o conseguinte expediente de cara a que esa parcela, se non ten donos ou se os donos non se queren facer cargo, posa incluso revertir á pública, non? E despois, o sexto punto era reiterar a reclamación da transferencia das competencias do catastro da Comunidade Autónoma de Galiza e, mentras isto non se produce, que se estableza un convenio entre o Ministerio de Facenda e a Xunta de Galiza para a xestión deste, co objetivo prioritario de realizar unha revisión inmediata dos datos catastrais e axustalos aos verdadeiros titulares. Isto xa digo que eu creo que é algo fundamental a medio prazo, porque senón vamos a seguir dando patadas a un balón que non vai a ningures, porque no fondo estar reclamándolle a alguén que non o fai sistemáticamente todos os anos, ben porque non sabe que a parcela é súa ou porque non existe titular real, non ten ningún sentido. Xa digo, sendo conscientes de que o problema de fondo é que tan só o 20% da superficie de Ourense hoxe está con aproveitamento agrícola. É dicir, o problema de fondo sigue a ser ese. E aí teríamos que chegar a actuar. Pero a realidade é que isto nos come e temos que intentar poñer os medios para evitar ese problema dos lumes dunha forma o máis rápida posible, nunhas circunstancias que fan que a nosa provincia teña 2.549 núcleos de poboación, 1.585 núcleos diseminados, un total de 3.690 entidades singulares, 2.000 delas con menos de 12 habitantes, e iso metido no monte. Entón, o problema está claro, levamos cunha lei de 2007, xa pasaron moitos anos, e temos que dar un paso máis en intentar solventar este problema. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Deo. Muchas gracias, señora vicepresidenta. Señor Bernardo, me alegro que vayan a aceptar la enmienda de la Diputación, que aunque rebaja... No. Ay, perdón. Del PP. No, doy por hecho que sí.
Vale, me alegro porque en la suya trae dos problemas realmente muy graves, muy difíciles de solucionar, incluso donde la Diputación es el organismo con menos competencia de esta problemática, creo yo. A lo mejor me equivoco, pero creo yo. Y son dos problemas muy graves e incluso con la enmienda de la Diputación creo que vamos a hacer poco, porque lo que usted dice, aquí hay que legislar muchísimo mejor, hacer mejores leyes que permitan que los que están realmente al pie del cañón puedan hacer una buena política. Por lo demás tampoco voy a hablar demasiado y nosotros estamos contentos de que en esta moción y en otra que va a venir que todos los partidos políticos estemos de acuerdo. En el fondo siempre es positivo. Porque si ya no conseguimos hacer nada cuando estamos divididos, imagínense cuando estamos unidos, a ver si conseguimos algo. Y nada, muchas gracias. Y espero que le vaya bien con esta moción. A usted y a todos los gallegos. Gracias. Partido Socialista. Bueno, ben, nós vamos a votar a favor da emenda do Partido Popular. Nós entendemos de que aquí hai un punto de partida que é malo, que é cando se aprobou a lei no seu momento non se recoñecía a realidade de Galicia, non se recoñecía a realidade de Galicia porque nin os concellos teñen recursos. Eu podo falar dentro dos concellos máis grandes da provincia aos máis pequenos, que non teñen recursos e dende logo non teñen persoal cualificado, e dende logo tampouco deberían ser quen atendera a esta competencia que se lle encartou, que dende logo nós pensamos que polo ben do servicio, por exemplo, se falamos en canto á prevención de incendios, debería estar coordinado sempre baixo un mando único, igual que pasa, aquí se fala das mancomunidades, por exemplo, das brigadas, ou tamén se fala, pois tamén vemos como os concellos pois volven outra vez a coller as brigadas de prevención e extinción. Nós entendemos que para que exista un servicio profesionalizado, para que exista unha mellor coordinación, debería facerse baixo un mando único, unha dirección única que debería ser a Consellería de Medio Rural. Vemos como a situación do interior de Galicia, efectivamente, pois un dos problemas é o minifundio. Eu creo que existe xa unha defensa inconsciente do minifundio, porque quen a ten abandonada non sabemos quen é o propietario, de acordo, pero quen sabemos quen é o propietario sempre lle dá un valor moi por riba dicindo dalle o sol a primeira hora, é a mellor finca de todas ou ten auga. E esas cousas ao final acaban imposibilitando que poda haber productividade na terra, no traballo da terra, e iso realmente é o principal problema que temos, que é o abandono. As aldeas quedan sen xente, o cal se agrava simplemente dentro da aprobación da norma. Podemos ver cantos núcleos quedaron abandonados e canta población se perdeu, sobre todo nos máis pequenos, o cal redunda directamente na maior incidencia que podan ter os incendios, co cal tamén se perde patrimonio natural, económico e incluso se poñen en risco vidas. En canto a tamén o problema da identificación, eu creo que é unha cuestión miña, pero eu creo que, por exemplo, tamén a Xunta de Galicia, traballando dende logo con catastro, pois tamén incluso a través do imposto de transmisións poderíamos tamén identificar a moitísima xente que na actualidade sexa propietaria. Eu penso tamén ao mellor que é unha ferramenta que podría ser interesante para poder avanzar, non? Porque fai falta, dende logo, pois moita máis axilidade e a dificultade é grande. Nós tamén entendemos que os distritos forestais que están implantados no territorio, que conocen perfectamente pois tamén as características de cada espacio, pois tamén deberían formar parte, dende logo, creo, da inspección e incluso pois tamén do asesoramento para incluso pois a xente, porque aí atrás rematou o prazo voluntario para a limpeza o 31 de maio e moita xente ainda hoxe non topou quen lle limpe. Quer dicir, por qué? Porque non hai profesionais, se están derivando hacia outros sectores e, dende logo, pois por parte da administración tampouco temos un corpo que poda facer fronte para unha limpeza áxil destes espazos. Por lo tanto, penso que tamén que deberíamos pensar en que a Xunta de Galicia tamén debería ter dentro dese servicio de prevención pois persoal con unha estabilidade suficiente e profesional para poder afrontar estes traballos e que non nos fagamos fora de prazo, porque realmente os concellos non poden asumir
Isto e a realidade é que as fincas, cando vamos dar un paseo, están como están. E, dende logo, pois eu creo que esta é unha cuestión que todos debemos afrontar. Entendemos que isto supón un avance importante, dende logo, se fixera efectiva esta proposta, que tamén o gallá, pois tamén o que se leva traballado e proposto, non só digo dentro do Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento Galego, pero senón a través da propia FEGAN que nos representa a todos, que eso debería ser, dende logo, pois algo que xa debía haber sido efectivo hai tempo, porque é unha problemática e unha dinámica que ten que mudar. E se isto sirve para que por fin vexan que esta unidade e esta proposta que facemos dentro de Ourense poda comezar a cambiar o camiño, pois benvidos sexan. Nós vamos a votar a favor. Moitas gracias. Partido Popular, José Miguel. Bos días a todos e a todas. A verdade é que sorprendeme isto, e foi o que te dicía outro día por teléfono, Bernardo, que tuve que ler cada vez que estaba lendo esta moción, ir ver que estaba firmada por ti, porque normalmente as mocións que faz teñen rigor e concreción. E a verdade que esta parecía un pouco un brindis ao sol. Pero bueno, o fácil despois da renuncia hoxe de Elvira e de Aurentino, e tendo hoxe maioría absoluta, sería coller, votar en contra e listo. Pero, como decías outro día, hai que abrir debate. Entonces fixemos casi unha emenda máis grande que a moción. Entón vou explicar as 5 emendas que propuxemos e listo. No primeiro dos puntos é simplemente engadir na ecuación, como ben dixeches antes, a Xunta de Galicia. A segunda das emendas é, no segundo dos puntos, a primeira parte creemos que está correcta, pero indicas que a poboación como factor para medir os criterios. E eu creo que é mellor poñer uns criterios de carácter técnico e obxectivo, polo tanto, aquí o que engadimos é que os criterios poden ser outros, pero sexan un deles a superficie total do concello incluído en zonas de risco seguindo os plans de prevención, o número de núcleos de poboación afectados, a dispersión do hábitat, o grado de abandono das parcelas, os antecedentes históricos de incendios forestais, a capacidade administrativa e técnica do concello, a pertenza ou non a unha mancomunidade con brigadas operativas, que recordemos que hai 4 conveniadas entre mancomunidades, Diputación e Xunta. A terceira das enmendas é o punto 3, no que falades de 1 millón de euros, e como non hai ningún tipo de criterio técnico, pois mudámola por poñer que o ente provincial comprometes a dotar esta colaboración con a partida orzamentaria inicial no ano 2026, priorizando o reforzo das brigadas conveniadas entre a Diputación e a Xunta nas mancomunidades para que poidan asumir os traballos de roce e limpeza nas parcelas en propietario coñecido ou con procedimentos de investigación abertos. Logo o resto dos puntos, o 4, o 5 e o 6 nos parecen correctos, e engadimos 2 a maiores. Un, polo tema dos convenios coas mancomunidades, que existen agora mesmo en 4, polo tanto, a Diputación Provincial estará a Xunta de Galicia a sinatura dun convenio de colaboración para estender estas actuacións aos concellos que non pertencen a mancomunidades mediante a posta en marcha de proxectos piloto comarcais nos concellos con maior número de parcelas en abandono, e a dotación de técnicos da Xunta por comarca con funcións específicas de apoio aos concellos na tramitación de expedientes de execución subsidiaria, identificación de titulares e xestión de comunicacións previas. E a última das emendas é a quinta, que tamén é unha engádega, que non lle gustará ao señor Rafa porque é instar, e xa sabemos que dice que non vale para nada instar, pero bueno, e sobre todo as competencias que nos delegaron os concellos, unhas competencias que son impropias e que non damos asumido. Entón, na Diputación de Ourense, instar a Xunta de Galicia a realizar unha revisión do marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxectivo de avaliar a viabilidade de que sexa a propia Xunta quen asuma directamente con medios propios a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares nas parcelas sen identificar. Esta revisión deberá ter en conta a complexidade administrativa que supón para os concellos a tramitación destes expedientes, a falta de medios técnicos humanos na maioría dos municipios rurais, o interese público e supramunicipal que representa a prevención estrutural de incendios forestais.
dado que vamos a votar todos a favor e me queda a mitad de tempo, e como decía antes de abrir debate, na Deputación de Lugo levades vos o tema de medio rural, se non me confundo, entón simplemente para preguntar como funciona en Lugo a limpeza por parte da Diputación das faixas secundarias e con cantos cartos se mete no presuposto da Diputación de Lugo por parte do Bloque Nacionalista Galego nas faixas secundarias. Gracias. Rematamos. Segundo turno. Benega, Bernardo. Sí. Bueno, respecto do último, porque non me escapo, non o sei, preguntarei, pero tamén lle digo unha cousa, a realidade da provincia de Lugo a nivel agrogandeiro é bastante distinta que a nosa, máis alá da zona da Limia. Nós aquí temos un problema moito máis forte de abandono, sin dúbida en Lugo, e incluso, fíxese, porque eu son de Lugo, e sempre digo o mesmo, o tema dos núcleos é moi distinto en Ourense que en Lugo. A realidade é distinta, é dicir, aquí temos moitos núcleos. En Lugo normalmente hai un núcleo principal do concello, despois o que hai son ganxas, é dicir, pequenos entornos, pero ao mellor con 2, 3 casas, non son povos como aquí, para que nos fagamos unha idea, polo menos esa é a realidade que eu coñezo, non? Entón, claro, a realidade incluso a nivel do funcionamento do tema das parcelas, e ademais ali o minifundio, ainda que existe moito menos que aquí, porque non sei se sabe a figura do millorado. Ali en Lugo normalmente a propiedade quedaba para non quedaba repartida entre tanta xente, co cual ao final as parcelas son en xeral moito máis grandes que aquí e polo tanto moito máis doadas a nivel de traballalas, non? Hai cousas incluso que eu creo que habría que estudiar, e digo por qué. Moitas veces me toca facer labor pedagóxica, porque é verdad que se puxo a data de 31 de maio para facer as limpezas, pero creo que habería que distinguir, porque non é o mismo unha parcela que se limpa todos os anos e que se fai un aproveitamento para a erva que unha parcela que non se limpa nunca. Porque claro, a min ven máis xente e diceme, no, que xa foi o 31 de maio e teño a finca. Claro, pero que se vai a aproveitar para erva seca, lógicamente a 31 de maio, sobre todo se ven un ano chuvioso, non ten ningún sentido segala. Haberá que esperar, pois eso, hasta mediados de xuño, incluso ata xullo en alguna ocasión. E a lei é igual para todos. E iso é complicado de facerlo entender a ciudadanía, pero é a realidade. E ademais eu quero que siga vivindo o tío que corta erva, porque iso é o que me garantiza que a futuro esa superficie vai estar limpa, non? Entón, habría moitas cousas. Xa digo, este é un debate que eu creo que é importante abrir nun momento. E é máis, digolle máis, fíxese vostede, desde o Bloque Nacionalista Galego lle falo, o tema o mellor de mirar, falaba o compañero do Partido Socialista, o mellor o tema non é brigadas, o mellor o tema son empresas, como el ben decía, non? O tema de empresas por zonas que fagan esta labor, e digamos que esta parte da administración sería a que lle permitiría traballar nos meses que a xente non anda desesperada buscando quen lle limpe, porque estamos falando en moitos casos de parcelas que levan anos e anos sin limpar e que xa o obxectivo básico sería que se limparan, incluso non me importa en xaneiro ou febreiro, porque sería un paso moi importante, e despois, cando chega maio, que sí que a xente anda desesperada, pois que se dedicaran a eso. Pero isto permitiría dar unha continuidade no tempo a esas empresas privadas, non? Que se territorializaran e dera esa continuidade no tempo a ese tipo de servizos en territorios que en moitos casos ademais estaría moi ben porque teríamos a xente ligada ao territorio traballando no territorio, non? Entonces, eu creo que é un debate importante, interesante, que ten moitas aristas, moitos puntos, pero que logo que hai que abrir. O sea, eu teño claro, e por eso agradezo tamén que o Partido Popular, ainda que consideren que, bueno, que a miña moción era millorable, pois seguro que sí, desde logo, é importante que se fagan aportacións, e incluso neste caso que metamos a Xunta no allo porque é quen ten os recursos, non nos confundamos, non? Por que o tema de se a Diputación sí ou non? Bueno, a Diputación en principio está para axudar a aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes. Entonces, si isto estamos a falar de que un dos problemas
máis graves, máis serios que temos hoxe nos concellos, aseguro, porque eu levo desde fai 4 semanas o mellor o 70% das consultas que recibo e dos expedientes que me entran é por limpeza de fincas, e iso é continuo, e en moitos casos de que ademais xa me sei a historia da finca, o sea, xa sei que o tío está en Cuba, que non hai forma de tal, ou ás veces pásame tamén con certo tipo de persoas que me dicen, no, é miña, pero non é miña. Como que tú? Claro, non, porque o meu pai morreu, efectivamente, pero en catastro sigue estando o seu nome, somos 3 irmãos, e por que teño que limpar eu e non os outros 2? E claro, e chegas aí a ese punto no cual catastralmente está eso limitado e que lle fago? Entonces, eu creo que é importante tamén que se poda facer esa función de labor de inspección, sancionadora e execución subsidiaria, e se ten que pasar a administración, pois que pase, pero nos afogamos moitos trámites, desde logo. Bueno, nada, era un pouco o que quería engadir ahora. Moitas gracias. Deo. Muchas gracias. Muy brevemente. Bernardo, tienes toda la razón del mundo. Y lo que yo vine a decir aquí desde el principio de este pleno es que el mayor problema que tenemos hoy en día en España es legislar bien. Vosotros, los que estáis al pie del cañón, sabéis cuáles son los verdaderos problemas de las personas. Entonces, aunque voy a hacer un poco de demagogia, en vez de legislar y hacer leyes que ayuden a que todo funcione mejor, pues se llevan una de, a partir de ahora el Congreso de los Diputados solo se puede llamar Congreso. No, oye, es una exageración, pero es que es así. Es que llevamos años y años, como dices tú, desde el 2007. ¿Por qué no se mejoran las leyes? ¿Por qué los verdaderos problemas no se coge el toro por los cuernos y lo hacen mejor? No lo sé. Es mi duda, perdonad. Pero bueno, totalmente de acuerdo y espero que esta moción sirva para algo. Moitas gracias, Partido Socialista. Ben, bueno, curiosa maneira de consensuar a moción o Partido Popular con esos golpes, non? Pero, bueno, vou dicir unha cousa ao deputado do Partido Popular. En Ourense, no 2024, houve 290 incendios e herderon 1.240 hectáreas, e en Lugo houve 98 e herderon 396. Quero dicir que non é a mesma preocupación que poden ter os de Lugo que podemos ter os de Ourense. É simplemente, eu vivín 2 anos, pero, bueno, simplemente cando vamos por Lugo podemos mirar por laos como están as fincas. E aquí vayamos onde vayamos, como dicía o compañero Benega, quitando na zona da Limia, incluso en Berín, pois tamén. Pero o resto está complexo. E temos un problema moi grande, cando as mesmas personas, que as mesmas parcelas, lle notificamos todos os anos e volve estar a maleza outra vez. E a ninguén ten ningún tipo de interese en poñelo a mellor a disposición por alguén que queira traballarla, que sei que non é doado, pero, por exemplo, había a figura do Banco de Terras, que tampouco se explotou convintemente, seguro que tuvo moitos... se presentou mal, con moita problemática, pero, sin dúbida, é unha das solucións que ten que ter Galicia e, sobre todo, a provincia de Ourense, porque non pode ser que estemos de forma recurrente e despois que fai a administración tamén con esas parcelas. Eu creo que a idea de que obviamente a Xunta de Galicia se faga cargo, que é quen debería, porque a norma non responde na realidade, e esa realidade fai que sexa urxente, porque cada verán que pasa perdemos patrimonio natural, perdemos riqueza, a erosión da terra, o investimento que se fai mismo en extinción de incendios é altísimo, mentres o que se fai en prevención é baixo, pero que a prevención debería ser puntual, porque debería ser, poñendo as terras a producir, prácticamente non debería ser necesario máis que en casos concretos, pero, dende logo, non pode ser que perdamos riqueza, porque é a única forma que podemos asentar poboación, dende logo, no noso rural. E a xente non quere vivir. Aquí, a diferencia que temos aquí na provincia de Ourense é que calquer persona que ten unha vivenda ten un problema que está rodeado de silvas. Está rodeado de silvas, o que se foi para Argentina non se dá topado, o que se foi para unha casa que está caendo, e eso non é un elemento atractivo para que a xente veña, e os que estamos aquí todos coñecemos o rural perfectamente de Ourense. Polo tanto, o que si pediría, que non nos vamos poñer aquí na moción, pero de logo como vostedes nos instan a que nos falemos cos deputados nacionais ou co goberno
do Estado, sí que lle pediríamos que falen cos seus compañeros da Xunta de Galicia, que tomen en consideración esta proposta, que tomen en consideración tamén os traballadores que están a pé do territorio, como son os axentes que se atopan nos distritos, que conocen perfectamente a realidade que temos nas nosas comarcas, hai que lle trasladen, que os escoiten e que se tomen medidas urxentes para revertir esta situación que, como digo, cada ano se agrava. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Partido Popular. Pois, por contestarte brevemente, visite vostede un pouco o sur da provincia de Lugo, que eu cada vez que vou por ali están bastante peor que os concellos de Ourense no tema de limpeza. E só te vou dicir un dato, o Concello de Sober emitiu 11.000 notificacións de limpeza. O sea, 11.000. Para que... Bueno, según vostede está todo ben en Lugo, non convenian os tractores aquí como nada, pero bueno, era simplemente por sabelo, pero igual o que hai que facer, igual vostede coñece o norte de Lugo, é que o sur de Lugo, a Ribeira Sacra Lucense, pase a ser da provincia de Ourense, listo, porque se non tiñen problemas ali cos lumes como temos aquí, pois bueno. E despois, simplemente dúas cousas. Sempre dice moita xente que os lumes apagan no inverno, e é unha mentira, os lumes apagan fixando poboación no rural e, sobre todo, fixando poboación no sector primario. E unha última cousa, Bernardo, me gusta vostede que tamén apoia a empresas privadas e que sexa o sector privado e non o público que faga isto. Bueno, nada, e moitas gracias a todo o mundo por votar a emenda a favor. Gracias. Segundo turno. O terceiro turno. Sí. Vale. Nada, Peche, vamos. sí, evidentemente, además, creemos que é unha oportunidade poñer en marcha... A ver, hai cousas que eu creo que sí que iban ben encaminhadas, como o Banco de Terras, despois paralizouse un tempo, ahora parece que se reactivou, pero así a medias. E eu, e despois as aldeas modelo, pois foi un esforzo ímprobo, porque se levou muitísimos millóns de euros, e a verdade é que eu creo que desgraciadamente non están a funcionar, non? E ademais só é algo moi cativo. Temos que pensar en medidas realmente que podan actuar sobre a maior parte do territorio. A este respecto, indicar que, aínda que pareza mentira, un territorio tan abandonado como o noso, eu coñezo o caso de empresas que tuveron que marchar daqui, empresas ligadas ao sector agrogandeiro, que tuveron que marchar daqui por non disponibilidade de territorio. E que iso é algo que sí, que estou de acordo, que habrá que legislar para isto. O que pasa é que ás veces é complicado, e é complicado porque eu personalmente, xa non o digo neste caso como organización, sería drástico. Sería tan drástico como decir, non, miren, aquí todo o mundo ten que poñer as parcelas o seu nome. Vamos dar un plazo, me dá igual, dun ano, de 2 ou de 3 ou de 4. Poñamos un momento de partida. Pero aquí todas as parcelas deste país teñen que ter un propietario con nome, apelidos, DNI e enderezo de notificación. E se non hai ninguén, oiga, mire, pois é que non hai ninguén, entón esas parcelas podense a disposición de un terceiro que poda realmente traballalas e darlle un rendemento e, polo tanto, mantelas limpas. Que pasa? Que eso sabemos que é complexo a nivel político, pero creo que chegará un momento en que hai que facelo, porque non vai quedar outro remedio, porque senón, quen demos xestiona a limpeza de todo o territorio galego? Quen pon en valor todo isto? Sobre todo nun territorio tan rico como o noso, porque, encima, o paradigma é que estamos a falar de que nós temos capacidades productivas moi superiores a países como Finlandia, onde, por exemplo, a masa forestal supón un 10% a industria forestal do seu PIB, non? Entón, como é posible isto? Que aquí non teñamos eso moito máis desenvolto? Bueno, pois porque ata agora, eu sinceramente o digo, creo que non se teñen posto en marcha políticas efectivas e valentes que nos leven cara aí. E chegará un momento en que hai que facelo, porque tamén é verdade que cada vez iso é máis sinxelo, cada vez hai menos xente que sepa onde están as fincas, que lle teña apego ao territorio, e agora, cando chegaron as cartas, no noso Concello tamén, había xente que a ver como nos las daba, non? As parcelas, que non sabía ni onde as tiña. Pero eu creo que debemos de avanzar cara aí, de poñer isto en riba da mesa e intentar facelo xa, porque canto máis tempo pase, tamén máis difícil vai ser atopar xente que queira traballalas, porque a xente xa se marchou. Entón, humildemente, dentro do bloque, alegámonos de que isto se poña en marcha, que efectivamente, de cara a Xunta, vayamos xuntos todos os grupos políticos da provincia de Ourense e plantexemos algo que efectivamente nos abafa todos os veráns e que por agora, máis ou menos temos ido librando, pero en calquer momento, cos lumes estes de quinta, sexta xeración, pode pasarnos unha desgraza xa non de perda de biodiversidade, de perda económica, sino tamén de perda de vidas humanas, e despois todo
todos nos chamamos a engaños, non do que podíamos ter feito e non fixemos. E os concellos, desgraciadamente, o gallato éramos capacidades, pero non temos capacidades máis alá de colaborar de algún xeito, pero eu creo que o forte ten que estar por parte do catastro e por parte, neste caso, da Xunta de Galiza, coa colaboración, sí, de Deputación e de Concellos, pero para poñer coto a unha situación que cada ano vai a máis, porque non vai a menos, vai a máis. Nada máis, moitas grazas. Pois, moitas gracias. Votamos. Sí, eu, ainda que non estuve no debate, sí estuve no, como falamos outro día na Xunta de Portavoces, estuvemos vamos, en toda esta negociación. Eu primeiro quería, bueno, dar gracias por traer esta moción, porque eu creo que é un caso de aportación realmente os problemas que ten a provincia e neste caso a provincia e os concellos, que aquí estamos casi todos, bueno, somos ou concelleiros ou alcaldes, non? E efectivamente eu creo que o xiro que lle demos a partir da iniciativa que fixo o Bloque Nacionalista Galego pode resultar útil por menos para salvar aquelas cuestións máis urxentes, non? É dicir, todos os anos sabemos que a franxa secundaria é a responsabilidade subsidiaria dos concellos, todos constatamos de que non temos capacidade para facelo, os concellos, e por lo tanto, e cada vez, lóxicamente, o problema vai a maiores. Pero é certo que hai un punto que é eso que cando tramitas todo o procedimento e remata con que o dono é desconocido ou que hai 20 herdeiros e que nadie se fai cargo diles, porque son os dous máis ou menos supostos, ou o terceiro que ven, como ben dicía Bernardo, que era o tema de que as fincas son de dueño desconocido hasta que fagas algo e aparezca alguén reclamándoche incluso daños e perjuicios. Efectivamente, nese caso, eu creo que o debate que tuvemos e o acordo que tuvemos, eu creo que vai un pouco además na liña do que esta institución leva facendo ca Xunta. E é que, por unha parte, nei o sentido da emenda, primeiro, evidentemente, constatar a necesidade que os concellos, partindo da moción, teñan cubramos esta necesidade, que é imperiosa, que non temos capacidade de facelo, de limpar esas fincas que crean peligro e que non se sabe de quen son, ou de que non se sabe de onde está o que é o titular, e, por outra parte, efectivamente, que se involucre ou involucremos a Xunta de Galicia. Creo que no marco da cantidad de convenios que temos en materia de prevención e extinción de lumes, que a Xunta, donde esta Diputación é pioneira, foi pioneira no caso dos tractores, é pioneira no caso das mancomunidades, ahora mismo das 4 mancomunidades, en donde hai brigadas con material e demais, facendo labor de prevención na mancomunidade de Monterrey, na de Zalanova, na do Ribeiro e na de Carballiño. Non hai 4 brigadas con moitísima maquinaria facendo esa labor de prevención. Eu creo que aí eles xa poden botar unha man eu creo que no marco dese convenio xa podemos solucionar parte destes problemas, creo, en donde non temos esa posibilidade, evidentemente, que non pertencemos a ninguna desas mancomunidades, pois evidentemente habrá que a Xunta de Galicia, neste caso, chegar a un acordo onde a Diputación tamén axude e, en definitiva, os concellos nos resolva eses problemas máis imperiosos. Creo que é unha moción, sobre todo a construcción final que fixemos entre todos, unha moción moi útil, dende logo para a seguridade e tamén moi útil para salvaguardar a responsabilidade dos concellos, que ao final somos os responsables xurídicamente de non limpar estas franxas secundarias. Entón, eu insisto, ainda que non estaba en parte do debate, efectivamente, creo que é un acordo que nos vai a beneficiar a todos e creo que entre todos lo debemos sacar para diante porque sería outro exemplo de como nos involucramos na solución de problemas reales. Gracias a todos por a aportación. Bueno, votamos logo, se parece. Perdón, hai que votar primeiro a emenda, se votamos a emenda, a inclusión da emenda, sí. De acordo? E entonces agora votamos a moción con esta emenda, vale? A favor. Vale. Pois unanimidade e vamos a intentar conseguir algo que é bo para todos. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción neste caso, punto 11, moción do Grupo Popular para reclamar ao Goberno de España deducións fiscais especiais para as persoas residentes en municipios de menos 5.000 habitantes. Ten a palabra Patricia Torres.
Gracias, presidente. Tomo a palabra para defender esta moción que presentamos dentro do Grupo Provincial Popular co único obxectivo de reclamar para a provincia de Ourense un trato xusto e equitativo no ámbito fiscal, especialmente para os veciños e veciñas que viven nos concellos de menos de 5.000 habitantes. O porqué da moción, a realidade é clara. Ourense leva décadas sufrindo un proceso severo de despoboamento, máis do 80% dos nosos concellos teñen menos de 5.000 habitantes. Temos unha poboación envellecida, con idade media de 51,3 anos, e unha perda de máis de 136.000 habitantes dende o ano 71. Só o 15,4% da poboación ten menos de 20 anos, mentres que o 26% supera os 65. Vivir no rural custa máis, desplazamentos máis longos, menos servizos, peores conexións e menos oportunidades. E a pesar diso, as persoas do rural seguen pagando os mesmos impostos que quen vive nas cidades ou nas zonas máis poboadas. Por iso é necesaria unha discriminación positiva, real e urxente, porque quen elixe vivir no rural está facendo un esforzo maior e merece ser compensado. Non estamos inventando nada. É unha solución que xa funciona. Outras provincias, como Soria, Teruel ou Cuenca, xa foron recoñecidas como zonas escasamente poboadas e dende 2022 aplican deduccións fiscais de ata o 20% do IRPF grazas aos orzamentos xerais do Estado, como nós aínda non temos, como neste caso aínda non hai para 2025, aínda estamos a tempo de chegar. E é que os datos comezan a demostrar que aínda que non fan milagres, si funcionan. Máis de 3.600 empregos xerados nas 3 provincias. O PIB de Cuenca medrou un 7,7% no 2023, por exemplo, e varios municipios xa reverteron a perda de poboación. A afiliación da Seguridade Social aumentou e a población estabilizouse. Son avances modestos, pero reais, precisan tempo, e se funcionan alí, porque aquí non. Non pedimos privilexios, pedimos igualdade de trato. A moción solicita a modificación da lei do IRPF para permitir deduccións de ata o 20% para residentes en concellos de menos de 5.000 habitantes, a inclusión oficial da provincia de Ourense no mapa estatal de zonas escasamente poboadas e que estas deduccións se estendan tamén a outros concellos galegos con situación semellante. Esta medida non ten custo para concellos, pero sí ten un impacto directo nas economías das familias do rural. E créanme que os que foron coñecedores desta moción están expectantes por saber que é o que van a votar vostedes. A Xunta de Galicia xa leva tempo facendo a súa parte co programa de impostos cero no rural, as deduccións no tramo autonómico e do IRPF, non nacementos ou adopcións, alugueiros, eficiencia energética, tecnoloxía, acollemento, vivendas ou en aldeas modelo ou inversións en centros históricos. Onde a Xunta ten competencia, bonifica. Lembremos que non ten competencias en medidas fiscais en actividades económicas. Pero falta o compromiso do Estado. O rural galego tamén paga impostos ao Estado e ten dereito a recibir tamén beneficios fiscais no tramo estatal. Por outra banda, non imos aceptar as súas enmendas. E saben por qué? Respetamos todas as posturas, pero non podemos aceptar emendas que desvirtúan ou anulan o fondo da nosa moción. A emenda do BNG é unha emenda de sustitución que elimina toda a nosa proposta concreta. Fala dunha lei fiscal galega que hoxe non é viable. Galicia non ten réxime foral, non pode legislar sobre o IRPF estatal. O que propoñen é un brindo ao sol. Mentres vostedes, señores do BNG, fan políticas de titulares, nós propoñemos medidas aplicables mañá mismo. En esta emenda non só ignoran a realidade legal e competencial, senón que renuncian á oportunidade de darlle unha resposta inmediata ás persoas que viven no rural. Rexeitan unha solución efectiva só por vir do Estado e iso é poñer a ideoloxía por riba das necesidades da xente. Queda claro que o BNG utiliza esta moción para volver ao seu discurso habitual de reclamar un sistema fiscal galego propio. Podemos ter este debate noutras sedes, pero aquí non se trata de debater sobre competencias, senón reclamar un dereito concreto, factible e inmediato, que xa se aplica noutras zonas de España. Esperar a unha reforma completa do sistema competencial é condenar os nosos concellos pequenos a seguir agardando indefinidamente. A emenda do PSOE é aínda máis preocupante. A emenda do PSOE elimina totalmente esta reclamación ao Goberno central e desvía a responsabilidade cara á Xunta de Galicia que leva anos actuando no seu tramo autonómico do IRPF. Evita completamente reclamar ao Goberno central o que sí se está aplicando noutras provincias. É unha maneira elegante de non incomodar a Pedro Sánchez, aínda que iso supoña renunciar a beneficios para os seus propios veciños. Iso non é facer política, é renderse ante o superamo, por non decirlo de outra maneira, e ser educada.
Especialmente grave porque o PSOE goberna un concellos de menos de 5.000 habitantes e coñecen perfectamente as dificultades que aquí denunciamos. E, aínda así, prefiren quedar ben en Madrid antes que defender os seus veciños. Esta é a verdade. Esta emenda é unha evasiva cobarde, unha fórmula para non molestar o seu xefe político mentres deixan sen resposta, literalmente tirados o que máis os precisan, que neste caso tamén son votantes de vostedes. En definitiva, xa remato esta primeira intervención, esta moción é unha proposta seria, viable e útil, non é excluinte, complementa as políticas da Xunta e busca sumar o apoio do Estado. Vai de xustiza fiscal e de igualdade territorial, vai de poñer a provincia de Ourense no lugar que lle corresponde. Se noutras provincias xa está funcionando, se xa temos os datos e o respaldo da Unión Europea, se xa sabemos que non custa aos concellos, pero si axuda a xente, entón só falta unha cousa para conseguilo, vontade política. Espero que nos próximos minutos reflexionen e voten con sentido común e coherencia e non por seguidismo político. Pedimos o apoio desta moción con claridade e sen excusas, porque Ourense tamén merece avanzar, Ourense e os seus veciños do rural desta provincia merecen todo o noso apoio. De momento nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor presidente. Esta moción la iba a defender mi compañero, incluso amigo, Antonio Fernández, y como no ha podido venir por problemas distintos, voy a leer yo la moción. Perdonad. Le digo perdonad porque no me gusta nada leer. Mociones. Desde nuestro grupo vamos a apoyar esta moción porque creemos que va en la línea de lo que muchos vecinos nos vienen reclamando desde hace tiempo. Que se escuche a la provincia de Ourense y que se le dé un trato justo. Es evidente que quienes viven en el rural no lo hacen por comodidad, sino por compromiso, por arraigo y muchas veces también por falta de alternativas. Y si queremos que la gente se quede, o incluso que vuelva, hay que empezar a tomar decisiones valientes también desde el Estado. Esta moción no lo soluciona todo, pero apunta en la buena dirección. Esperamos que no quede en un cajón y que tenga un recorrido más allá de este pleno. No vamos a aceptar las enmiendas porque, sinceramente, desvían completamente el foco de la moción. Aquí estamos hablando de una cuestión que compete al Estado y esto es algo que yo añado. Siempre me ha parecido de mala educación las enmiendas de sustitución, porque para eso se hace otra moción y ya está. Y sigo. La deducción del IRPF se reclama aquí, la misma que ya tienen otras provincias como Soria o Teruel. Depende del Gobierno central y de los puestos generales del Estado que esto se lleve a cabo. Agradecemos el intento de aportar, pero creemos que las enmiendas desvirtúan la moción y diluyen el mensaje. Lo que se pide es claro: igualdad fiscal para Ourense respecto a otras zonas despobladas de España. Nada más y muchas gracias. Moitas gracias. Seguimos, Venega. Bueno, pois... A ver, de entrada, a min gustaríame casi facer preguntas, porque o mellor estou enganado. Pero a verdade é que da lectura da moción, por iso fixemos unha emenda de substitución, porque a verdade é que quedei desconcertado por varias cuestións. Primeiro, fan mención a que en 3 provincias, Soria, Teruel e Cuenca, se practican retencións no IRPF, ou perdón, deducións de un 20% no IRPF. Eu, da información que recollín, non é así. Primeiro, Soria é da Comunidade Autónoma de Castela e León, e o que si se practica en Castela e León son deducións por compra de vivenda, por libros e demais, similares ás que fai en Galicia. Teruel, que é da Comunidade Autónoma de Aragón, sí que existe unha lei autonómica, unha lei propia, a 13/2023, que tamén establece deducións en IRPF, en vivenda e libros, pero é propia da Comunidade Autónoma. E en Cuenca, efectivamente, tamén é Comunidade Autónoma e Castela-A Mancha, e aí si hai unha lei 8/2013 da propia Comunidade Autónoma, que despois volverei a referirme. Entón, con todo isto, hasta onde eu cheguei, as deducións todas que se practican en determinadas comunidades autónomas son porque ali existe unha lei propia que establece as deducións no tramo autonómico, non no tramo xeral do IRPF. Entón, gustaríame
que me dixeran, que me documentaran, porque eu, nin o meu grupo, as encontramos. En segundo lugar, solicítase incluir Ourense en zonas escasamente poboadas. A ver, aquí tamén estou desconcertado porque eu teño o DOGA do 10 de febreiro de 2017, unha orden da Consellería de Facenda, por a cal se determinan as parroquias que teñen a consideración de zonas pouco poboadas en áreas rurais de Galiza, a efectos das reduccións fiscais que practica a comunidade autónoma. E aí aparece despois, neste decreto, unha relación de todas as parroquias, entre elas podo dicir a propoñente, non? No seu concello está Alvarellos, Astureses, Brués, Cameixa, Cardelle, Freás, Sendive, Xurenzás, Xubencos, Laxas, Moldes, Moreiras, Pazos de Arenteiro e o Regueiro. Figuran xa como zonas escasamente poboadas neste decreto da Xunta de Galiza. En terceiro lugar, fan mención a unha serie de indicadores por os cales Ourense debería estar incorporada dentro destas zonas de escasamente poboadas. Se fan mención a que, entre outras cousas, hai dificultades de acceso a servicios básicos como sanidade, o transporte, educación, e que, por tanto, estamos nunha clara desventaxe con respecto a outros os núcleos urbanos, non? Que se perdeu desde 1971 136.000 habitantes, que a media de idade é moi alta, bueno, en fin, unha serie de cousas. Pero, a ver, o Partido Popular leva gobernando toda a santa vida nesta Diputación e a maior parte do tempo na Xunta de Galiza. Algúnha responsabilidade terá entón nesta foto que están vostedes mesmos facendo aquí, non? Por iso tamén me quedo así un pouco sorprendido. E despois, na catalogación que falan de zonas escasamente poboadas, ustedes refírense a todos os concellos de menos de 5.000 habitantes, pero é que a propia normativa europea establece que as zonas escasamente poboadas non é por fixación ou por número de poboación, sino que é por densidade de poboación. Porque hai zonas moi escasamente poboadas que teñen máis de 5.000 habitantes, pero porque hai unha densidade de poboación moi baixa. Bueno, dito isto, por iso digo que con respecto a estas cuestións quedei un pouco desconcertado e gostaría que me aclararan estas cousas, sobre todo a que fai referencia a que as deduccións son autonómicas, non de ámbito estatal. Pero, volvendo tamén ao fondo do asunto, dentro do Bloque Nacionalista Galego entende que unha reducción xeral no IRPF quizáis non sexa o máis xusto. Eu vou poñer un par de exemplos. Acaba de comprar unha casa nun concello escasamente poboado de Ourense, un cantante famoso con enormes recursos económicos, imaginémonos que se dá por censarse aí, e que pasa? Practicamos xa no IRPF unha deducción do 20%, ou todas aquelas persoas que viven en avión, que son de avión, pero que viven fora, que agora se podan censar aquí e que teñen enormes recursos económicos xerados en outros puntos do planeta, e que lle facemos unha deducción tamén do 20%. Home, a nós pareceríanos ben, sempre cando tamén eso tuvera un límite, efectivamente, as rentas máis baixas, que, por certo, as rentas máis baixas son as que menos deducción necesitan no tramo no IRPF, porque na inmensa maioría dos casos xa se lle devolve, non digo todos, pero na inmensa maioría dos casos, todo eso que se lle retén xa se lle devolve. As que se lle retén máis son as rentas máis altas. Entón, en fin, aí non estamos nós moito por definir así para todas as persoas no tramo do IRPF. O que sí defende o Bloque Nacionalista Galego, efectivamente, para as zonas escasamente poboadas ou para as zonas rurais, é que haxa bonificacións a actividades económicas. Bonificacións ás actividades, eso sí que xenera economía. Eso sí que é economía rural e, por lo tanto, eso sí que afianza poboación no medio rural. Ten que estar ligado, lóxicamente, a que residan e que incluso se generen emprego. Por lo tanto, bonificacións ou incluso exencións, fixaden do que falamos, incluso mellor, por decir, o máis coñecido, o imposto máis coñecido que hai, que é o do IBE, o 21% de IBE, que problema habería a que as actividades económicas autónomos a inmensa maioría das persoas que promoven esas empresas, pois puderan estar libres de facturar con IBE. Naqueles concellos, en fin, por densidade ou por escasez de poboación. Entón, o que quixera é que se nos aclaran estas cuestións, nos plantexamos unha emenda e aí vou facer mención precisamente ao que decía a portavoz do Partido Popular. A nosa emenda vai no sentido de, efectivamente, lexislar, e dicía que non temos competencias. Home, eu teño aquí do Boletín Oficial do Estado
do 12 de xullo de 2021, Comunidade Autónoma de Castela-A Mancha, que antes me refería, non? Lei 2/2021 de 7 de maio de medidas económicas, sociais e tributarias frente á despoboación pro desarrollo do medio rural de Castela-A Mancha. É unha lei na que establece no artigo 12 as zonas, define as zonas escasamente poboadas e froito desta lei no tramo autonómico practícase unha deducción aqueles concellos que teñen entre as de intensidade de poboación media, non? Que teñen entre 2.000 ou 5.000 habitantes entre un 15 ou un 20% de deducción no tramo autonómico. E aquelas persoas que teñen a súa residencia en zonas de extrema despoboación, por o tema da densidade, pódese chegar a practicar un 25% de deducción na cuota íntegra autonómica de concellos menores de 2.000 habitantes ou de 5.000 habitantes. Isto é unha lei da Comunidade Autónoma de Castela-A Mancha. Por tanto, teñen absolutas competencias como poderíamos ter aquí neste país. O que pasa é que non a hai. E aquí defínense, en esta hai outras, como por exemplo, en Aragón, a Lei 13/2023 de dinamización do medio rural, donde se establecen tamén un réximen especial de fiscalidade diferenciada en Aragón. Ou, recentemente, en Cataluña, acaban de aprobarse un estatuto para protexer a Cataluña rural. Está pendiente de publicación, pero acaban de aprobalo recentemente, isto foi o día 17 de xullo. Por tanto, as comunidades autónomas lexislan para favorecer as actividades económicas no medio rural. En algunhas nos tramos do IRPF. Xa digo que nós pensamos que aí, en todo caso, teria que ter un límite. Por tanto, Galiza ten todas as competencias e todas as posibilidades de facelo. Nos o que pedimos, entón, na nosa moción é que se desenvolva esa capacidade que temos de lexislar. Moitas gracias. PSOE. Bos días a todos e a todas. Bueno, eu empezaría dicindo que, Patricia, coincido plenamente contigo na situación, na descripción da situación que acabas de facer da nosa provincia. En termos de pérdida de población, de envexecemento, de saldo vegetativo, todo isto nos sitúa no último posto do ranking do Estado e da nosa autonomía en cuanto a termos socioeconómicos. Se a todo isto sumamos, porque ainda hai datos peores, se a todo isto sumamos que máis do 50% da población da provincia é pensionista, que o importe medio das pensións en Ourense é 400 euros inferior á media do Estado. Repito, 400 euros inferior á media do Estado. 920 euros en Ourense frente a 1.311 no resto de España. Que a respecto dos que teñen a fortuna de traballar nesta provincia, que non é todo o mundo, temos unhos datos bastante reguleiros neste sentido tamén, o salario bruto medio en Ourense é de 20.355 euros. É inferior en 8.000 euros o salario medio de España, segundo o Instituto Nacional de Estadística. E é 5.200 euros inferior á media dos salarios en Galicia. O que fai que a nosa provincia se sitúe no furgón de cola de todos os parámetros socioeconómicos. Eu creo que a pregunta que temos que facernos é moi evidente tamén, como decía antes Puga. Que responsabilidade teñen os que nos levan gobernando nesta provincia desde tempos inmemoriales? E que vostedes nos dan estos datos e parece que viñeron aquí, que acaban de chegar, que están de vacacións, non sei, que viñeron como Jacome a darse un baño nas termas ou a probar os viños da denominación de origen de Monterrey por tirar por a miña casa, ou non sei, a probar o pulpo a Carballiño, pero que vostedes son as persoas que nos levan gobernando prácticamente desde tempos inmemoriales. Algúnha responsabilidade terán que ter como grupo político precisamente nesta situación pésima que se vive na nosa provincia. Porque é evidente que son as políticas públicas aplicadas en Ourense as que determinan os resultados que hoxe temos en termos socioeconómicos e, lóxicamente, tamén en términos de población. E frente a esta situación dramática pola que está atravesando a nosa provincia, unha vez máis o Partido Popular nos redime con iniciativas como esta que carecen do máis mínimo rigor e que, sin dúbida, non permiten revertir o declive no que está anclada a nosa provincia. Nos non podemos apoiar a súa iniciativa tal e como a plantexan. Creo que as enmendas que plantexamos os grupos políticos, tanto do Bloque como do PSOE, son bastante máis acertadas. A primeira cuestión que teríamos que dilucidar aquí é se a bonificación que se pretende debe afectar ou non o tramo autonómico do IRPF ou o tramo estatal. Se a bonificación se referise ao tramo autonómico, que sería o lóxico, pois Galicia ten competencias normativas sobre os impostos cedidos, tanto de IRPF como de imposto de transmisións patrimoniais, como de doazóns, como de sucesións, o normal sería que a señora diputada faga unha moción para instar a Xunta de Galicia a que modifique a Lei 5/2021 de impulso demográfico de Galicia, para que no SEO da mesa se inclúan deduccións e bonificacións do IRPF como sí que fan outras autonomías. Cousa que non se fai e que nos propomos como enmenda.
Basicamente porque a lei galega é unha lei ideolóxica hasta o momento, que ten como obxeto non combatir o despoboamento derivado do reto demográfico, sino establecer medidas de apoio ás familias como estrutura social básica. O contrario do que acontece, como decía antes tamén Puga, eu traigo tamén os mesmos exemplos, noutras comunidades autónomas onde sí que se establecen beneficios fiscais. O caso que decíamos antes de Castela Mancha, que establece unha deducción entre o 15 e o 25% da cuota tributaria a persoas que residan en zonas de interior ou escasamente poboadas. Aragón, Extremadura, Valencia ou mesmo Asturias, que plantexan nas súas leis de impulso demográfico bonificacións no tramo autonómico, repito outra vez, no tramo autonómico do IRPF. Un dato a ter en conta, por exemplo, todas estas comunidades autónomas que estableceron legislación de impulso demográfico con medidas fiscais de apoio estaban gobernadas por o Partido Socialista. Todas as autonomías que encontramos nese sentido. Por certo, vostedes recollen na moción os exemplos de Cuenca, de Soria e de Teruel. É certo que está registrado no BOE, eu sí que encontrei no BOE, pero solo para autónomos, deduccións para autónomos nas cuotas da Seguridade Social. Non o que vostede plantexa, nin moito menos. Non son deduccións xerais, non é café para todos como vostedes están plantexando na súa emenda, nin moito menos. Pero, bueno, vostedes pretenden que sexa o Estado o que no tramo estatal do IRPF establezca bonificacións e deduccións como as plantexadas. E o que estarían facendo vostedes é baleirando as competencias estatutarias de Galicia e furtando as súas capacidades. Entre as competencias normativas da nosa comunidade autónoma, no que atinxe a impostos cedidos como o IRPF, o sea, é unha competencia autonómica, non estatal neste sentido. En todo caso, o normal por coherencia, xa que están pedindo que non se traigan a esta Diputación mocións que corresponden a outros organismos, sería que sexan os deputados do PP no Congreso que nos resisten unha proposición de lei para modificar a lei do IRPF, e non que veña vostede aquí instando este tipo de cuestións porque sí que non é competencia desta Diputación, xa que sempre están recalcando o mesmo. O IRPF é un imposto que grava a renda das persoas físicas, no marco dun sistema fiscal progresivo. Pagamos en función do que ganamos. En consecuencia, as bonificacións e deduccións que se establecen teñen que estar orientadas a medidas concretas. Adquisición de vivienda, rehabilitación, como se fai en todos estes dos sitios que marcamos antes, establecemento de negocios, nacemento de fillos e outras, pero sempre de acordo ca capacidade de renda dos beneficiarios. Establecer un sistema xeral de deduccións sin concretar os límites de renda únicamente permite beneficiar as rendas máis altas, algo ao que estamos acostumbrados xa cas políticas fiscais do Partido Popular. E aínda que, por pôr un exemplo en términos dialécticos, admitimos unha bonificación xeral dun 20% na cuota tributaria do IRPF para todos os residentes en concellos escasamente poboados, en concellos de menos de 5.000 habitantes, tal e como plantexaban vostedes na súa iniciativa, o resultado en términos de beneficio fiscal para a inmensa maioría dos residentes sería nulo ou moi escaso. E poño un exemplo práctico moi claro. Se a renta media disponible en Ourense é de 14.200 euros aproximadamente, renda da maioría dos concellos escasamente despoboados da nosa provincia, calquer beneficio fiscal que se poda establecer sería nulo e en ningún caso contribuiría aos efectos que se pretenden de fixación de población ou evitar o despoblamento. Se o que se pretende é beneficiar realmente as persoas que aposten polo rural, as medidas de apoio fiscal teñen que ser orientadas directamente a medidas concretas, como decíamos antes, de vivienda, de nacemento de fillos, de establecemento de negocios. Non pode ser que para combatir o despoblamento en Galicia cada concello ou cada administración faga guerra pola súa conta, establecendo medidas que en algún caso poden ser efectivas dende o punto de vista de estimulación do consumo. Repito, dende o punto de vista de estimulación do consumo, pero en ningún caso contribúen a paliar os efectos devastadores do abandono e do despobolamento do rural. Neste senso, nos recomendaríamos claramente a lectura do informe sobre as medidas adoptadas para abordar o reto demográfico nos concellos de menos población, que está elaborado, por certo, por o Consello de Contas no ano 2023, e que no que atinxe especificamente as axudas establecidas pola Diputación de Ourense no ámbito do reto demográfico, casi 360.000 euros, repito, casi 360.000 euros, o Consello de Contas di directamente: la finalidad del gasto y la configuración de la ayuda puede, por sus condiciones, ser una medida de fomento del consumo, sin efecto alguno en la natalidad de la provincia y menos aún en la fijación de población de los municipios en reto demográfico. Non lo decimos nós, non o estamos dicindo nós, está dicindo o propio Consello de Contas. Sería convinte que, cando se propoñan medidas desta naturaleza con carácter previo, se faga unha evaluación do impacto das medidas que se levan posto en funcionamento por os concellos, por a Diputación incluída esta e por a Xunta de Galicia. Cuestión esta que resulta moi relevante para comprobar a inexistencia de políticas efectivas en Galicia para combater a despoblación e o abandono dos nosos concellos.
Si se fixese unha evaluación mínimamente seria ou se atendese os informes do Consello de Contas antes referidos, decantaríanse de que é a ineficacia das políticas da Xunta de Galicia a que impide establecer unha estrategia mínimamente coherente para abordar o reto demográfico que é moi complexo e moi difícil. Estamos aquí intentando paliar unha hemorraxia con tiritas e isto non funciona así e como non me queda tempo, deixo para a seguinte intervención. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións para o Partido Popular neste caso. Bueno, gracias de novo, presidente. Bueno, gracias a Democracia Orensana por apoiar esta moción. A verdade que me sorprende que vos presentades ambos enmendas e ni siquiera fostes capaz de chamarme para dicirme, mira, vamos a intentar negociar, vamos a buscar un punto de acordo para que isto vá adiante porque este é bo para a nosa provincia. Entón, aí tamén se denota o interés que tiñades, presentades unha moción, unha emenda, e aí a deixamos, non? Entón, o normal é que me chamarades, como nós facemos. De feito, na moción anterior, falamos na Xunta de Voceiros, e por parte da persoa que defendeu a moción houve unha comunicación co voceiro do BNG para chegar a puntos de acordo. Normal é que cando queiramos que as cousas vayan para diante e teñamos vontade é que nos falemos para ver como se poden artellar e botar a cousas para diante. Esa é a realidade. Bueno, a verdade é que eu sinto escoitar as vosas intervencións e quédame claro que algunhas forzas políticas aquí presentes non están dispostas a defender con valentía os veciños. Interésalle máis defender a outros e desviar, como sempre, a atención, que é o que se ven facendo constantemente pleno tras pleno, non? Ademais, é que isto sí que está aplicando en outras provincias, non o encontran, bueno, pois tenémolo que buscar, pero sí que o topei eu, e ademais isto falámolo, e falouse coa Xunta. A Xunta de Galicia, efectivamente, xa está aplicando esas bonificacións que vostede dice que se aplican en outras comunidades, no IRPF, no tramo autonómico. Cando facemos a declaración, pois se tes fillos deduces, se faz inversións na vivenda a efectos de eficiencia energética deduces, se faz inversións en aldeas modelo, pois deduces, se faz inversións en centros históricos deduces, é dicir, onde eles teñen competencia sí que o aplican, ademais de outras bonificacións como en doazóns e demais que tamén se están aplicando. Iso igual non o descoñece ou non lle interesa coñecelo. O BNG, teño que lle dicir con todo o respeto que non se pode vivir permanentemente instalados na teoría do maximalismo ideolóxico e a súa proposta de crear unha axencia tributaria galega e unha lei fiscal propia pode parecer moi ambiciosa no papel, pero é inoperativa. Hoxe, Galicia non ten esa competencia e vostedes saben, pretenden sustituir unha medida que se pode aplicar mañán mismo se o goberno así o acolle por unha utopía sin calendario. Mentras tanto, os veciños do rural seguen pagando o mesmo que a quen vive en zonas moito máis poboadas, mailo telos menos servizos, e iso non é facer país, é facer propaganda. E o PSOE, con franqueza, non vale vir aquí a facer malabares dialécticos con números, datos e papeles para evitar incomodar o goberno central. A súa enmenda borra a nosa moción de calquera reclamación ao Estado e traslada toda a responsabilidade da Xunta que, repito, xa leva aplicando estas deduccións fiscais no seu ámbito competencial. De verdade creen que esta é unha resposta xusta para os concellos pequenos no que tamén gobernan? A Xunta xa aplica esas medidas que vostedes precisamente, como decía antes, aplican supuestamente en outras comunidades. Os seus alcaldes e alcaldesas coñecen perfectamente os problemas do rural e vostedes tamén, pero aquí deciden mirar para outro lado para non molestar en Madrid. Iso sí, que renunciar á defensa dos intereses da provincia. Non é responsabilidade, isto é subordinación. Esta moción non vai de partidos, vai de persoas, vai de xustiza territorial, vai de recoñecer que vivir no rural é un acto de compromiso e valentía e que merece tamén ter un apoio fiscal concreto a empresas, a autónomos, pero tamén aos cidadáns. Falamos de que veña xente rica, non hai que aplicar obviamente tramos, pero o que temos que sobre todo é personalizar na maioría da xente que non é o caso da persoa que comprou unha casa, por certo, na miña comarca e que nos encanta de que así sexa, senón de intentar pensar na globalidade da población. Como me quedo sen tempo, pois seguiremos comentando no seguinte punto, pero, dende logo, repito, non imos aceptar as súas enmendas, entre outras cousas, porque non houve vontade de negociación, porque ni siquiera houve unha chamada para chegar a un acordo e porque, ademais, desvirtúan por completo o que nos pedimos e quedou claro que, cando se aprobou o regulamento, que iso non se iba a permitir. Nada máis de momento e moitas gracias.
Moitas gracias. Segundo turno, democracia. Muchas gracias. Yo veo muy bien esta moción. No sé si va a ser factible todo lo que pide, pero en caso de que el gobierno no nos conceda la rebaja del IRPF, probablemente dentro de poco gobierne el PP y es una moción que ya podemos guardar en nuestro cajón, traerla aquí y ellos se encargarán de decirle a su gobierno en el gobierno central que lleven esto a la práctica. Porque, como bien dijo Patricia, los del PSOE da la sensación de que no la aceptan porque no les hacen ningún caso, porque ellos no son más que los peones. Que es triste decirlo, porque a mí lo que me gustaría es que los que gobernaran este país fueran las personas encargadas de dirigir los concellos, de dirigir las diputaciones, de estar en donde están los verdaderos problemas de las personas. Pero no es así. Y con respecto al señor Puga, lo que dice Patricia también le tengo que dar la razón. El problema que tenéis vosotros en vuestro partido es que preferís nada a algo. Y mientras que los demás partidos sí que nos gusta decir, oye, que no es lo que yo quisiera, sí, pero es algo. Y yo creo que todo el mundo prefiere algo a nada. Y con respecto a hacer que Julio Iglesias se compre la casa del señor Cabezas, que yo creo que ¿cuánto habrá pagado? 4 millones y pico. Bueno, pues yo creo que es muy bueno. Y no se va a hacer y legislar para que estas personas multimillonarias tengan que... A estos no se les rebaje. Mira, muchas veces cuesta más el controlar que esto sucede. Es decir, no, a estas personas en avión, a este, cuesta más toda la burocracia y el papeleo que hay que hacer y el dinero que se gasta que, bueno, ¿tú te crees que a Julio Iglesias le importa un bledo que nosotros le rebajemos el IRPF? Nada. Ahora, lo que sí que me gustaría saber, y yo sé que tú tienes información privilegiada de que Julio Iglesias compró la casa de Manuel Cabezas porque tiene la intención de ir de número 1 en el PP para las próximas municipales. ¿Qué sabes de eso? Non podo resistir. Xa temos candidato, non fai falta que veña Julio Iglesias. Non temos candidato, temos alcalde. Todo se andará. Efectivamente. Señor Puga, moitas gracias por permitirme intervenir. Vamos a continuar. Ten a palabra. Bueno, primeiro, Patricia, efectivamente, puido ser que faltara unha chamada telefónica, pero tamén podía ter sido ao revés. É dicir, se houbera algún interés en intentar arreglar, como temos feito en outras ocasións, ternos chamado, sin ningún problema, explicámoslo ou tratamos de negociarlo. Neste caso, na anterior moción, efectivamente, recibimos unha chamada e unha proposta e valorámola. Pudemos ter chamado nós, pero pudestes ter chamado vos. A cuestión é, efectivamente, de principios, e insisto, estes casos que citades, excepto no tramo autonómico, non teñen deducións na base íntegra da cuota xeral do IRPF. Teñen outro tipo de deducións. Efectivamente, como decía a portavoz, a voceira do Partido Socialista. Pero non na cuota íntegra, vale? Non na cuota íntegra. Capacidade de legislar, como non? Eu xa sei que a Comunidade Autónoma de Galicia ten publicada, se practica todos os anos unha serie de deducións. Vivenda, no imposto de transmisións patrimoniais, etcétera, etcétera. Pero hai outras comunidades autónomas que practican da cuota íntegra, que é o que vos estades pedindo aquí, pero no tramo autonómico, gracias a que teñen unha lei e desenvolven as súas competencias, practican hasta un 25% de deducción da cuota íntegra, que é o que vos estades pedindo aquí. E en todo caso, vala isto tanto para a Democracia Orensana como para o Partido Popular. Se isto fose adiante, se se practicara esa deducción, fíxate se a Julio Iglesias lle interesa a deducción fiscal, que a maioría dos grandes capitales están en paraísos fiscais. Así que vaya se o tema impositivo interesa ou non interesa, non? A ver, os que ten os cartos non tiran con eles, por eso os teñen, Todo iso é importante. Pero a reflexión que eu fago, por iso decía que na inmensa maioría dos casos as rendas máis baixas, unha deducción fiscal da cuota íntegra non lle vai a servir para nada ou para moi pouco, fagamos unha reflexión. Vos pensades que por unha pequena deducción en calquera parroquia, en calquera pobo da nosa provincia, unha familia, unha persoa se vai a sentar se non ten médico, se non ten transporte,
si non ten unha serie de servicios deportivos, culturais e demais, como temos nos medios urbanos? Vos pensades que por esta pequena deducción, que sobre todo as cotas, as persoas de renta máis baixa, van a irse vivir ao medio rural se non teñen servicios? E de quen é certamente a responsabilidade de que nesos núcleos máis rurais e máis despoboados non haxa servicios? Das políticas que se veñen desenvolvendo no noso medio rural durante os últimos anos. Porque se aquí houbera realmente esos servizos, estaríamos noutra situación. Por lo tanto, isto, por parte nosa, insisto, nós o que imos facer é absternos. Si decimos que a deducción do IRPF non pensamos que vaya a servir para, sobre todo, as rentas máis baixas, para nada. Agora, ten razón Rafa. A ver se cando lles corresponda gobernar ao Partido Popular teremos que ir facendo nun Excel unha táboa de demandas e peticións para despois irlas poñendo en riba da mesa, non? Pero de verdade é que isto, por iso preguntaba ao principio que se me aclarase e non se me aclarou absolutamente nada porque, insisto, na cuota íntegra, no tramo xeral, no IRPF, non hai ningunha deducción, hai no tramo autonómico, na cuota íntegra, hai para outras cousas. Moitas gracias. Segundo turno para PSOE. Moi ben. Patricia, nós non estamos nin no populismo, nin na demagoxia, nin seguindo as órdenes de ninguén. Estamos simplemente traendo datos que son rigurosos, que é algo que nos gusta facer. Prepararnos ben cada un dos temas e buscar os datos concretos. Evidentemente, aí patinastedes bastante cos exemplos que lexistedes porque non son reales para o que vos está despedindo. Por outra parte, se queres, falamos eso de medidas da Xunta. Eu preguntaríate a quen beneficia, por exemplo, que se suba a base exenta do imposto do patrimonio en Galicia. Como sempre, as rentas máis altas, non? Esas son as políticas fiscais do PP, desde a Xunta de Galicia. Esta iniciativa do PP pode dar lugar tamén a empadronamentos fraudulentos, por exemplo, xente que se empadrone, pero que non viva realmente nestos povos. Nos parece inconcreta e carece de motivación. Establece un marco xeral de beneficio fiscal sin atender a renta das persoas, que para min é algo moi grave. A iniciativa do PP é demagóxica no seu plantexamento. Nada poden facer os deputados provinciais en orden a modificar leis. Para eso hai un Congreso dos Diputados. A iniciativa do PP supón unha emenda á totalidade das políticas fiscais da Xunta de Galicia por cuanto a Xunta de Galicia ten competencias normativas en materia de IRPF. Evidentemente, no tramo autonómico. A iniciativa do PP revela a nula efectividade das políticas da Xunta de Galicia respecto ao fomento do rural orensano. As nulas políticas da Xunta de Galicia e as nulas políticas que se levan realizando nesta diputación que é quen nos leva gobernando desde tempos inmemoriales, como decía antes. Algúnha responsabilidade teremos que ter. Por outro exemplo tamén fácil de entender, dos 750 millóns de euros de beneficios fiscales nos orzamentos do ano 2025 que foron publicitados a bombo e platillo pola Xunta de Galicia, lle pido directamente á señora diputada que me avalíe que impacto tiveron nos concellos escasamente poboados da nosa provincia, si estamos ahora mesmo cos datos que vostede mesma me acaba de dar. Si esos son os datos da nosa provincia, avalíame vostede que impacto tuveron despois de todo o bombo e platillo co que estuveron difundindo ustedes. En canto a aprobación de emprego, en canto a fixación de población, en cuanto a construción, en cuanto a rehabilitación de vivienda, en cuanto a retorno de población, que impacto tuveron real sobre a nosa población? En definitiva, temos que cambiar o chip. Isto non funciona con medidas cosméticas. Hai que implantar unha estrategia global de actuación. Sendo conscientes das dificultades dende o Partido Socialista, seguimos insistindo en que a única forma de paliar o despoboamento do rural é con estrategias globais de reconversión do rural e de aposta firme por potenciar os nosos recursos naturais e paisaxísticos. Potenciar a agricultura sostenible, a gandeiría, o ecoagroturismo rural. Potenciar a mellora dos servicios públicos, a sanidade, a educación, servicios sociais. Naide se vai ir a vivir un pobo por unha deducción do 20%. A xente se vai a vir aos povos si teñen servicios e si poden ter un emprego de calidade. Mellorar as infraestructuras, mellorar os tempos de acceso da población aos servicios públicos, fixar tempos máximos desde o lugar de residencia, fomentar o transporte a demanda nos pequenos concellos, reverter a política fiscal da Xunta e adicar o incremento de recaudación a conceptos como de IRPF incrementando os tramos na tarifa para facelo máis progresivo, de imposto de patrimonio disminuindo a base exenta de 700.000 a 400.000 euros, que é algo que hasta ahora solamente beneficia a rentas máis altas, de imposto de transmisións patrimoniais, rebaixando os tipos de gravamen nas transmisións de empresas e inmóviles en pequenos concellos,
Centrémonos nunha verdadeira estrategia de loita contra o abandono e contra a despoblación. Exploremos novos modelos de loita no ámbito do reto demográfico, como, por exemplo, o modelo das Highlands en Escocia, que deu uns resultados abraiantes, a verdade, e que pode ser bastante aplicable á nosa provincia. Apostemos firmemente por apoiar o cooperativismo, as asociacións que están directamente dinamizando o territorio rural. Apoiemos a chegada de migrantes aos nosos povos, non como están facendo ahora mesmo a nivel estatal, con declaracións continuas tanto o Partido Popular, que se está liando últimamente con Vox neste sentido. Necesitamos emigrantes no noso rural, que para eso é fundamental que lles facilitemos condicións laborais dignas, unha vivienda digna, o que decía antes, son totalmente imprescindibles para revivir o noso rural, para cuidar os nosos maiores, para asegurar a supervivencia, darnos as empresas agrogandeiras, ademais de estar conseguindo manter os ratios mínimos para que non cerren os colexios do rural, que hoxe en día, se non fose por esta migración, moitos dos nosos colexios do rural, sobre todo da provincia de Ourense, estarían xa pechados. Poñémonos as pilas, demos un cambio xeneral e deixémonos de emocións que son totalmente demagógicas, que non teñen ningún resultado, evidentemente, na fixación de población. Moitas gracias. Turno de peche. Nos trouxemos isto aquí para instar ao goberno, non é que nos vayamos tomar a decisión de cambiar aquí, porque nós non temos competencia nese sentido. Pero, bueno, como sempre, desviamos a atención e o que vos gusta facer e datos para desviar a atención. Bueno, eu pecho a moción lembrando algo moi básico. O que pedimos é que se modifique a lei do IRPF para aplicar deducións fiscais de ata 20% a persoas que viven nos concellos de menos de 5.000 habitantes, como xa se fai en outras provincias. E que Ourense sexa recoñecida a nivel estatal como zona escasamente poboada. Non pedimos nada raro, pedimos que se trate a Ourense igual que a outras provincias que xa teñen estas vantaxes fiscais. Sabemos que isto non vai resolver todos os problemas do rural, porque sen servizos e sen oportunidades a xente seguirá marchando, pero a que está, polo menos que non marche e intentar que veñan outros. Pero tamén sabemos que todo axuda, que esta medida non custa nada aos concellos e beneficia directamente ás familias. Ao BNG, as deducións existen e xa están publicadas no boletín, e se hai medo a abusos, de que a xente se poda empadronar, como decía antes, pois habrá que regulalo. Pero non deixemos de apoiar algo útil por iso, non? E sobre todo pensando na que xente que sí está e que queremos que non marche. O PSOE, isto non é cousa da Xunta, xa llo dixen, a Xunta xa está aplicando as medidas, é cousa do Goberno Central, pero bueno, ustedes non queren nunca dicirlle algo que vai a espantar o seu superamo. Nada máis, esta moción é só un paso, é un paso real, pero se ustedes non o queren dar, polo menos despois non se enchan a boca a decir que defendan o rural. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a todos. Eu, simplemente aquí, moi brevemente, creo que o único que intentamos facer, non vou entrar, porque non creo que xa falamos todos moitísimo, falaron ademais dunha maneira cada un coa súa argumentación, pero fundada. Eu creo que non vou, pero eu simplemente creo que o que facemos é instar a que se aplique algo que hai noutros lugares e que pode beneficiar. Non vou a decir que sea nin a panacea, ou non vamos a decir nin que sea a panacea, a que repoble todo o mundo rural, a que faga todo eso. Estamos falando simplemente de que se aplique outras circunstancias, algo que se aplica noutros lugares cunhas características similares. Eu tamén non me resisto a comentar unha cuestión, porque ten salido moitas veces, e eu creo que aquí, cando se fala de que nos gobernamos, de que nós temos a culpa de todo o que pasa malo na provincia, cando hai algo bo non, pero cando pasa todo malo na provincia, que se despobla a provincia, que ten condicións económicas peores, gobernamos de tempos inmemoriales, temos toda a responsabilidade. Bueno, eu creo que vostedes no Goberno Central, que ten moita importancia, ten moita decisión, sobre todo en políticas estruturales, levan gobernando moitísimos anos tamén, algo de responsabilidade tamén poden ter, que non solamente desde o goberno autonómico, senón tamén desde o goberno central, levan gobernando moitísimos anos, moitísimos anos. Entonces, hai moitos máis que a nós, desde logo. Non todos que a mí me gustaría que gobernáramos nós, seguro que a usted lle parecen poucos, a mí me parecen moitos. En este momento moitísimos, non? Pero eu creo que temos toda esa responsabilidade. Pero o único que pedimos non pedimos cambiar o mundo, pedimos utilizar un instrumento que existe noutros lugares, noutros sitios, e que se podía tamén utilizar aquí. Non hai maior ambición ni maior historia que eso, non hai outra cousa, e instar, evidentemente, como decía vostede, non podemos intervenir
non podemos tomar ese tipo de decisións, pero igual que facemos noutros casos, que tamén nos piden que estemos a Xunta, que estemos outra vez ao Goberno Central, tamén podemos instar. Nada, de acordo. Eso sei que a Rafa non lle gusta, di, efectivamente, que é algo que non ten moita efectividade, pero, bueno, por lo menos que nos queda. Eu creo que neste caso, efectivamente, tendo o instrumento xa en funcionamento noutras provincias, efectivamente, pois, gobernadas, por certo, por todos os partidos, que a despoblación non se produce só nos sitios onde goberna o PP, hai sitios onde goberna o PSOE que tamén se produce a despoblación. Eu creo que é unha cuestión máis alá dos gobernos e é unha cuestión estrutural, que é unha cuestión irreversible. Efectivamente, o que non se pode facer, eu creo que se poden facer cambios, e nós pretendemos un pequeno cambio con isto. Bueno, pues se quere, pídese, se non quere, pues non pasa nada. Nós vamos a pedir porque creemos que pode axudar algo. Vale. Bueno, vamos a votar. Non, primeiro as enmendas non se admiten. Bueno, pues entonces votamos a moción como está, vale? Veña, a favor? En contra? E o bloque abstención. Vale, bloque abstención galego. Vale, pero claro. Bueno, vamos co seguinte punto do orden do día, a seguinte moción. Neste caso é a 12.12, moción do Grupo Socialista de colaboración cos clubes deportivos para a implantación da efectiva de protocolos de protección de nenos e nenas e adolescentes fronte á violencia no deporte. Ten a palabra a Álvaro, portavoz. Sí, bo día outra vez. Tenemos unha moción moi sincera, pero, bueno, creo que a caída nos tempos que estamos é que debíamos tratar con esa amabilidade que nos intentamos traer esta moción aquí hoxe. A loita contra a violencia na infancia é un imperativo de dereitos humanos. Isto subliña o preámbulo da Lei de Protección de Nenos e Nenas e Adolescentes fronte á violencia. A aprobación desta Lei Orgánica 8/21 de 4 de xunio implicou un avance significativo na defensa dos seus dereitos dunha entorna segura e saudable en todos os ámbitos da súa vida, incluindo o educativo, o deportivo, as actividades de ocio e lecer e o familiar. Esta normativa establece no seu artículo 8.1 que as administracións públicas promoverán a colaboración público-privada co fin de facilitar a prevención, detección precoz e intervención nas situacións de violencia sobre a infancia e a adolescencia. Con todo, a posta en marcha do bendito protocolo revela importantes eivas que comprometen a súa efectividade na protección dos menores. O protocolo da Secretaría Xeral para o Deporte impón aos clubs o nomamento dunha persona delegada de protección, a que lle atribuye unha serie de tarefas e a que exixe unha formación específica. Porén, non se ten establecido un sistema de control sobre a formación real que ten a persoa nomeada polos clubs para esta función, nin semella existir un plan de avaliación riguroso que analice a correcta implementación deste protocolo. É fundamental que os clubs deportivos conten coas ferramentas e coñecementos necesarios para comprender e aplicar correctamente a normativa, xa que a falta de formación adecuada pode levar a situacións de vulnerabilidade para os menores. A Deputación de Ourense creemos que non debe manterse tamén a marxen desta colaboración entre as administracións de protección dos menores, tendo en conta que a propia institución puxo en marcha en 2022 o proxecto ODS Asenda 2020-30 para facilitar a implementación dos obxectivos de desenvolvemento sustentable en colaboración cos concellos da provincia. Por todo elo, traemos unha serie de propostas de acordo que son, en primeiro lugar, incorporar ao ODS Asenda 2030 accións que favorezcan a implantación da Lei de Protección de Nenos, Nenas e Adolescentes frente á violencia no deporte, a través dos obxectivos ODS 3, Saúde e Benestar, 5, Igualdade de Xénero e 16, Paz, Xustiza e Institucións Sólidas. A segunda, desenvolver e implementar plan de formación dirixidos a clubes deportivos en materia de protección de menores no deporte, promovendo a colaboración con especialistas en dereito da infancia e campaña de sensibilización para pais, adestradores e directivos. Terceira, instar a Xunta de Galicia e aos concellos a establecer axudas económicas para clubs deportivos que implementen accións concretas en complemento da legislación e valorar que a Deputación Provincial poida complementar estas achegas dentro do seu ámbito competencial. E cuarta, establecer mecanismos de avaliación e seguimento da posta en marcha das accións desenvolvidas, asegurando a súa efectividade na práctica e o cumprimento real dos obxectivos de protección da infancia no ámbito deportivo. Traemos isto porque, entre outras cousas, si ben a Xunta de Galicia, na orde do 7 de decembro de 2024,
donde se establecen as bases reguladoras para a concesión de subvencións en réxime de concurrencia competitiva tanto a clubes deportivos como sociedades anónimas deportivas, como sección deportivas, como a núcleo de adestramento, este ano xa contempla nas súas bases que se requirirá tamén que a entidade teña aprobado o seu protocolo de protección dos nenos, nenas e adolescentes fronte a violencia no deporte e teña a persona designada como delegada de protección correctamente escrita no Rexistro de Entidades Deportivas de Galicia no primer semestre de ano. O que nos preocupa é a formación, a exigencia deste protocolo e a formación precisamente tanto dos clubs como das persoas que leven a cabo. Como ben dicía o señor Rosendo nunha crónica periódica que fai no Xornal Provincial que por unha vez na vida, sin que sirva de precedente, deixou de atacar ao goberno central e se centrou no deporte e na violencia de deporte, y en perfecto castellano decía: en las llamadas categorías inferiores, por razón de edad, lo que debe primar ante todo y sobre todo es la formación y la educación e inculcar disciplina. Lo dicho no es solo la regla a seguir, sino la exigencia y el deber. La educación y la formación en todas las edades es ciencia para la transformación de la sociedad. Con eso nos quedamos. Esperamos que estea ben vida esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno dos grupos. Primeiro, Democracia Sana. Muchas gracias, señor presidente. No, bienvenida este tipo de emociones. A mí me genera cierto malestar. Y te voy a decir por qué. Primero porque, no sé si vosotros, pero yo he tenido que leerme el protocolo de protección dos nenos, nenas e adolescentes fronte a violencia no deporte. Me ha costado leerlo. Exacto, me ha costado leerlo. Y lo que es peor aún, me ha costado entenderlo. Me parece demasiado complejo, demasiado complicado, fuera de la realidad en la que vivimos, y lo cual, y perdonad, me da la sensación de que, iba a decir los políticos, pero es que es así, ciertos políticos y los que se dedican a hacer estas cosas viven en una realidad paralela a la de la gente común. Yo lo siento, es lo que yo opino. Ya lo dije una vez aquí, si queréis puedo ser un poco más hipócrita. Pero ya que la has leído, sí que me gustaría que en vuestra moción pone: con todo, a posta en marcha do devandito protocolo revela importantes eivas. Dime alguna. E que comprometen a súa efectividade na protección dos menores. Dime que eivas has visto. Logo, doutra banda, a Administración Autonómica non ten proporcionado axuda suficiente aos clubs para a implantación efectiva do protocolo. Pois bueno, pois ya sabemos onde tenemos que ir a protestar. Que vosotros tenéis a gente en la Xunta de Galicia, porque yo creo que esto personalmente no es competencia de la Diputación, y la Diputación ya tiene suficientes problemas, suficientes competencias para meterse en fregados de este estilo. Que conste, ¿que es un problema? Claro que es un problema, pero es que hay un mogollón de problemas. Yo lo que vengo aquí a defender siempre es que la Diputación consiga arreglar algo de sus propias competencias, porque al contrario de lo que dijo Bernardo en otra moción, que dijo: a ver, le vamos a pedir estas competencias al gobierno central. Yo no quiero competencias, porque el problema es que no te van a dar dinero. Eso ya lo hemos aprendido. Cada competencia que nos dan no solo dinero, sino que nos cuesta más. No, dijiste es que lo de Hacienda, que querías las cosas. A ver, es una broma, ¿sabes? Pero es que es verdad, cada vez que pedimos una competencia nos va a costar dinero. Bueno, y ya terminando, a violencia no deporte contra o menor sigue unha realidade preocupante que requiere unha resposta coordinada e efectiva en todas as administraciones. En todas as administraciones no, en la administración que tiene esa competencia. Pero bueno, es mi forma de entenderlo. Gracias. Moitas gracias. Venega, María, sí. Bo día de novo. Sí que é unha moción sinxela, Álvaro, aínda que ampliamente documentada. Hai cantidad de documentación sobre este tema, aínda que eu voto de menos sobre todo un tema de prevención, máis que está legislada a violencia. Temos Lei de Violencia no Deporte Escolar, que, bueno, a vosa moción é un bo resumo da lei en moitos dos seus capítulos. Temos o protocolo de protección de nenos e nenas da Xunta de Galiza frente á violencia
no deporte ao que facía alusión Rafa, e temos ademais a Lei de Protección de Menor que englobaría todas estas cousiñas cousas que pasan moi preocupantes no deporte e como se estuvemos vendo toda esta semana en distintos ámbitos da sociedade, na cal tamén hai nenos que fan deporte e persoas tamén adultas. Pero dice a Lei de Protección do Deporte do Menor, perdón, a Lei de Protección do Menor. Protección contra a violencia garantizando a integración física, psíquica, psicolóxica e moral dos nenos e adolescentes fronte a calqueira forma de violencia, incluindo o abuso e a explotación sexual. Isto realmente é un resumo de todo o que debemos facer na protección de nenos e nenas, sexan deportistas ou non. Coincido con Rafa tamén, e que non sei se teño dúbidas se a Diputación pode asumir esta competencia. Ainda así, para ir adiantando, o noso voto vai a ser favorable. Pero a violencia no deporte escolar refírese a calquer tipo de violencia física, verbal ou psicolóxica que aconteza no contexto de actividades deportivas dentro das institucións educativas. Atopamos como tipos de violencia, e isto se repite continuamente nunha lei tras outra, violencia física. Todos sabemos o que é a violencia física, desde golpes, patadas, calquer tipo de violencia que cause dano nun individuo. Violencia verbal, insultos, ameazas, burlas, comentarios despectivos, linguaxe que menosprecia, violencia psicolóxica, intimidación, acoso, manipulación, accións que xeralmente afectan a autoestima dunha vítima, racismo e xenofobia, perxuicios raciais por orixe manifestada en insultos e exclusión ou discriminación. Repito, este tipo de cousas que acabo de enumerar repítense en todas e cada unha das leis e protocolos que temos a man para poder orientar os menores a unha vida sana, vale? Causas de violencia, igual, hai un montón de causas de violencia no deporte, desde factores individuais hasta factores do entorno, pasando por factores sociais. Non é o mismo un neno ou unha nena que pode xogar ao fútbol por pôr o fútbol como deporte maioritario e tamén onde máis problemas se ocasionan, que poda xogar ao fútbol con unhas zapatillas deportivas adecuadas, que un neno que poda xogar ao fútbol ou que non poda xogar ao fútbol porque non ten unha vestimenta e unha equipaxón adecuada. Eso ocasiona desigualdade, e a desigualdade é un factor moi importante para que os nenos e nenas non vexan o deporte como algo bo, senón que o ven como algo discriminativo. A eso tamén temos que loitar. Que consecuencias ten todo isto? Acabo de dicilo, dano físico e psicolóxico, deterioro nas relacións cas persoas, impacto negativo no rendemento deportivo ou, en moitos casos, abandono, cando non se sinten reforzados e non poden loitar contra as circunstancias, o que fan é abandonar. E iso é frustrante. Por suposto, risco de escalada de violencia. Todo o que ven os nenos, todos sabemos, son esponxas e unha actitude mala lle condiciona. Dice Alfredo Sanz, profesor da Universidade de Isabel I e director de Gesto Deportivo. Dice, a actividade física sirve para formar en valores, pero tamén pode transmitir antivalores. Temos moitísimos exemplos, non hai datos de violencia infantil no deporte por prevención de datos, pero temos moitísimos datos que seguramente todos conocemos e temos cercanos porque todos e todas de alguna forma vivimos de cerca o deporte escolar. A todos nos gusta ir a ver aos nosos cativos, a participar en distintas competicións ou incluso algúns de nós seguramente en tempos escolares participábamos de competicións deportivas. Eu vexo, de verdade, cousas que, dixen no outro día na comisión, cousas que me dan verdadeira vergoña. Como os pais que insultan non só a árbitros, a compañeiros
ou do mesmo equipo dos seus fillos ou do equipo contrario. Entrenadores que a toda costa queren ganar. Un neno, unha nena que practica deporte en edade escolar está para divertirse. Se non se divirte, algo estamos facendo mal. E iso témolo que remediar. Porque o que facemos é que o neno e a nena, dixeno antes, abandone o deporte. E a súa vida vai a quedar marcada para sempre. Participamos no xogo sucio. Animamos incluso os nosos cativos a que participen no xogo. A ver, isto non o entendan como algo xeral, pero pasa. E con que pase unha sola vez é suficiente. Antes Rafa, creo que o propio Álvaro, facía alusión á formación de entrenadores e entrenadoras. Eu lembro, e seguramente de coñecemento de todos os que estamos aquí, ahora que estamos ademais cos campeonatos de natación, unha entrenadora de natación sincronizada que estuvo en entredito por aqueles métodos que usaba que rayaban a violencia. Esa entrenadora saiu despedida da Federación Española de Natación, ahora está noutro estado impartindo a súa formación. Bueno, pois esa raya entre a violencia e a aprendizaxe, a formación dun entrenador, nunca se debe de pasar. Pero non pasa solo isto en deportes de grupo. Eu asisto persoalmente a algunha competición de judo desta casa, do Campeonato da Diputación. E teño observado como diferentes pais, sobre todo hai un grupo de diferentes pais, que parecen unha clá dentro do pabellón. Non é que animen a súa filla, ao seu fillo a competir, senón que exceden na celebración e, ademais, exceden no ataque ao oponente, chegando incluso a provocar abandonos. Isto non se pode permitir. E non se pode confundir pasión, que a temos todos, e eu fui espectadora moitos anos do noso equipo de baloncesto, e algunha vez teño que decir que me sobrepasei. Pero non se pode confundir pasión con violencia. A pasión é defender o equipo. A pasión é defender o deportista. A violencia é todo o que non é defensa. E como se me acabou o tempo, seguirei na próxima intervención. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra por parte do Grupo Popular o vicepresidente César. Moitas grazas, presidenta. Bo día, señores e señoras deputadas. Ben, a verdade é que esencialmente eu creo que estamos de acordo en todo o que se foi comentando ao longo do debate da moción. Simplemente sinalar unha serie de cuestións que creo que tamén temos que ter en conta, porque sí que é certo, e falábase moito sobre a competencia, quen ten a competencia, de quen é a competencia. A ver, eu creo que hai cuestións que pola súa trascendencia e a súa relevancia social teñen que interpelarnos, independientemente de que teñamos competencia ou non teñamos competencia directa sobre un asunto. Ao final, os concellos ou a propia Deputación somos administracións moi próximas ao cidadán, e, lóxicamente, ante problemáticas desta trascendencia, pois temos que sentirnos interpelados e aportar o noso gran tarea como administración para evitar que estas cousas pasen, porque son cousas, pois, como se dicía e se comentaba agora, moi relevantes e que non podemos, en conciencia, non podemos mirar cara a outro lado. Eu creo que temos que ser proactivos a hora de tomar decisións para intentar mitigar este problema e moitos outros que ten a nosa sociedade, vinculados moitas veces, e aquí tiro un pouco do argumento que empregaba ahora María Xosé, vinculados moitas veces coa mala interpretación da paixón. Moitas veces as paixóns malinterpretadas pois son a consecuencia directa de actitudes absolutamente reprobables. Entonces eu creo que é moi importante, e isto xa é unha cuestión que viña xa da filosofía clásica, de ter o control sobre a paixón, non? De como a razón debe ter en moitos casos ese control ou aportar ese control ou ese contrapeso sobre a paixón. Dito isto, eu, como dicía antes, tendo a responsabilidade dunha administración que ten que ser ao tempo, e valga a redundancia, responsable sobre moitas cuestións, pois na Deputación de Ourense teñense levado a cabo
neste último mandato pois moitas accións importantes encamiñadas a incidir en intentar atallar este problema. Poño un par de exemplos. Eu creo que un exemplo notable e importante é a aposta que se está facendo dende a Deputación polo fomento da igualdade no deporte a través dun programa como é o programa Nene Deporte, en colaboración tamén co colectivo coa Asociación Gesto Deportivo que mencionaba antes tamén María Xosé na súa intervención, un programa que precisamente o que fai é dirixirse a ese público, digamos, que está en idade de intentar aprender e evitar conductas nocivas, como son a xente, os nenos e nenas en idade escolar, e estáse facendo un importante esforzo por iso, por visibilizar tamén a importancia da igualdade, que é unha forma tamén de violencia no deporte, non? Esa falta de perspectiva de igualdade de xénero, é unha maneira tamén de ter, digamos, non é o que directamente se trata na moción, que estaría máis ben relacionado coa violencia entre o público, entre os propios practicantes do deporte, pero esta cuestión da desigualdade no deporte de algún xeito tamén provoca ou tamén é unha forma de violencia, se pode entender así, ou polo menos eu así o entendo, e estáse loitando contra eso a través deste programa, estáse traballando tamén con Gesto Deportivo na implantación da plataforma Deportivity, unha plataforma para control da violencia no deporte que xa está implantada e en marcha en outras comunidades autónomas e que aquí na Deputación de Ourense pues, estamos a traballar tamén para poñela en marcha. Este é un proxecto de inicio piloto que se está traballando basicamente co fútbol e coa Federación de Fútbol, pero que eu creo que se ten que e se pode estender a outros deportes, por suposto. E despois, tendo todo isto en conta e vendo que se están a facer cousas, eu son consciente de que estamos en algo que sempre hai moito máis que facer e sempre podemos facer moito máis. Polo tanto, o noso voto tamén vai a ser favorable á moción, evidentemente. Simplemente sinalar tamén dentro da Axenda 2030 promovida pola Deputación de Ourense tamén neste mandato, pois están contempladas accións e aspectos relativos ao control da violencia no deporte, que é un dos puntos que se sinala na moción, quero dicir que sí está recollido nese documento da Axenda 2030, e despois todo o que teña que ver con desenvolver e implementar plans de formación dirixidos a clubes, por suposto que a formación, e coincidíamos todos en eso, a formación dos formadores, dos adestradores e adestradoras, é un elemento clave, sobre todo en determinadas idades, nos adestradores de deporte en determinadas idades, porque ao final están exercendo tamén unha función docente, como pode ser calquer mestre ou calquera profesor nun colexio ou nun instituto. Entón, eses formadores, eses adestradores e adestradoras teñen que ter tamén formación e conciencia sobre a importancia de prever a violencia no deporte. Entonces, evidentemente, eu creo que as institucións públicas na nosa capacidade e no que poidamos temos que botar unha man para facilitar esa formación. Despois, tamén se sinala na moción no terceiro punto de instar a Xunta e os concellos a establecer axudas económicas para clubs para a implantación de todo o que ten que ver con este protocolo. É certo, e sinalaba o Álvaro, que xa en algunhas últimas ordes, desde que está aprobado este protocolo de actuación para evitar a violencia, nas últimas ordes xa se recolle pois que as entidades que queiran acudir a esas axudas teñen que estar adheridos a este protocolo e, polo tanto, cumplir coas condicións que nel se sinalan. Entón, son pasos que xa se están dando. Evidentemente, hai moito camiño por facer, moito por andar, e ter en conta que é un problema serio, e eu creo que todos o temos en conta, porque aquí mencionamos nas nosas intervencións, e que temos que aportar o noso grande área para tallar. Xa por último, me parece tamén moi interesante, e creo que é importante, e por exemplo, en programas como que falaba antes de Nene Deporte, promovido pola Diputación, está establecido, hai que establecer sempre mecanismos de avaliación de todos os programas e os protocolos que se fan, porque está moi ben traballar, preparar protocolos, diseñar programas, intentar evitar accións, pero temos que avaliar a efectividade desos protocolos e desos mecanismos que establecemos, porque temos que ter tamén a capacidade de ver que se non son tras unha avaliación, se non son ou non consiguen o resultado que nos pretendemos, pois haberá que cambiar algo. Entón tamén entendo que é moi positivo esta proposta de establecer mecanismos de avaliación. Polo tanto, dito isto, e xa con isto remato, ademais que as posturas están perfectamente claras, o noso voto vai a ser tamén favorable á moción. Moitas grazas. Pois moitas gracias. Segundo turno de palabra para Álvaro Vila. Sí, perfecto. Bueno, pues agradezco, digamos, que compartamos a visión global Partido Popular e
Partido Socialista e tamén con matices, pero do Bloque Nacionalista Galego. Cando falaba, Rafa, cando falaba de competencias, en ningún momento na nosa moción abre a mente, digamos, para entender o que che digo, non pedíamos, digamos, que competencias absolutamente ninguna da Diputación de Ourense, pero sí, da mesma forma que hai un protocolo, como tú ben dicías, 47 páxinas, que o que fai o primeiro o responsable do club deportivo de turno, o que fai é cubrir os datos, firmalo e mandarlo. Claro, non sei o que queremos ir ao fondo da cuestión. Como ben dicía César, é dicir, a formación dese tutor, dese formador de deporte, dese educador de deporte, que neste momento non están. Os clubes deportivos non teñen eses medios, non teñen esa formación dese responsable, moi repetitivo, pero dese formador que ten que velar porque se leven a cabo estes protocolos. E se é verdad que é, digamos, un pouco farragoso porque é o protocolo, pero simplemente os clubs o que fan é cumplir para poder achegar esas axudas que concurren na Diputación, na Xunta de Galicia. E iso mesmo que lle pedimos á Diputación, un pouco, digamos, que nas axudas de concurrencia competitiva ou directamente que se fan aos distintos clubes deportivos da provincia, que tamén se implemente, digamos, un protocolo, pero non só eso, sino que se axude aos clubs tanto en formación como económicamente para implementar ese protocolo e facer realmente un efectivo esa formación deses educadores que temos que ter no deporte base para os nosos nenos e nenas. E, por último, tamén, non menos importante, é avaliar os resultados. É dicir, se nós simplemente nos limitamos a mandar un protocolo que se firme, é dicir, ter o papeleo, pero non a efectividade das medidas que vamos a topar, pois malamente vamos. Entón, me congratulamos, digamos, que todos estemos basicamente de acordo no mesmo, e simplemente, pois, poñernos en marcha, porque creo que, máis alá das axudas económicas que lle damos aos clubes deportivos para o fomento do deporte, tamén temos que implementar tanto a igualdade de xénero como fomentar esas formación e educación na violencia do deporte. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, democracia. Pues me parece muy bien, señor Álvaro. Quiero ir usted al fondo de la cuestión. Mire, desde mi punto de vista, el fondo de la cuestión es, hay que diferenciar entre la educación y la formación. Y como bien decía María, la educación se debe de realizar, desde mi punto de vista, en las familias, en los padres, las madres, la familia, porque no sé si sabe, o saben ustedes, que los niños tienen un sistema muy fácil de aprendizaje y es viendo. Es imposible enseñarle a un niño que no fume, que no beba, que no tenga determinadas inclinaciones si ve todo lo contrario en su familia. La educación tiene que venir de casa. Se lo digo como profesor, que he sido durante muchos años, que es eso. Nuestra cuestión es formarlos y que al mismo tiempo aprendan a socializar. Pero la educación está en las casas. Pero no se preocupen, yo voy a votar que sí, nosotros vamos a votar que sí a esta moción, aunque no esté de acuerdo de todo, porque creo que no es competencia de la Diputación. ¿Quieren más competencias? Pues se las tiramos allí. Me gustó lo que dijo María con respecto al deporte, porque, lo siento María, pero el deporte es cruel y despiadado. Y le voy a decir por qué. Porque el deporte creo que apareció más como una representación de las antiguas guerras. Y el deporte profesional es hasta perjudicial para la salud. Lo que pasa es que para lo que usted ve un mundo ideal, ojalá fuera así, pero el mundo real es cruel. Y entonces no vamos a cambiar la escala de valores que existen en este mundo. Y le voy a poner un ejemplo que yo siempre utilicé en plan broma, que es el lema del mayor negocio deportivo del mundo, que son las Olimpiadas. El lema es: lo importante no es ganar, lo importante es participar. Y digo yo, cojones, si siempre le dais las medallas al que gana, pues empezad a cambiar, porque aquí lo único que se valora es el que gana y todos los demás quedan fastidiados. ¿Cambiamos nuestra forma de nuestros valores? No los vamos a cambiar. La vida es así, cruel y despiadada. Muchas gracias. Muchas gracias. María.
Bueno, Rafa, dentro do mundo do deporte, dese deporte profesional, que non é o que estamos a falando, o diploma olímpico tamén se valora. Vale, non só a medalla... Pero, bueno, hai que chegar á final, é certo, eh? Bueno, eu na anterior intervención fixen referencia a que en ningún sitio había todo era a prol de despois. Quero dicir, non había prevención, non hai prevención contemplada nin na lei del deporte, nin na lei de protección, nin no protocolo para nenos e nenas, non hai. Hai o que se vai a facer despois, o castigo por facer algo mal. Pero creo que é máis importante a prevención, de verdade vos lo digo. E hai que estar atento tamén ás sinais que nos dan os pequenos e as pequenas. Eu sigo pensando que o deporte ten unha función moi boa na vida, se o deporte se practica ben. Te fai competitivo? Sí, claro que te fai competitivo, que é o que dices ti, Rafa. Pero unha competición sana non é mala. Non é mala. Ahora, se ves a un crío ou a unha cría que dá unha patada a un compañeiro, a un contrincante, non lle axuda a levantarse. Se ves, eu que sei, pois o que pasa no fútbol profesional, desgraciadamente, que marcas un gol cando hai unha persona tirada no chan, pois se iso fan os nenos, temos que ter cuidado e temos que activar protocolos de prevención. Unha vez feito, xa está feito. Por moito que sea grave, leve, moi grave a falta, xa está feito. E iso vai a maiores. Entonces, falaba antes, na última intervención tamén do Partido Socialista, falábase dos adestradores, eu xa fixen algunha referencia aos adestradores, e eu creo que todas as persoas que de alguna maneira están en formación, sobre todo de cativos, teñen que aprender a aprender, o sea, ter formación pedagóxica. Non se transmiten só coñecementos, transmítense aptitudes e actitudes. E as dúas cousas hai que aprendelas a aprender. Sin eso non facemos nada. E por último, e xa sei que é o máis complicado, decía na comisión que para min a única solución é porlle un bozal aos pais, pero a veces, non sei, temos que tomar medidas desagradables cas persoas, cos pais, que teñen unha mala actitud ante unha competición deportiva. Sinto, ao mellor non podemos ir todos á competición deportiva, pero, entre outras cousas, os pais ten que respetar as preferencias do crío. Non vale de nada que porque tú seas futbolista, mi hijo tiene que ser futbolista. Ou corredor de fondo, me da igual. Non vale para nada. Reforzar os comportamentos positivos que se inculcan nos deporte. Evitar actitudes controladoras. Non dirixirse a fillos e fillos durante a competición dando indicacións. Non berrar aos adestradores. Podríamos decir un montón de cousas. E todo isto é concienciación. Única e exclusivamente concienciación para os pais. E respetar os desexos dos cativos. E non querer ganar a toda costa. Moitas veces o problema de que un crío ou unha cría queira ganar a toda costa non é unha decisión directa desa persona, é unha implicación que lle fan os adestradores e os pais. Entonces, temos que concienciarlos en todo eso. E rematouse o tempo, moitas grazas. Moitas grazas, María. César. Moitas grazas, presidente. Ben, xa, como dicía antes, está todo claro e coincidimos na esencia. Simplemente apuntar unha serie de cuestións do que se falaba agora, por exemplo, ao respecto de querer gañar e da competitividade. Eso tamén, en certo modo, é algo natural e consustancial ao ser humano, que teñamos esa ansia competitiva e eso de querer gañar, non querer gañar a calquer precio, por suposto, pero tamén é bo ter a ansia de gañar, perder e aprender a xestionar a frustración, que eu tamén creo que un dos elementos claves tamén que te axudan a desenvolverte como ser humano, non? Aprender a xestionar tamén esa frustración que se produce cando non alcanzas aquilo que queres, porque moitas veces tamén as actitudes violentas
son o resultado de non saber xestionar as frustracións. Entón, tamén para iso, pois é moi importante ter todo isto en conta. Xa digo, estou convencido e coincido con todo o que se dice de que aquí ao final tamén hai que facer esa combinación entre unha parte preventiva e, como dicía María Xosé, que vaya tamén unida cunha parte reactiva, é dicir, con unha sanción ou un castigo ou unha chamada de atención a aquelas persoas que non teñen unha conducta adecuada dentro dun establecemento deportivo no que se está practicando un deporte pensexa de competición ou non. En definitiva, como dicía antes e con isto remato, independientemente de que poidamos ter máis ou menos competencia sobre un asunto, independientemente de que poidamos ter máis ou menos capacidade para actuar sobre algo, porque todos somos conscientes da complexidade deste tema e que moitas veces, pois, como dicíades antes, hai que predicar co exemplo e a mellor, dicía o Rafa, a mellor educación que se lle pode dar a un neno ou unha nena na propia casa, pois actuando con exemplaridade, pero moitas veces, pois a nosa propia natureza fai que eso sexa complicado ou que o mellor exemplo que queremos trasladar non coincide co que realmente estamos trasladando coa nosa actitude, non? Entón, sendo conscientes de todas estas dificultades, pois os representantes públicos nas institucións, na nosa pequena parcela ou no que nos humildemente podemos intentar arranxar, pois temos que concienciarnos e facer todo o que poidamos para solucionar este tipo de problemas. Por lo tanto, eu felicítome de que o acordo vaya a ser unánime, creo que é unha boa mensaxe e é quizás unha conducta exemplar, ou falando desa exemplaridade da que falábamos, pois pode ser exemplar tamén que dentro dunha institución lancemos unha mensaxe unánime en a mesma dirección diferentes partidos políticos tomando conciencia de que existe un problema e temos que facer o que podamos para solucionalo. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno de peche. Sí, moi breve para terminar. Sobre o chamamento que faguedes tanto César como María sobre que hai que chamar a atención aos pais ou nais ou implementar isto. A min pasoume unha circunstancia moi concreta nestas Navidades. Estábamos facendo un campeonato de baloncesto en Tabodela e eu estaba na grada e tiña un boca chanclas ao lado. Boca chanclas. Eu collín, baixei abaixo, parei o partido e hasta que o boca chancla non abandonou, non a grada, se hasta que abandonou o polideportivo, non se seguiu co partido e co torneo, porque é un auténtico boca chanclas. Dito isto, nós non buscábamos o sea, non queremos que a Diputación teña máis competencia, non sei se non nos explicamos ben, é simplemente que dentro dos seus planes provinciales a Diputación, tanto no apoio ás actividades deportivas que está facendo, como no desenrolo de distintas disciplinas, pois que implemente, digamos, esta dinámica de protocolo de formación aos educadores. E, por último, simplemente dicir que educar e formar é o primeiro. Nada máis. Pois moi ben. Aquí está todo falado, así que creo que hai unanimidade. Vamos a votar, non? Venga, a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Vamos a última das mocións, que ademais é unha moción conxunta do Grupo Popular, do Grupo Socialista, do BNG, Democracia Orensana, para a construción dun novo pabillón multiuso nas novas infraestructuras deportivas. Perdón. Sí, ratificamos a inclusión. Dimos ao señor secretario que temos que ratificar a inclusión da moción conxunta porque non estaba tratado como moción conxunta, entón ratificamos a inclusión. Vale. Venga. Quen? Para como é conxunta, pois falame de que a intervención indicamos o señor secretario que sería a orden normal, de menos a máis, porque é conxunta. Habíamos falado na xunta de portavoces que alíamos para que quedara en constancia. Vale, perfecto. Perfecto, pois para min váleme perfectamente. Simplemente para que conste na acta, digamos, pois ben. Na provincia de Ourense existe unha crecente demanda de novas infraestructuras deportivas que respondan á necesidade de poboación e á evolución da práctica deportiva. A sociedade ourensá busca a mellora da calidade e cantidade de instalacións, tanto para uso recreativo como para a práctica de deportes federados. Esta demanda tradúcese na necesidade de espazos máis modernos, accesibles e adaptados a diferentes disciplinas, así como na integración destas instalacións na nosa contorna.
A provincia de Ourense consolidouse como a referente en distintas disciplinas deportivas, non só pola excelencia dos resultados deportivos, senón tamén pola capacidade de formar talentos que trascenden as nosas fronteiras. Esta tradición deportiva constituye unha sorte de patrimonio inmaterial que merece ser preservado e potenciado a través de infraestructuras aceitadas que permitan o seu desenvolvemento futuro. A forza desta tradición deportiva na nosa provincia radica na dedicación de xeracións de deportistas, técnicos e familiares, que mantiveron viva a chama da excelencia, como é o caso da Ximnasia Ourensá, con reconocidos deportistas, adestradoras e adestradores, e clubs que, dende hai case medio século, marcaron época a nivel provincial, autonómico, nacional e internacional. Todas as administracións deberíamos ser conscientes das necesidades urgentes das e dos deportistas e os clubs para adestrar e competir nunhas instalacións dignas. Antóllase fundamental que as administracións exerzan un rol de dinamización do desenvolvemento provincial e de coordinación interinstitucional para impulsar unha nova infraestructura deportiva. Temos a responsabilidade e a capacidade para liderar un proceso que beneficie ao conxunto do territorio e require unha visión supramunicipal para a súa materialización. Dende os grupos políticos da Diputación de Ourense somos conscientes de que hai deportes que non teñen unha localización clara e que sería necesario buscarlle apoios novos espacios para a súa práctica, como sala de deporte de contacto ou de raqueta, así como un pabillón de ximnasia de alta cualificación e que chegarían as novas instalacións a máis de 4.000 deportistas. Coa execución deste novo proxecto poderíamos albergar competicións de distintas disciplinas, tanto a nivel autonómico, nacional ou internacional, convertendo a Ourense nun polo de atracción para deportistas en distintas competicións, o que potenciaría todos os programas de desenvolvemento rural que promove esta Diputación. As administracións locais deben asumir un protagonismo activo na materialización deste proxecto, que trascende o límite dos concellos e afecta ao prestixio e a proxección deportiva de todo o territorio provincial. A súa implicación directa, tanto desde o punto de vista técnico como en financiero, pode ser determinante para desbloquear proxectos que levan demasiado tempo para realizados e que precisan dunha coordinación efectiva entre todas as administracións competentes. En virtude do exposto, propoñemos ao Pleno os seguintes acordos. 1. Instar ao Concello de Ourense para que asuma o liderazgo na coordinación interinstitucional necesaria para impulsar a creación dunha mesa conxunta formada pola Xunta de Galicia, Diputación e Concello de Ourense para a construción dun novo pabillón multiusos na comarca de Ourense dotado das características técnicas necesarias tanto en altura como en superficie para acoller competicións de alto nivel. Segunda, instar ao Concello de Ourense a que elabore un estudio técnico sobre a viabilidade urbanística e el cronograma temporal das diferentes localizacións onde podería localizarse o devandito pabillón. Terceiro, instar a Xunta de Galicia, Diputación de Ourense e Concello de Ourense para que avalíen as posibilidades de destinar unha partida orzamentaria específica nos seus vindeiros orzamentos para colaborar no financiamento da construción do novo pabillón e novas infraestructuras deportivas anexas. E cuarto, instar a Diputación de Ourense para que impulse o recoñecemento oficial de Ourense como capital da Ximnasia de Galicia diante das instancias autonómicas e nacionais correspondentes, para refletir a realidade deportiva da provincia e potenciar a súa proxección como destino de turismo deportivo, contribuindo así á promoción económica provincial a través do deporte. Pues moi ben. Intervencións. Venga. Muchas gracias. Estoy totalmente de acuerdo con lo que ha dicho Álvaro Vila y tan solo agradecer al señor Jorge Pumar porque en el fondo fue el que nos ayudó a llegar a estos acuerdos. Muchas gracias. Pues moitas gracias. Sí. Neste caso, Bloque Nacionalista. Sí, bueno, primeiro empezar por agradecer ao Partido Socialista porque isto xa o tratamos no Concello tamén, foi acordado e aceptado, a democracia orensana por asumir tamén ese rol e o Partido Popular, nada máis, dende logo desde o Bloque Nacionalista Galego o que aspiramos é a que nese futuro pabillón que se construe en Ourense non haxa violencia fruto do acordo tamén da anterior moción. E ter máis éxito co que tuvemos nós cando ostentábamos a Concellaría de Deportes alá por o ano 2011 no que xa se preveía un pabillón que por o visto e por desgracia non pudo ser. Esperemos que agora sí. Moitas gracias. Pepe, Jorge Pumar. Bueno, buenos días a todas y a todos. Bueno, en relación a estas, tenemos que hacer un antecedente que es bueno que la gente sepa, ¿no? Que hace 15 días hubo un pleno del Ayuntamiento de Ourense donde se llevó esta moción. Posteriormente, el Partido Socialista presenta una moción relativa a la construcción de un pabellón multiusos para la gimnasia.
y al mismo tiempo, pues 2 días después, pues Democracia Ourensana presenta una moción donde habla de la creación de infraestructuras deportivas. Por un lado, el Partido Socialista, un polideportivo específico de gimnasia, y Democracia Ourensana, pues alberga más modalidades deportivas y habla de infraestructuras deportivas. Bueno, ante esto, lo que decía el señor Álvaro y el señor Puga y el señor Rafa, que nosotros como Partido Popular no estamos totalmente a favor de una infraestructura deportiva tan importante para la ciudad de Ourense, una infraestructura deportiva que hablamos de ella ya desde el año 2011, cuando gobernaba el bipartito en el Ayuntamiento de Ourense, el señor Paco Rodríguez, y quien tenía la competencia de deportes en aquel momento era el Bloque Nacionalista Gallego, el señor Fernando Varela, y también, ahí está la hemeroteca, mi amigo y compañero, ahora diputado provincial, el señor Rosendo Fernández, también llevó una propuesta al Parlamento de Galicia sobre este tema. Y el problema es el siguiente, y esto es bueno que la gente lo sepa, es que desde el año 2011 al día de hoy, para poder hacer una infraestructura deportiva, pues hay que tener un plan general de urbanismo en vigor, donde haya suelo dotacional para ello, y al mismo tiempo un consenso político, que esto me alegro muchísimo, que ahora mismo en este pleno haya este consenso político donde 2 mociones se fundan en una y donde toda esta corporación estemos de acuerdo en invertir en algo que es necesario para la ciudad y para la provincia. Y me explico. En el pasado pleno, el concejal de Deportes, el señor Aníbal, en el Ayuntamiento de Ourense, tuvo una intervención buena y dijo que puede haber una posibilidad, independientemente que el Ayuntamiento tenemos un plan del año 1986, que es dotar de un pabellón multiusos, no solo pensando en gimnasia, sino también pensando en deportes de sala. Pensar que, por ejemplo, en escalada pasamos de 90 licencias hace 2 años a 800 licencias. Están exigiendo un rocódromo. Deportes como el bádminton no tienen donde entrenar. Entonces, hay una ubicación que puede ser apta y donde todos los grupos que estamos aquí tenemos competencias y voto, que es en un terreno que está anexo a Expo Ourense, en este caso, donde se hacen los conciertos, donde se pone el circo. Es decir, en este caso puede ser una opción, pero puede haber más. Por eso, el punto 2 de la moción que llevamos todos juntos, donde decimos, oiga, Ayuntamiento de Ourense, que es la administración que más dotación presupuestaria tiene, un presupuesto de 116 millones de euros, aprobado hace unos días. Oiga, usted lidere esto, díganos qué suelo podemos hacer esta inversión y nosotros como Diputación estamos para apoyar, para tender la mano como Partido Popular en este caso, y es algo que es necesario. No solo el Partido Popular en este caso de la Diputación Provincial de Ourense, sino también la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia hay que llevarle algo concreto, algo específico, con todos los informes favorables. Y en ese momento la Xunta de Galicia tiene que apoyar. Entonces, me alegro muchísimo que este consenso haya llegado a buen fin, y lo único que prospero y pienso es que ahora mismo, una vez aprobada esta moción, que el Ayuntamiento de Ourense haga los deberes, haga esa reunión entre todas las fuerzas políticas y traiga informes de ubicaciones que podemos hacer esta inversión, y a partir de ahí pues remar todos juntos y, como dijo Aníbal en su momento en el pleno, y también digo la misma palabra, decir que pensemos en grande, que no, si otras provincias y otras ciudades tienen inversiones deportivas, Ourense no puede ser menos. Gracias. Muchas gracias. Segundo turno de intervencións. Dio? Sí. Vamos por orden. Ahora... Vale. ¿Quién es? No, ímos por o turno normal, o segundo turno de intervención. Vale. Dio non, bloque non, soy. Simplemente un minuto. Bueno, que nos felicitamos, creo que toda a corporación, a, digamos, rachar cun muro máis. Neste 2 anos
que levamos de goberno neste ente xa fomos capaces, entre todos os grupos políticos, de rachar algún dos muros. Este é un muro máis que, como dicía Jorge, leva do ano 2011 estancado no Concello de Ourense, e simplemente unirme aos desesos de Jorge de que o Concello de Ourense sexa capaz de facer os deberes e isto se leve adiante na maior brevedade posible. Moitas gracias. Dentro desta prácticamente felicitar, o sea, confirmar as súas palabras, o que acaba de decir. Eu creo que convertimos unha petición de todos, acabou a que eu creo que como ambiente dentro da discrepancia que hai aquí nunha oportunidade, e ao final conseguimos que dúas mocións se convertiran nunha, e ao final convertimos que ademais esa moción fora conxunta de todo o mundo, co cual é a maneira de salir para adiante. Eu creo que hoxe houve moitos acordos, un diles foi o caso tamén antes, que eu creo que ademais moi útiles, como foi o caso, valores casi todos, pero especialmente, por exemplo, o antes da prevención de lumes presentado por o Bloque, e o problema que temos a sociedade con os concellos en particular con esa cuestión, e ese é un pouco máis de provincia e este é de cidade. A Diputación tamén temos que decir evidentemente na cidade, ainda que non sea unha competencia directa nosa, e creo que temos que ser ambiciosos nese sentido. Así que por a parte que nos corresponde, tamén moi contentos de que cheguemos a este acordo, e agora, entre todos, fagamos os deberes, cada un os que lle corresponde, e desde logo o noso será, unha vez que faga os trámites administrativos o Concello, será buscar a financiación de todas as entidades, incluída esta, que creo que aquí non vai haber problema para incluir a partida que podíamos, efectivamente, por parte de todos os grupos políticos estamos de acordo, e que eso sexa unha realidade. E eso demostraremos que, efectivamente, esa política que a veces, esa desafección política que falaba algún compañero que existe, efectivamente, por desgraciadamente existe, pois seamos quen de revertila desde esta institución cun grauciño de area, que non vamos a facelo, pero chegando a acordos e conseguindo cousas que de outra maneira non se conseguirían. Entón, creo que é unha boa noticia para todos. Así que aquí a votación é ben fácil. A favor? Moitas gracias. Aprobado por unanimidade. Bueno, quédanos para rematar o pleno de hoxe, se non me equivoco, asuntos de urxencia que non hai, comunicación da presidencia, rogos e preguntas. Eu, non sei se hai unha pregunta, eu por escrito teño un rogo do Bloque. Que ten unha pregunta? Sí, vale, pois entonces pregunta logo de persoa. Un rogo, vale. Vale, nos será un rogo que é actualizar e completar con información a nova web da Deputación no apartado da Xenda, xa que a día de hoxe quedou totalmente bloqueada sen actualizar dende o pasado 30 de xuño de 2025. Ata esta data a información era moi escasa tamén, entón queríamos pedir que se complementase. A Xenda, concretamente, que é? A Xenda? Dos datos? Sí. Dos datos, sí, vale. Pois non hai problema, trasladámoslo, non hai ningún... A Xenda de actos. A Xenda de actos, vale, pois perfecto, xa trasladamos. Vale, gracias. E o rogo do Bloque... Nada, é un rogo que non é para o grupo de goberno, neste caso, é para todos. E é que os grupos nomen os seus candidatos para conformar a Comisión de Desenvolvemento que acordáramos a nivel provincial, para que esta comisión se poda convocar en setembro. E xa, desexarlles a todos que os que teñan a sorte de ter vacacións no mes que ven, que as disfruten, de acordo? Outro xa nos acabaron. Moi ben. Pois na parte que nos corresponde, efectivamente, que somos máis grupos que faltamos, intentamos que isto sea dunha vez unha realidade no mes de setembro, a ver se entre todos somos capaces de ter eses nomes e arrancar tamén esa comisión. Ninga cousa máis? Bueno, pois tamén no nome de todos creo que podemos, en primeiro, unha vez máis, despedir a dos compañeiros que hoxe todavía nos acompañan aquí na sala e que deixan un grandísimo recordo, e desexarlle o mellor, e por outra parte felicitarnos unha vez máis do tono e dos acordos logrados aquí, os que teñamos algún día de vacación, disfrutar así, os que non xa disfrutastes, Bernardo. Moitísimas gracias.